Mario, Sí, presidente.
Ben, pois moi bo día. Imos iniciar a sesión plenaria de hoxe e, infelizmente, máis unha vez imos iniciala agardando un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero. Ben, pois a continuación e antes de comezar a sesión plenaria de hoxe, os asuntos que figuran na orde do día, hai unha solicitude de palabra de intervención no pleno, neste caso de María Xosé Regolojo, en representación da Asociación de Nenos e Nenas con Diabete de Galicia e ao abeiro do que logo vai ser pois o primeiro punto deste pleno despois da aprobación das actas, que é a declaración institucional para o impulso dun modelo integral de apoio ás familias coidadoras e a mellora da prestación por coidado de menores afectados por cancro ou por outra enfermidade grave. Benvida, María José, tes 5 minutos de intervención, cando queira. Bo día a todas e todos. En primer lugar, quero agradecer a toda a corporación, a todos os grupos municipais. Espera un minutiño, teñen que cerrar as ventanas para que se escoite, senón non se oi. Vale, graciñas. Pois eso, en primer lugar, gracias a toda a corporación e a todas as persoas que a integrades por consenso unánime nesta declaración institucional. Dende a Nedia levamos moitos anos traballando sobre esta prestación, a prestación CUME. É unha prestación que é vital para todas as familias que conviven con un fillo ou unha filla cunha enfermedade grave, xa sea cancro, sea diabetes ou sea outro tipo de situación que fai que os rapaces necesiten unha atención ás 24 horas do día, vale? Non é só acudir a unha cita, é esa atención continua e constante que agora mesmo, digamos, que o noso sistema non pode abarcar, e temos que ser as familias as que teñamos ese traballo, non? Esta prestación nace digamos, no ámbito da Seguridade Social como unha prestación que está asociada á CITES, e nace como unha solución para estas familias, non? Pero realmente é algo máis, debe ir máis alá, non? Entonces, agradecemos que esta declaración institucional vaya máis alá. Esta prestación non é só de Seguridade Social, tamén ten relación con sanidade, tamén ten relación ca infancia, ten relación cos servicios sociais, ten relación con toda a sociedade, porque nós o vivimos, é dicir, en diabetes vivimos en sanidade, vivimos en educación, temos relación con prácticamente todas as consellerías, con todos os servicios municipais, porque isto é algo que abarca todos os ámbitos, o ámbito do traballo, da infancia, e todo eso o intentamos resolver ca única ferramenta que temos as familias, que é a CUME, ou un permiso asimilado para as persoas que son funcionarias, non? Entonces, as familias non viven estes problemas compartimentados, non o viven por ministerios nin por competencias administrativas, viven unha realidade que abarca as súas 24 horas, e entonces este é o que representa para nós a vosa declaración institucional. Non se limita a solicitar cambios concretos, non é cámbiame aquí esta parte, esta firma ou esta palabra, sino que necesitamos un modelo de apoio máis amplo. Nós falamos con todos os implicados e así como, por exemplo, a parte, digamos, hai unha parte que di que isto non debe estar en Seguridade Social, outra que non pode estar en Sanidade, a nós nos dá igual onde este, pero temos que mellorar a situación das familias que xa vos digo, que están 24 horas
e que o problema de non ter esta prestación implica que a saúde dos menores vai empeorar. E iso, pois, ao longo do tempo, o que supón tamén unha sobrecarga en outra parte do sistema. E o sistema temos que ser todos, é dicir, vos formades parte do sistema, a administración pública en xeral, me da igual en que estamento, local, provincial, autonómico ou a nivel Estado, ten que ver isto tamén de forma xeral. Entonces, nos agradecemos que hoxe, desde o Concello de Santiago, se vexa isto de forma global, institucional, ¿no? E que nos prestedes o noso apoio. Moitísimas gracias a todos, e de verdade que agradecidos todas as familias, non só as nosas. Hoxe temos pendientes deste pleno familias de toda España que viven con diabetes, pero tamén que viven con outras enfermedades, porque isto nos afecta a todos e non o sabe mellor aquel que o vive. Entonces, moitísimas gracias a todos. Terceiro, aprobamos tamén a declaración institucional sobre a canteira de Miramontes. Pasamos ao punto 4, un suplemento de crédito 2026 suple 03 para executar obras no cemiterio de Boisaca, concretamente para construir columbarios, por importe de 21.100 euros, falado entre as persoas que forman parte da corporación e os grupos municipais. Acordamos que este punto iría sen debate. Entón, pasamos á votación, señor secretario. Suplemento de crédito 2026 suple 03 para executar obras no cemiterio de Boisaca por importe de 21.100 euros. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista, concelleiros e concelleiros non adscritos. Votos en contra, non hai, abstencións. Grupo municipal do Partido Popular, aproba. Pasamos daquela ao punto 5, que é a determinación dos días festivos locais para o ano 2027. Eses días festivos, a proposta é o 6 de maio, Día da Ascensión, e o 16 de agosto, Día de San Roque. Tamén acordamos exactamente igual entre os grupos municipais que conforman a corporación e os membros, as concelleiras non adscritas, tamén non someter esta cuestión a debate. Entón, cando queira, señor secretario. Determinación dos días festivos locais para o ano 2027. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Vale, pois o seguinte punto, e agora sí que xa entramos nas cuestións que son sometidas a debate, está a proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao seguimento do cumprimento do Pacto polo Rural. Entendo que a señora Abal quen a vai a defender, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, bueno, quería saudar e agradecer a intervención de María José Regolojo, pois que nos expuxo un tema tan importante e un servicio tan imprescindible para as familias que teñen que pasar por esta situación, co cual, todo o noso agradecemento a súa intervención e todo o noso apoio ás súas demandas. Entrando no
desta proposición, bueno, como sabemos todos, o pasado 30 de marzo de 2023 o Pleno acordou a creación do Consello do Medio Rural e aprobou inicialmente o seu regulamento de funcionamento. Concebido como un órgano colexiado de participación cidadá, consulta, asesoramento, proposta e seguimento das actuacións dirixidas á defensa e promoción dos intereses da veciñanza das parroquias do rural, entre as súas funcións está a avaliación do cumprimento do Pacto polo Rural, asinado precisamente o 18 de marzo de 2023 para dar resposta á débeda histórica dos concellos coa parroquia do rural e garantir unha planificación estable, sostible e verificable das actuacións necesarias para o período 2023-2030. Pero certo é o que o acontecido nos últimos consellos evidencia que o Goberno municipal está a dificultar esa función básica do Consello de avaliar o cumprimento do Pacto polo Rural, xa que a información que se traslada ben non chega cando ten que chegar e cando chega faino de tal modo que resulta imposible verificar a execución das actuacións consignadas para o período do Pacto polo Rural 2023-2030. Non chega cando ten que chegar porque o Goberno municipal incumpre sistemáticamente o disposto no artigo 10.2 do regulamento do Pacto do funcionamento do Consello do Medio Rural. Os documentos e información relativa aos asuntos incluídos na orde do día deberán de estar a disposición dos membros do Consello dende a súa convocatoria. Sen ir máis lonxe, no último Consello celebrado o 26 de maio, o documento base coa información suministrada polo Goberno para avaliar o cumprimento do Pacto polo Rural enviouse o 25 de maio ás 10 da noite, unhas horas apenas antes da celebración do Consello do Medio Rural. E dicimos que cando chega o fai de tal modo que resulta imposible verificar as actuacións consignadas no orzamento en cada un dos orzamentos de gasto. De feito, no cadro anexo ao documento facilitado para o Consello do 26 de maio, relacionanse investimentos por máis de 8 millóns de euros, dos cales solo o 37,55% corresponderían a gastos executados, parte dos cales pois se investiron en exercicios anteriores ao 2023 e máis do 62% dos importes relacionados nese cadro pois relacionanse ou impútanse á anualidade de 2026. Mestúranse pois neste cadro e entendemos que intencionadamente, quizáis con un afán quizáis propagandístico, actuacións executadas, con actuacións licitadas, actuacións adxudicadas, actuacións sin licitar e con proxecto, actuacións, inclusive actuacións sen crédito consignado. E para confundir aínda máis, pois a alcaldesa na rolda de prensa semanal posterior á celebración do Consello, pois cifra en 9,7 millóns de euros o investimento no rural compostelán no que vai de mandato. E non o digo eu, é o que reflite a nota de prensa que difundiron vostedes dende o Goberno municipal nesa con posterioridade á celebración do Consello. Pero incluso máis a información que se traslada pois é errónea, de feito, sen ir máis lonxe, o crédito que din consignar no orzamento do medio rural para o ano 2026 é incluso inferior ao crédito realmente consignado. E para rizar máis o rizo, pois o pasado 3 de xullo remiten un cadro no que modifican as actuacións e incluso incorporan novas actuacións e modifican importes e non aclaran ni moito menos esas modificacións. O Consello do Medio Rural debe ter información clara e precisa para facer un seguimento exhaustivo do medio rural. Quíteme da seguinte intervención. E esa documentación debe de enviarse en tempo, é dicir, como marca o regulamento do Consello do Medio Rural, e tamén debe de remitirse en forma. E a forma na que entendemos que debe de remitirse esta documentación é unha forma que permita avaliar o seguimento das cantidades consignadas, das actuacións consignadas en cada un dos orzamentos aprobados nesta corporación municipal. Por eso, pois, pedimos os puntos primeiro e segundo que se primeiro e segundo que se achega a esta proposición, reafirmar o compromiso co medio rural,
que a documentación se envíe en tempo e forma e que a documentación permita facer un adecuado seguimento dos créditos consignados en cada un dos orzamentos, pero que ademais consideramos que é necesario, tal e como se dice no punto cuarto, pois aclarar dunha vez por todas e que consiste esa porcentaxe do 1% que se debe de garantir como fondos destinados ao medio rural. No ano 2023, a actual alcaldesa, entón voceira do Bloque Nacionalista Galego, pois afirmaba que nestos anos o goberno socialista esqueceu o contido do Pacto polo Rural e non adicou o 1% do seu orzamento a rebaixar a súa fenda, pero certo é que, pois, analizado os orzamentos do 2019, 2020, 2021 e 2022, pois o certo é que ese porcentaxe do 1% se incrementou considerablemente. Sirva solo como exemplo o crédito consignado no ano 2022, en donde se destinou o medio rural, centro xestor medio rural, o 3,66%. Se descontamos o POS, o 2,60%, e se descontamos os ingresos procedentes das parcelas, o 1,64%. Isto pois nos leva á conclusión de que precisamente pois ese 1% debe de considerarse de fondos adicionais aos fondos que se deben de achegar ou que se achegan co POS, polo que, bueno, de algún modo eu creo que o goberno municipal debe aclarar este extremo, e esta aclaración pois debe de facerse pois no ámbito do Consello do Medio Rural, porque, bueno, de nada sirve facer un anuncio propagandístico de que no que vai de mandato se invirte no rural 9,7 millóns de euros, se despois, pois, bueno, nos achega a información precisa para avaliar estas declaracións e, sobre todo, nos achega a información necesaria e mínimamente clara pois para avaliar o cumprimento do Pacto polo Rural. Quedanlle 20 segundos para a segunda intervención. Señor Muiños, cando queira. Sí. Bos días, alcaldesa, compañeiras, compañeiros de corporación. Agradecer a intervención de María José Rego. E vou ser breve, porque levamos, coido que co orde do día pois que temos aquí neste pleno vai ser longo, non? E me fago unha pregunta, digo, que se supón que temos que votar pois nesta proposición? Unha proposición que non é máis que unha recopilación de todos os asuntos que tratamos no Consello de Medio Rural o pasado 26 de maio de 2026. Vostedes traen a este pleno un texto que non son máis que as notas do debatido noutro foro. Un foro que coido que ten utilidade por si só, que busca ser un espazo pois para chegar a acordos, fixar prioridades e aproximar as decisións á cidadanía que vive nas parroquias e que nese foro pois se adquiriron distintos compromisos. É bastante oportunista facer isto, romper o consenso que existía en determinados puntos ao que chegamos, volvo a repetir, no Consello de Medio Rural, para usar eses acordos aquí, neste pleno, como ferramenta política. E vostedes saben que este non é o foro para este debate. Saben que este debate xa se produciu. Saben que todas e todos afixamos ali posicionamento, dialogamos sobre estes asuntos. Pero deciden traelo. Non porque lles importe a transparencia nas convocatorias do Consello ou porque lles preocupe a interpretación dese compromiso dun % anual dirixido ao rural que establece o pacto. Non queren traer aquí un debate, queren esa notoriedade. E para iso banalizan o debatido e, volvo a decir, o acordado noutro foro como é o Consello de Medio Rural. Penso que é oportunista, pero tamén, e así o digo, denota pouco respeto institucional por ese Consello do Medio Rural. Unha máis, supoño. Señora Lueiro, ten a palabra cando queira. Ben, pois moi bo día a todos e a todas. A primeira das propostas que formula a señora Val no documento que presenta a este pleno pode ficar cumprida xa neste mesmo pleno. O Goberno Municipal reafirma o compromiso de cumprir co Pacto polo Rural. E non só reafirma, senón que o está facendo.
O pacto que asinamos todas as forzas políticas con representación no Pleno Municipal en 2023 marcaba un horizonte cara ao que dirixírmonos. O documento, moi completo e detallado na parte dos obxectivos, recolle tamén dúas importantes circunstancias de partida. A primeira, a envergadura do reto, 220 km cadrados que sitúan Santiago como dentro dos concellos con máis superficie de Santiago de Galicia, o segundo na provincia da Coruña. O propio texto di un territorio rural vastísimo. 21 parroquias e 215 núcleos para unha poboación que non supera as 15.000 persoas, dando conta da dispersión poboacional. A segunda, a distancia que compre percorrer para alcanzalo, que é o déficit histórico. Un déficit histórico o que non é alleo en absoluto o Grupo Socialista que presenta a proposición. Desde as primeiras eleccións municipais que Santiago tivo alcaldías do PSOE durante 31 dos 47 anos que pasaron, non se entende entón a furia reivindicativa con que aborda agora a defensa do rural. E máis, como digo o documento que é para min lectura de cabeceira, foi xa o 29 de setembro de 2019 que o Pleno aprobou impulsar o Pacto polo Rural. E tiveron que pasar 3 anos e medio para que se asinase, incluindo as carencias que, ao parecer, non tiña atendidas o goberno do que vostede formaba parte. É dicir, como habitualmente, sinalamos a palla no ollo alleo e non vemos a trave no propio. A min gustaríame que o espírito, cando falamos do rural, fose de colaboración e non de fiscalización numérica. E gustaríame para dúas cousas. A primeira, para irmos máis rápido e con maior intensidade cubrindo esa distancia de servizos que a veciñanza do rural nos reclama con esa colaboración de todas as instancias. A segunda, para mudarmos colectivamente ese discurso sempre desvalorativo do traballo municipal e da situación do noso rural. Xa non vale, porque non é certo, seguir repetindo o mesmo, pleno a pleno e ano a ano. O rural avanza, mellora, non está abandonado, non é certo. Esa actitude constructiva e colaborativa sería ben útil, por exemplo, para facer os consellos de participación lugares de debate e proposta da corporación coa representación veciñal. Iso non parece posible, porque se o goberno dá conta do que fai, algúns consideran propaganda, e se non o presenta, entenden que non cumpre coa súa obriga. Por moito que queira aprender do seu modelo, señora Abal, teño difícil, porque non vou atopar onde buscar nos seus mandatos. Indo ao cerne da súa preocupación fiscalizadora, todas as formas de presentar a información que reclama están na súa man. Vostede ten os orzamentos, as liquidacións, as contas xerais, os expedientes de aprobación de cada proxecto, de cada licitación e de cada contrato. Tenos vostede e tenos toda a poboación porque son documentos públicos. Mas sabe tamén que esa información é pouco aclaratoria e bastante farragosa para alguén que non se dedica profesionalmente e ten o tempo de que vostede goza para revisar e analizar expedientes. O que a veciñanza quere é tirar conclusións prácticas sobre o que se fai en cada parroquia e cantos recursos se dedican cada ano. Por iso se fixo o esforzo de organizar a información de maneira máis práctica, nunha folla de cálculo á disposición da representación veciñal na que poden ver a que anualidade orzamentaria corresponde unha obra e tamén cando se executa. Podes ver a semade os gastos que asume o Concello con fondos propios e cales se inclúen nos plans da Diputación. Non cabe máis transparencia. No último Consello, respondendo a un pedimento formulado no anterior, facilitouselles o gasto consignado para obras e mantemento no orzamento 25 e 26 e a execución do 25, con total claridade. E tivemos o detalle exacto de cada actuación. Con estes datos, puderon comprobar que en 2025 se executaron 2,4 millóns de euros nestes conceptos, que é evidentemente máis do 1% do orzamento, e que aínda máis se sumamos a parte correspondente de outras partidas coas que se atende o rural. Pero non queremos facer propaganda. Os membros do Consello acolleron ben a información e é para este contexto que se elaborou. Vostede ten outras, múltiples, formas para realizar o seu labor fiscalizador. En canto a cal é a metodoloxía para computar o famoso 1%, xa explicamos varias veces neste pleno e tamén nas reunións coa veciñanza que se supera pola conta ortodoxa ou pola conta da vella. O Pacto por Rural non é unha calculadora, é un proxecto de futuro para o rural, un compromiso político coa vitalidade da maioría do noso territorio. Este goberno reafirma cada día ese compromiso. Mais nada polo momento. A continuación, a señora Barcia, cando queira. Bo día a todos e a todas. Pois dentro do grupo do Partido Popular imos seguir apoiando todo o que se traia en relación ao rural. Polo tanto, imos a apoiar esta proposición porque compartimos plenamente a necesidade de reforzar esa transparencia, ese control e o seguimento deste cumprimento polo Pacto polo Rural.
Facémolo ademais desde a coherencia, porque o Partido Popular sempre defendeu o rural compostelán. Xa hai varios meses trouxemos a este pleno unha moción na que denunciábamos precisamente estes incumprimentos que trae hoxe aquí o Partido Socialista. A día de hoxe podo repetir prácticamente palabra por palabra no que dixen naquel pleno. Seguimos atopándonos nun Consello do Medio Rural que non se convoca conforme as datas establecidas nese regulamento. Seguimos solicitando Consello tras Consello que se remita previamente esa documentación necesaria para analizar os asuntos e asistir a reunións coa información suficiente. Comprométense a facelo, pero logo ese compromiso non se materializa. A participación non pode ser unha mera formalidade. Para participar hai que dispoñer de información con tempo en condicións axeitadas. Por outra banda, este goberno acostúmanos a anunciar grandes cifras e a colgarse medallas constantemente, pero cando escoitamos que o Concello vai executar ou está executando determinadas actuacións, tamén é lexítimo preguntar con que fondos está executando, porque unha parte importante dos investimentos que anuncian están financiadas a través dos fondos pos da Deputación, recursos que non proceden exclusivamente das arcas municipais. E aínda así, os resultados que perciben os veciños e as veciñas do rural están moi lonxe dos anuncios triunfalistas que estamos a escoitar. As fochancas seguen sendo unha das principais preocupacións da veciñanza. Levamos meses agardando por esa memoria, señor concelleiro, que costou alrededor duns 5.000 euros para identificar os puntos de actuacións prioritarios. Seguimos agardando máis de 2 meses. Mentras tanto, a situación das estradas continúa deteriorándose. E cando se realizan intervencións, moitas veces o resultado é un parche sobre outro parche. Un bache arranxado ao lado do outro que continúa aberto. Esa parece ser a política de mantemento viario deste goberno. Actuacións puntuais e de planificación, auténticas chapuzas que non solucionan os problemas de fondo. Xo advertía o noso compañeiro Adrián Villa nun pleno anterior cando amosaba conos para denunciar o estado das estradas. Vista a situación actual, imos necesitar moitos máis, compañeiro, porque a realidade é que as vías nas que cada vez resulta máis complicado transitar con seguridade. A esta situación, pois tamén sumamos problemas derivados da falta de mantemento das marxes e da vegetación. En parroquias como Villestro ou Marrozos, que tamén o trouxemos dende o Partido Popular ao pleno, as árbores invaden a calzada e afectan tamén ao servicio público de transporte. A pregunta clara, quen asume estes custos? Quen vai facerse responsable o goberno municipal das consecuencias da súa falta de mantemento? Van a actuar dunha vez na poda das árbores. Estamos cansos de escoitar os discursos teóricos de botánica do señor concelleiro Domínguez, porque non sabe dicir outra cousa de verdade, pero actuacións onde están, porque non as vemos. Se falamos de limpeza, a situación non mellora. Vira rúas sucias, espacios públicos desatendidos, parques infantís e mantemento necesario. Hai familias as que se lles chega a trasladar como alternativa que leven os seus fillos aos parques do ensanche, verdad, señora alcaldesa? Iso sonalle. Esa non pode ser resposta por os veciños e veciñas do rural compostelán. Os nenos e nenas teñen dereito a contar con instalacións dignas e seguras nas parroquias de Sabugueira, Figueiras, Marrozos. Concretamente de Marrozos, señora alcaldesa, non se sorprenda. Entre outras parroquias teñen uns parques que non se poden facer usos porque son un perigo para os máis pequenos. Ratas mortas, barandas que caen precintadas con sorte e outras nin iso. Parques deteriorados, elementos sen revisar, problemas de limpeza e mesmo presenza de roedores. Volvemos formular a mesma pregunta. Quen asumirá a responsabilidade se se produce un accidente derivado desta falta de mantemento por parte do Bloque Nacionalista Galego? Por isto compartimos o fondo desta iniciativa, porque o rural compostelá segue sufrindo carencias importantes e porque consideramos que o pacto polo rural non se está cumprindo con ambición, con transparencia nin con rigor que se prometeu. O rural está hoxe máis abandonado que nunca, e non o di o Partido Popular, digno os veciños e as veciñas de Compostela e que nos visita. Quen os únicos que o perciben ben é o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta, ou non queren percibir esa realidade. Non sabemos que a cidade está a ver o goberno municipal cando fala de xeito de éxito e de cumprimento exemplar. O que nos vemos é o que nos trasladan estes veciños e veciñas de Compostela. E é unha realidade moi distinta da que vostedes ven. E precisamente por iso imos apoiar esta proposición, porque fai falta máis información, máis transparencia e, sobre todo, máis xestión e menos propaganda. Nada máis que dicir polo momento. Ten a continuación tempo para a réplica, ten 20 segundos, señora Abal.
Espere que poña Gracias. o tempo. Bueno, o respeto institucional demóstrase co cumprimento dos acordos e precisamente esta proposición é o que pide, o cumprimento dos acordos. É simplemente decir que esta proposición, o seu contido e a súa presentación neste pleno foi consensuada con Ferusa, con lo cual moi contentos non deben de estar coa transparencia do goberno, coa interpretación do 1%, cando, insisto, o contido foi consensuado e a súa presentación foi acordada con Ferusa. Rematou o tempo, grazas, señora Abal. Señor Muiños, si quere intervir. Sí, moi breve. Se tanto molesta pois o que dixen é precisamente porque é verdade. Con esta proposición o que veñen a dicirlle a xente é que o Consello de Medio Rural non serve para nada. O único que xera é un acordo de carácter vinculante é o pleno municipal. Están actuando con deslealdade de xeito oportunista no Consello de Medio Rural, e saben, nada máis. O noso voto vai ser a abstención. Grazas, señora Lueiro, cando queira. Pois eu insisto en que a veciñanza do rural ten a interlocución constante con este goberno desde cada lugar e parroquia a través das súas asociacións de Feruso, do Consello de Medio Rural, entre outras. Non lle caiba dúbida de que coñecen cando se executan as obras, que proxectos están deseñando, cales están licitando. Ten vías para resolver calquera dúbida ou ter calquera dato concreto. Entendo que teñen vostedes unha clara vocación interventora que sinto non compartir. A min, como a veciñanza das diferentes parroquias e lugares, gustanos máis tripar o terreo, falar coa xente e ver as necesidades e os avances in situ. E aí o que vemos é que se rozan e se arranxan as pistas, que se transforman aldeas enteiras, que se dotan máis casas de servizos, que as escolas rurais seguen vivas e con servizos complementarios equiparados a outros centros, que a actividade sociocultural é ampla e diversa e que a poboación rural de Santiago ten unha alta calidade de vida. Sobre como se calcula o 1% non me parece moi productivo discutir. O texto é ambiguo e pode interpretarse de varias maneiras. E digo eu que son lingüista. E incluso, non sendo especialista en matemáticas ou en economía, tamén son de quen de razoar que as cantidades do POS non están no orzamento, o 1% dese orzamento é unha cantidade maior. Señora Barcia... Perdón, o noso voto será a abstención. Señora Barcia, cando queira. Nada, nos dentro do Partido Popular imos a seguir traendo aquí as demandas e as necesidades que nos presentan cada día a veciñanza do rural de Compostela, porque a realidade a que vemos cada vez está peor e é o que nos trasladan, non é o que nos inventamos o Partido Popular. Levamos así 3 anos de mandato e cada vez todo está peor. Non sei onde están executando, non sei que diálogo teñen coa veciñanza. Os veciños e as veciñas queren comunicarse a través de Línea Verde, presentan as súas demandas, comunícanse directamente, non sei se siga aberto o despacho da alcaldesa ou non para atender a estes veciños e veciñas que reclaman estas necesidades de primeira necesidade. Moitas delas non son meras caprichos deles, pero hai contestacións aínda de Línea Verde sin contestar desde o ano 2023. Xente que leva agardando unha reunión cos concelleiros do Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta desde o 2023 e as respostas que lle dan é que teñen a xenda ocupada. Dende o 2023 van a desocupar agora a súa xenda, que só lles queda un ano de mandato, van a apurar agora todo o que non fixeron durante estes 3 anos. Solo pedimos que se atenda o rural, que se atenda as necesidades, comunicación e transparencia, nada máis. Ben, pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativo ao seguimento do cumprimento do Pacto polo Rural. Votos a favor, Grupos Municipal Socialista e Partido Popular. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupos Municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiras e concelleiro non escrito. Apróbase a proposición. A continuación, a proposición do Grupo Municipal Socialista para garantir a transparencia no proceso de decisión sobre o futuro aparcadoiro do Hospital Clínico, fixar prazos concretos da súa construción e definir o seu modelo de xestión. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. O Hospital Clínico de Santiago é o hospital de referencia dunha área de sanitaria que atende a 42 concellos e preto de 445.000 persoas. Cada día, milleiros de pacientes, familiares e profesionais desprázanse hasta este complexo hospitalario. Desde hai décadas atópanse o mesmo problema, a enorme dificultade para acceder ao hospital e para atopar unha praza de aparcamento. Estamos a falar, sen dúbida, dun problema histórico, pero tamén dun problema que a Xunta de Galicia e o Sergas
Sergas coñecen perfectamente e o que non puxeron e non están a por solución solo se planifica ahora a solución cando a situación se agrava como consecuencia das obras de ampliación do Hospital Clínico e da construción do Centro de Prontoterapia. O resultado, menos superficie para aparcar e máis usuarios. É verdade que as obras de ampliación van a contagotas, a que, bueno, do contrato asinado o 4 de marzo de 2023 para ampliar tanto o edificio A como o edificio C, solo sabemos que se ampliou, se executou unha mínima parte desta ampliación, pero o certo é que indo a contagotas a ampliación do clínico é necesario actuar con antelación e con previsión e non só actuar cando temos o problema en riba da mesa. Porque a ampliación non só traerá máis usuarias e os usuarios, sino que tamén traerá máis persoal, xa que, como puxo de manifesto o xerente do hospital, unha vez terminen as obras de ampliación, será necesario incrementar o persoal en alo menos un 10%. O déficit de aparcamento non é unha novidade. Xa no ano 2023 a propia Administración Autonómica encargaba un estudo de mobilidade que confirmou que xa sabíamos. Existe un déficit importante de prazas de aparcamento e cando se materialice dunha vez por todas a ampliación do Hospital Clínico, pois este déficit será moitísimo superior. En agosto de 2024, na asignatura do protocolo entre a Xunta e o Concello, pois a Conselleira de Infraestructuras anunciaba que o proxecto do aparcadoiro se licitaría e se executaría en paralelo á redacción do proxecto de interés autonómico para poder iniciar as obras do aparcamento no ano 2026 en caso de que fose compatible co planeamento urbanístico. No mes de xullo, neste mes de xullo, a principios deste mes de xullo, case 2 anos despois daquela asignatura, pois reuníase por primeira vez a Comisión de Seguimento deste protocolo. O anuncio por parte da Xunta pois non foi un calendario de execución, senón un novo atraso e tamén unha nova localización. O aparcadoiro xa non se fará no ano 2026, tampouco se fará no ano 2027 e tampouco se fará na localización anunciada nun primeiro momento. Chegados a este punto, pois desde o Grupo Municipal Socialista manifestamos a nosa preocupación pola falta de avances e pola indefinición dunha solución a un problema case 2 anos despois da asignatura do protocolo entre a Xunta e o Concello. Por iso reclamamos as cuestións básicas que se relacionan no contido da proposición e que podemos, ello reclamamos á Xunta, aos Sergas e ao Concello. En primeiro lugar, reclamamos transparencia. Reclamamos transparencia sobre as razóns que explican a nova solución proposta, as razóns polas que non é posible executar a obra en paralelo á redacción do PIA e tamén transparencia na fixación de prazos concretos para a construción efectiva do aparcadoiro. Transparencia sobre a localización do aparcadoiro xunto á Avenida Victoria Míguez, que somos conscientes que era unha opción que figuraba como unha alternativa posible no prego técnico do PIA, pero con unha diferencia importante. As plantas de estacionamento concedíanse inicialmente maioritariamente soterrados, precisamente pois para compatibilizar ese aparcadoiro cunha futura ampliación do clínico, non só da ampliación que está agora en marcha, senón dunha futura ampliación do clínico de 12 plantas a que se refire o propio PIA. Cabe preguntarse a que se debe este cambio de criterio, a cuestións técnicas, a cuestións económicas. Sería importante que se aclarase este punto. Tamén é necesario aclarar por que non é posible executar a obra do aparcamento en paralelo á redacción do proxecto de interese autonómico. Non se sabían xa as razóns por las que estas non era posible cando se fixo o anuncio de 2024. Dá a sensación, dende logo, que durante todo este tempo pois se estivo vendendo fume e non se abordou en serio un ecorrigor que se precisa, pois este problema, insisto, histórico do aparcamento no Hospital Clínico. Transparencia tamén nos prazos concretos. Xa sabemos que o aparcadoiro non se vai a construir no 26, tampouco se van a construir no 27, a ver se no ano 2028 se construí. É necesario que tanto Xunta e Concello de Santiago se implique en fixar claramente pois o calendario concreto no que ese aparcadoiro será unha realidade. Tamén solicitamos que se poñan en marcha ou que se revisen pois as medidas comprometidas tanto polo Concello como pola Xunta de Galicia para mellorar a mobilidade, mentras o aparcadoiro non é unha realidade. Na documentación que se incorpora ao PIA fanse referencia a medidas que debe de asumir a Xunta
como a medidas que debe de asumir o Concello. O certo é que chegados a este punto é evidente que ou ben non se implantaron todas as medidas ou ben as implantadas, pois non están sendo todo o efectivas que deberían de ser. De feito, pois nos chama especialmente a atención que a Xunta anuncia agora que mientras se execute a obra do clínico, pois se habilitará un parque provisional de 500 plazas. A nosa pregunta é por que non se habilita xa este parque provisional, porque dende logo a necesidade é moi importante. E por último, pois reclamamos algo que dende logo é esencial, que se defina canto antes este modelo de xestión, tendo en conta, insisto, que anualmente llevamos a bonificar o Servicio Galego de Saúde en torno a 1 millón de euros, considerando como quedará o IBI unha vez que se completen as ampliacións previstas para o clínico. É necesario que o Concello participe neste modelo de xestión e, dende logo, tamén é necesario que se incorporen bonificacións importantes para as veciñas e veciños de Santiago que van a ter que soportar, segundo o que asinou a alcaldesa no ano 2024, unha perda de ingresos de en torno a 1 millón de euros para facer fronte pois, a esta bonificación que se acordou, insisto, no protocolo suscrito pola alcaldesa no ano 2024. Grazas, señora Val. Señor Muiños, cando queira. Sí, bo día a todas e todos. A verdade é que calquera persoa que lera a prensa o 3 de agosto do 2024 preguntaríase como é posible que 2 anos despois sigamos falando do aparcadoiro do Hospital Clínico. Aquel día saía unha imaxe na que a alcaldesa xunto ao conselleiro de Sanidade e de Infraestructuras saían cun sorriso de orella a orella dicindo que xa estaba. Por fin se solucionara o problema de mobilidade do Chus e a día de hoxe onde está a solución? Claro, aquel sorriso, aquela imaxe, aquel titular pretencioso dun día que dicía resolver un problema que é unha realidade ben de vello, rematou sendo publicidade, só publicidade. E hai que dicir que a alcaldesa, vostede, aceptou asinar ese documento e sacar esa foto, sen prazos concretos, sen partidas orzamentarias nas contas autonómicas e, atreveríame a dicir, que sen xestionar aínda os terreos necesarios para as actuacións de mellora da accesibilidade na contorna do Chus. Foi o mesmo que fixo vostede co documento que asinou co USC hai 3 anos para o Campo Sur. Dixo que con ese papel se resolvía o mantemento de beiras, rúas e calzadas e xa ve, está todo como estaba. E a situación na que estamos hoxe dista moito do que dixo que supuña a sinatura daquel protocolo. Pero é exactamente o que nós dixemos que pasaría. Un protocolo non comprometía a ninguén e decía textualmente que cada aspecto dese protocolo se tería que resolver con convenios específicos. Daquela o problema, por nós dicir eso, é que non sabíamos ver os avances e que criticábamos cada paso adiante que daba o Concello. Hoxe demóstrase quen tiña razón e quen non. Señor San Martín, díxeno moitas veces, hoxe véxome no obriga de repetilo. É vostede responsable de blanquear a imaxe da Xunta e darlle excusas para atrasar máis un aparcadoiro que xa debería estar feito, ou polo menos nun avance importante. Primeiro realizaron un estudo para analizar o evidente problema de mobilidade e aparcamento do Chus, e despois asinaron un papel para sacar a foto. Iso é todo o que vostede fixo. Por certo, toda a diligencia que tivo para asinar aquel protocolo e seguir na foto non a tivo nin vostede nin ningún concelleiro de goberno para asistir á reunión da Comisión de Seguimento do pasado 30 de xuño. Non sei cal pudo ser esa extraordinaria ausencia que fixo que ningún responsable político do goberno local puidera asistir a unha reunión para tratar un tema que, na actualidade, é un dos principais problemas da mobilidade en Santiago. En calquera caso, do mesmo xeito que digo isto, tamén temos claro que quen realmente fai deixadez de funcións é a Xunta de Galicia, que segue resistíndose a asumir a súa responsabilidade de dotar o Chus dun aparcadoiro dimensionado como equipamento supramunicipal que é. É aquí onde entra algunha das dúbidas que nos era a proposición do Partido Socialista. Comezo dicindo que nos dá exactamente igual onde se faga o aparcadoiro do Hospital Clínico, se nunha ubicación ou noutra das que están en riba da mesa. O que nos ocupa e nos preocupa é que se faga. Dunha vez por todas, e deixemos de enredar cunha cuestión tan importante, que se faga.
Por iso a min non me gustaría que entrásemos na dinámica de que como PP da Xunta propón unha nova ubicación, agora tentemos denostar esa ubicación. Creo que no punto no que estamos, que o parcadoiro se faga máis arriba, máis abaixo do lugar provisto é o de menos. Sempre que se faga. Por lo tanto, nós podemos suscribir a necesidade de reclamar transparencia, pero, sobre todo, reclamamos axilidade. Agora ben, hai 2 puntos na proposición que agora se debate que toman distancia co posicionamento que mantivemos de xeito coherente todas as forzas agás o Partido Popular nesta cuestión. O punto 3º e 4º pretenden volcar algunhas das responsabilidades da solución dese problema da administración local. E o que sempre dixemos tamén os agora propoñentes é que esta solución debe vir da man da Xunta de Galicia. Porque o que non se pode ser que o Concello de Santiago financie un equipamento que daría servizo a 450.000 persoas de 46 concellos, por certo, incluso de fora da provincia da Coruña, cando a veciñanza de Compostela supón só un 22% dos usuarios do hospital. É o lóxico. Por suposto que estamos de acordo en que debe haber coordinación e comunicación co Concello de Santiago, pero non estamos de acordo que o Concello deba asumir participación nesta solución. O rol do Concello debe ser o de liderar a reclamación, o de presionar e consensuar coa administración competente a solución a este problema, pero nunca o de asumir cargas financieras nin patrimoniais que non nos corresponde. Me desconta despois. Non podemos asinar cheques en branco nin darlle unha vía de escape á Xunta para que faga caixa a costa dos impostos das compostelás e dos composteláns. O clínico é un hospital de referencia para unha área enorme de Galicia e a dotación dos seus servicios e accesos é unha obriga estrita do goberno galego. Por iso, imos apoiar a exigencia de transparencia e, por riba de todo, de axilidade que recolle esta proposición. Santiago non pode aguantar nin un minuto máis de propaganda nin de fotos baleiras. Pero non imos validar ninguna postura que dilúa a responsabilidade da Xunta ou que pretenda facer que as veciñas e veciños de Compostela paguen por un equipamento de carácter supramunicipal. Por iso, pedimos a votación por puntos. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Lestegas, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bon día. O 8 de xullo, a Axencia Galega de Infraestructuras outorgounos un trámite de audiencia no procedimento de declaración de interés autonómico da ordenación da contorna do Chus. O documento que nos remitiu non é o proxecto de interés autonómico que está en redacción, é unha proposta de actuación. É a documentación necesaria para declarar como pía esa actuación, a ordenación da contorna do Chus. Esta declaración correspondelle ao Consello da Xunta e a Xunta remitiunos este documento para manifestarnos no prazo máximo de 2 meses calquera circunstancia que considerásemos que deba ter en conta para os efectos desa declaración. Isto no marco dun trámite de audiencia, para que vexan o papel que os concellos temos nun pía. O Concello xa manifestou formalmente a súa conformidade coa proposta de declaración da ordenación da contorna do Chus como proxecto de interés autonómico, xa lle enviamos á Xunta a nosa resposta, dando esa conformidade, e a Xunta xa a recibiu. Sempre o dixemos, o Chus, igual que o aeroporto, por exemplo, é un equipamento supramunicipal. Tamén lle indicamos á Xunta, na nosa resposta, que deberá asegurar unha adecuada inserción das novas edificacións no tecido urbano, con especial atención ás conexións coa rede viaria existente e á mobilidade, pero tamén o tratamento do espazo público con criterios de renaturalización para minimizar os efectos adversos do cambio climático, onde estamos xa plenamente instalados, como poden comprobar, e mellorar a saúde das persoas. Nesta fase do procedimento só se valora se a actuación transcende o ámbito municipal ou se posúe unha función vertebradora e estruturante do territorio. Non se trata agora, nesta fase, de valorar a afección directa ás competencias municipais. De feito, o documento que nos enviaron non propón ningunha delimitación e ningunha ordenación. O plano máis detallado que contén é un plano de situación cun círculo arredor do Chus. Estímase que afectará aproximadamente 18 hectáreas, pero, de momento, o documento só indica que o PIA afectará a superficie necesaria para garantir a funcionalidade do complexo hospitalario e a adecuada articulación das súas conexións co tecido urbano e coas infraestructuras territoriais existentes. O propio documento indica que non se dispón aínda dunha proposta de ordenación pechada nin dunha delimitación definitiva do ámbito de actuación, por canto continúan en elaboración os estudos técnicos e sectoriais necesarios para determinar a solución máis axeitada dende o punto de vista funcional, urbanístico, ambiental e territorial. Isto é que di o documento que nos enviaron o 8 de xullo. En relación co pexón, o documento indica
e tamén cito textualmente, que o PIA pretende adaptar a ordenación existente ás necesidades actuais e futuras do complexo hospitalario, tendo en conta as determinacións do planeamento vixente como a realidade física e funcional actualmente existente no ámbito. Así que tampouco se concreta nada sobre este aspecto neste documento que recibimos 2 anos despois da sinatura do protocolo de colaboración. Teño que dicir que consideramos que no tempo transcorrido dende a sinatura dese protocolo en agosto de 2024 as actuacións por parte da Xunta deberían estar moito máis avanzadas. O documento que nos enviaron non leva 2 anos facelo, iso está claro. En relación cos puntos primeiro e segundo da súa proposición, o que piden ten que facelo a Xunta, porque é quen tramita e aproba o PIA. Por tanto, da Xunta dependen as explicacións e da Xunta dependen os tempos. O papel que se lles dá aos concellos nos proxectos de interés autonómico é secundario, como o seu propio nome indica, aínda que haxa un protocolo de actuación. Este protocolo determina os compromisos que asume cada parte. No caso do Concello, inclúen o 10% do custo de expropiación dos terreos e da execución das obras e a bonificación do IBI e do ICIO, entre outros. Non determina ese protocolo unha ordenación concreta para o ámbito, nin tampouco unha formalización arquitectónica concreta para o parking. Nin sequera o documento que nos enviaron o 8 de xullo define esas cuestións, para que nos situemos no marco temporal. Preguntan por que non é posible urbanísticamente facer o parking antes de aprobar o PIA. Porque esa nova edificación non está prevista no Plan Especial 9, que se aprobou en 1992. E a edificabilidade da parcela está esgotada. E, por tanto, é necesario incluir esa nova edificación no PIA para poder executada. Que aspecto vai ter ese parking? Non o sabemos. De momento, o único que temos é un PowerPoint cunha imaxe moi básica, bastante terrible, en 3D. Co resto dos puntos, do terceiro ao sexto, estamos de acordo. Así que, para votarmos a favor desta proposición, solicitamos a supresión da mención ao Concello nos puntos primeiro e segundo ou, subsidiariamente, a votación por puntos. Grazas. Grazas, señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. É unha, sen dúbida, unha moi boa noticia, unha moi boa nova que estemos hoxe debatindo aquí de procedementos, pías, prazos, comisións, audiencias. E digo que é moi boa noticia porque despois de 10, 15 anos onde a solución para o aparcadoiro no clínico estaba completamente paralizada, non se avanzaba absolutamente nada, hoxe hai unha solución. Hoxe hai unha solución que con máis ou hoxe hai unha solución que, bueno, con máis alá de axustes puntuais, pois é aceptada con normalidade, que o aparcadoiro sexa un aparcadoiro dentro do recinto hospitalario en altura e soterrado. Non? Por lo tanto, moi boa noticia que hoxe estemos xa falando de prazos, de comisións, de pías, e de cando vai a ser realidade esta solución. Porque hai que lembrar que non existía ningunha solución antes. Aquí durante 5, 10, 15 anos hai problema de aparcadoiro, pero ninguén daba unha solución. En este pleno, ou na xenda pública desta cidade, houbo un debate intenso, porque nos trouxemos a proposta dun aparcadoiro en altura dentro do recinto hospitalario, e esta solución foi duramente criticada. Primeiro que era imposible, que era unha ocorrencia, que nunca se ia facer. E hai que lembrar que Partido Socialista e BNG propoñían outra solución completamente diferente, que era levar o aparcadoiro pois a centos de metros do hospital, e non facelo dentro do recinto hospitalario. Por lo tanto, moi boa noticia que hoxe todos aceptemos esta solución e que estemos falando de como, cando, transparencia, prazos, e aí sí nos vai a topar o Partido Socialista e calquera grupo municipal. Non? Detrás deste debate, o que había e o que hai pois son miles de pacientes, familias, profesionais sanitarios, persoas maiores, veciños que cada día chegan ao clínico e pasan máis tempo buscando onde aparcar que despois pois nas consultas ou nos tratamentos que teñen que recibir no hospital. Este é o problema. Un problema, como digo, que era
histórico. Non había unha solución plantexada durante moitísimos anos. Non? Por lo tanto, todo o que supoña avanzar cara a unha solución definitiva, xa falando de prazos, pois é unha boa nova para a cidade e vai a ternos aí o Partido Socialista, neste caso, que é o que trae a proposta. Non? Xa non é importante ese momento, xa pasou, quen se colga unha medalla. O importante é que esta solución aceptada hoxe por todos, pois esa é a realidade canto antes, non? Hoxe existe unha solución global para ordenar e reorganizar a mobilidade e que ten como idea esencial ese aparcadoiro con capacidade para 1.500 prazas dentro ou integrado dentro do recinto hospitalario. O aparcadoiro non se planifica como unha infraestructura illada, como acaban de explicar dende o goberno, senón que forma parte dun proxecto global que permite que o hospital siga medrando durante as próximas décadas. Ese como consecuencia destes estudos técnicos, pois conclúese que esta solución aumenta o número de prazas. Pois, benvido sexa. Se hai máis prazas de aparcadoiro, benvido sexa. Mellora os accesos, pois teremos que aplaudir. Evita limitacións para que continúe ampliándose o hospital, pois aplaudamos con máis forza, non? O que ten que facer un goberno responsable, tanto na administración como neste caso en vía de colaboración polo goberno local, pois é escoller, como acabo de dicir, aplaudir a mellor solución, non? O Chus é unha das infraestructuras máis importantes de Galicia. Iso non o dubida ninguén e afecta ademais a vida de moitos santiagueses. Non? Vou coller uns segundos da seguinte intervención. En canto a proposta, non estamos de acordo co que se dixo aquí de que o Concello non ten que participar. Como non vai a participar o Concello en solucións como o modelo de xestión do futuro aparcadoiro ou estudar a posibilidade de establecer bonificacións? Con nos gobernando, por suposto que queremos participar nesta solución. Queremos saber que o que se vai a facer e queremos ter protagonismo activo en todas estas decisións. Cal é o modelo de aparcadoiro e as bonificacións. E se as outras administracións non queren bonificar os santiagueses por aparcar nese aparcadoiro, eu xa adianto que co Partido Popular no goberno, claro que se activarán bonificacións para os santiagueses nese futuro aparcadoiro no hospital clínico. Por lo tanto, con ese axuste de incluir, como é lógico, a todas as administracións, nomeadamente o Concello e a Xunta de Galicia, en todos os puntos que aquí se establecen, pois apoiaremos esta proposta, porque estamos a favor da transparencia, estamos a favor de que se concreten plazos e, ademais, estamos contentos de que esta solución aceptada hoxe por todos pois sexa a que se vai a levar a cabo. Moitas gracias. Grazas. Según tempo para réplica para a señora Abal, ten 1 minuto 20 segundos. Gracias, alcaldesa. Señor Berea, non é para estar contentos a situación. É dicir, a situación que se está a vivir no entorno do clínico é realmente dramática e a única administración responsable, non se esqueza, é a administración autonómica, o Servizo Galego de Saúde e a Xunta de Galicia, que non adoptou as decisións en tempo e forma para dar solucións ao aparcadoiro ante as ampliacións previstas e as futuras ampliacións. Sí que concordamos con vostede que o Concello non pode poñerse de perfil. O Concello ten que participar activamente en todas as decisións que tome e debe de estar convenientemente informado de todas e cada unha das decisións que tome, que non implica, obviamente, a adopción e asunción de cargas económicas. Eso é moi importante, pero, dende logo, ten a obriga de estar absolutamente informado de todas as decisións que se tome. Polo tanto, o único que pedimos é transparencia. Transparencia de por que non se fixo o que se iba a facer,
transparencia nos prazos concretos, que se defina canto antes o modelo de xestión, que o Concello evidentemente participe na definición dese modelo de xestión, que se acorden bonificacións e exencións para a cidadanía de Santiago de Compostela, tendo en conta a bonificación de 1 millón de euros que alcadou a alcaldesa, e, en definitiva, transparencia na fixación de plazos concretos para a construción do aparcadoiro do clínico. Aceptamos a proposta que fixo o voceiro do Partido Popular. A continuación, o señor Muiños ten 2 minutos 10 segundos. Cando queira. Sí, non sei se ao final se vai poder votar por puntos ou non, pero nós o que vemos que o problema que presentan os puntos 3 e 4 desta proposición é que poñen o mesmo nivel de responsabilidade a Xunta e o Concello. E reclamar medidas de mellora da mobilidade é correcto para esa contorna do Chus, pero non deixar ao mesmo nivel a ambos. As competencias de accesibilidade a un complexo hospitalario supramunicipal son de quen xestiona o hospital. O Concello que ten que facer é dar facilidades urbanísticas e liderar as exixencias. Por outra banda, no punto 4 falan de garantir a participación do Concello na definición das tarifas e condicións de uso do futuro aparcadoiro. Soa moi ben, moi democrático, pero é a fenda perigrosa e ansiada do Partido Popular para seguir votándolle as culpas ao Concello de Santiago. Nós non imos entrar ese xogo. O que queren é a unanimidade do noso grupo e fusión de matices, fagan unha transacción agora mesmo, deixen claro que calquera medida ou xestión derivada deses puntos será financiada e executada ao 100% pola Xunta de Galicia. Se non hai votación por puntos, nós sí que estando a favor do punto 1, 2, 5 e 6 a favor. A nosa idea era absternos no 3 e 4, senón nos veríamos na obriga de absternos nesta proposición. Gracias. Grazas, señor Muiños. Tempo para o señor Lestegás, cando queira. Eu só quero insistir, creo que quedou claro, pero nunca está de máis, en que nós demos a conformidade coa declaración da ordenación da contorna do Chus como proxecto de interés autonómico. Non demos, de momento, a conformidade con ningunha ordenación, con ningunha delimitación concreta, con ningunha formalización arquitectónica concreta, porque aínda non están definidas e o documento que se nos comunicou no trámite da audiencia non chega a ese nivel de detalle, a pesar de que transcorreron 2 anos dende a asinatura do protocolo de colaboración. Estamos na fase de declaración desta actuación como PIA, esa é a fase na que estamos. Dentro do noso punto de vista é indiscutible porque se trata dun equipamento de carácter claramente supramunicipal, como sempre dixemos. Grazas. Grazas. Ten algo menos de 2 minutos, señor Berea, cando queira. Pero que ata que nos trouxemos de xeito lexítimo, dende liderando a oposición, unha solución que era o aparcadoiro dentro do recinto hospitalario, aquí non había ninguna solución. Nos últimos o hospital de finais dos 90, vostedes gobernaron co BNG, Partido Socialista, BNG, 22 anos ou máis. Que foi a súa solución? O que temos agora? O aparcadoiro cunha concesión ata 2059, que é o máis caro de toda Galicia. Esa era a solución de BNG e Partido Socialista e BNG nestes últimos 25 anos. Esa era a solución que tiñan para aquí. Ou a que decían de levar o aparcadoiro a non sei cantos metros ali abaixo para facelo ali en altura, cando nos dixemos que tiña que ser dentro do recinto hospitalario. Estábamos mellor hai 3 anos que despois da nosa solución. Cando arrancou a solución? Cando comenzou a solucionarse este problema? Cando trouxemos a proposta. Eso creo que é lexítimo dicilo, e non costa nada. Aquí ninguén está plantexando agora que o aparcadoiro vaya a non sei cantos metros. Por eso digo que está aceptada. Hoxe, grazas á proposta que fixo o Partido Popular hai 3 anos, está encamiñada a solución. Bastante diferente, por certo, a que puxo en Santiago, e aí estamos sufrindo todos os santiagueses, ese aparcadoiro que achicharra cada vez que tes que aparcar no hospital a todos os veciños. Ese é o modelo de BNG e de Partido Socialista. E volvo a insistir, se a administración autonómica, a administración estatal ou calquera outra administración, unha vez que haxa un aparcadoiro no clínico, non activa bonificacións para os santiagueses, este partido gobernando a cidade activará esas bonificacións. Puxemos en marcha a solución técnica, hoxe encamiñada, e poñeremos tamén en marcha a solución económica para os nosos vecinos.
Rematou o tempo. Entendo que non permite a votación por puntos a señora Abal, porque comentaba aquí que a cabeza non dicía. Eu creo que non estamos nun momento e nunha circunstancia como tan importante que temos aquí como a construción deste aparcadoiro, de parecer non que aquí a discusión é as medallas de quen foi, quen non foi e tal. A cuestión, claro, por favor, fagan o favor de non interromper. A cuestión clara está en que aquí houve colaboración institucional que se fixo neste caso este goberno coa Xunta de Galicia, e unha colaboración institucional que acabou dando pois un protocolo, e un protocolo que desde a nosa perspectiva, e así o dixemos, vai demasiado lento. Un protocolo que debería de ir moito máis rápido e deberíamos ter nestes momentos froitos moito máis claros. Cuestións que aquí se formulan nesta proposición xa foron ditos e trasladados á propia Xunta de Galicia nas reunións que tivemos sobre que as tarifas tiñan que ser accesibles, non só bonificacións, por suposto e tal, pero que as tarifas tiñan que ser tarifas que nós entendíamos que tiñan que estar na liña do que son as tarifas públicas de outros aparcadoiros da cidade e non as tarifas de algúns aparcadoiros privados que existen nestes momentos. Esa cuestión, o tema das bonificacións, foi todo tratado en sucesivas reunións, como tamén desde o punto de vista xa de conversas telefónicas ou de conversas, digamos, menos longas, fixemos e trasladamos e soubemos de cal era a situación nestes momentos a través da Conselleira de Infraestructuras e do Conselleiro de Sanidade, co que falamos con frecuencia. A Comisión de Seguimento reuniuse co persoal técnico que forma parte desa Comisión de Seguimento, e nós, con toda a rapidez que creo que é o que se nos pode nestes momentos, digo, é a demanda que se nos pode facer, en canto se nos di que informemos a respecto pois dese PIA e desa proposta, o que facemos é contestar con toda a rapidez posible. Desde logo, por este Concello non vai faltar. Este Concello non é só que non se poña de perfil, senón que foi parte activa este goberno, clarísimamente este goberno foi parte activa en que puidese haber agora unha solución sobre a mesa. Foi parte activa en pedir que se houvese unha comisión de seguimento durante meses. Neste caso, entendemos que hai un atraso imputable á Xunta de Galicia, que é quen a ten que impulsar, e nós seguiremos facendo esa cuestión de exixir, de mandar que se faga canto antes. E logo, a respecto da obriga, creo que ás veces perdemos un pouco a perspectiva de onde estamos, non? Porque as palabras da señora Val a min chamaron a atención. Será a obriga da Xunta darnos información ao Concello, ternos información, porque parece a obriga é do Concello ter información, pero a información quen a ten e quen a posúe? A Xunta de Galicia, que é a que está impulsando o proxecto, é a que ten. Entón, é a obriga da Xunta dar toda a información ao respecto. Non se preocupe que nós seguiremos demandando, a seguiremos exixindo. Pero, insisto, aquí hai unha colaboración institucional lóxica para un proxecto que, infelizmente, desde a nosa perspectiva, que se está demorando demasiado. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para garantir a transparencia no proceso de decisión sobre o futuro aparcadoiro do Hospital Clínico, fixar prazos concretos da súa construción e definir o seu modelo de xestión. Votos a favor? Grupos municipais Socialista e Popular. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Concelleira e concelleiro non ha escrito. Grupos BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. A seguinte proposición é do Grupo Municipal Socialista relativa á necesidade de impulsar unha nova ordenanza de convivencia. Señor Guinarte, cando queira. Bos días a todas e a todos. Recentemente, a alcaldesa ditou un bando no que se pedía á cidadanía a colaboración necesaria para manter a nosa cidade limpa e lembraba algunhas disposicións de diferentes ordenanzas, así como as sancións correspondentes. Ese bando parte dun recoñecemento explícito, que é que na nosa cidade están a medrar determinados comportamentos incívicos, como a realización de pintadas ou grafitis, a colocación de cartelería en lugares non autorizados, a incorrecta separación dos residuos ou o abandono de voluminosos na vía pública sen realizar o previo aviso establecido, entre outros moitos comportamentos. Eses comportamentos que se recollen
relativos ao mantemento da limpeza e ao ornato público constitúen materias tamén de convivencia que atopamos reguladas en diferentes ordenanzas municipais. Xa debatemos varias veces neste pleno a respecto da pegada indiscriminada de cartéis en escaparates, fachadas ou mobiliario urbano e concluímos que a súa regulación está recollida con maior ou menor medida ou en maior ou menor medida hasta en 3 ordenanzas diferentes: a ordenanza de convivencia, residuos e limpeza viaria, a ordenanza de publicidade estática e dinámica e a ordenanza de publicidade e rotulación. Estes exemplos veñen a dar conta de que a ordenanza de convivencia, residuos e limpeza viaria en vigor non recolle unha boa parte das conductas incívicas que podemos atoparnos na rúa e, ademais, existe unha considerable dispersión normativa. Atopamos cuestións relativas á convivencia en ordenanzas, entre outras, a ordenanza de ruídos, a detenza de animais, a de protección do medio ambiente urbano, a de circulación e uso da vía pública e outras xa citadas. Doutra banda, atopámonos con que desde a pandemia os usos que se fai ou que se fan dos espazos públicos por parte da cidadanía son diferentes agora e son máis intensivos. A sociedade evoluciona e o marco normativo debe evolucionar tamén. A isto hai que engadir unha realidade específica de Santiago, a súa condición de cidade turística e de cidade de peregrinación. O incremento constante do número de peregrinos xera situacións que requiren unha resposta equilibrada. Estou a pensar en comportamentos como os cánticos nas rúas, o ruido dos bastóns, os picnics no obradoiro, e xa non digo, en fin, as acampadas puntuais, non? Unha ordenanza de convivencia obviamente ten que adaptarse á situación de cada cidade. Non pode ser a mesma nunha cidade como Santiago que nunha cidade, en fin, portuaria ou con praia como Barcelona, onde os problemas evidentemente son outros. Desde o Grupo Socialista consideramos que é necesaria unha nova ordenanza que preserve o espazo público como lugar de convivencia e civismo, onde as persoas poidan desenvolver as súas actividades con pleno respecto á dignidade e os dereitos das demais persoas, así como a pluralidade de expresións e formas de vida diverso, tanto para as persoas residentes en Santiago como para as persoas que nos visitan. Recentemente tamén a concelleira de Capital Cultural e Turismo anunciaba, recentemente non, xa vai para case 2 anos, a contratación dun servizo de consultoría á Cátedra de Dereito Local da Universidade da Coruña para a elaboración dun borrador da nova ordenanza de convivencia. En abril de 2025, fai máis dun ano, dixo que xa estaba prácticamente terminada e transcorreu máis de un ano e seguimos sen saber nada da mesma. Por eso, a estas alturas, 2 anos despois desa contratación desa consultoría, un ano despois, máis dun ano despois dese anuncio, propoñemos instar ao Goberno Municipal a impulsar de xeito inmediato, o de xeito inmediato ten que ver, naturalmente, co transcurso deses prazos a elaboración dunha nova ordenanza de convivencia, adaptada ao marco normativo vixente, as novas realidades e usos do espazo público, e tamén instar ao Goberno municipal a que durante o proceso de elaboración active os mecanismos de diálogo e participación co tecido social e veciñal co obxecto de acadar o maior consenso social e o maior consenso político tamén cos representantes da cidadanía que formamos parte deste pleno, máis alá dos preceptivos trámites de consulta e audiencia pública. Grazas, señor Guinarte. Señor Muiños, cando queira. Pois, terceira proposición do pleno e segundo anuncio incumprido por parte do goberno local. Veremos a cantos chegamos no cómputo total do pleno. En outubro do 24, o Goberno anunciou a bombo e pratillo que estaba a traballar nunha nova ordenanza de convivencia.
daquela, a concelleira explicaba a necesidade de contar cunha norma clara e máis detallada que funcionase como un código de conduta e que facilitase o labor policial ali onde fose necesario. Recoñecíase, ademais, que as ordenanzas actuais estaban totalmente obsoletas, limitándose case en exclusiva a regular o ruído e o uso de altofalantes, mentras que todos os demais comportamentos que xeran problemas na convivencia ou no cuidado do patrimonio quedaban nun limbo legal. Pois ben, hoxe temos a oportunidade de abordar esta cuestión. E nós, ante esta proposta, imos manter unha postura realista e de responsabilidade asténdonos a esta proposición. Imos absternos por unha pura cuestión de tempos e de rigor institucional. Estamos a xullo de 2026, cunhas eleccións municipais en maio do 27. Calquera persoa que coñeza mínimamente a tramitación administrativa sabe que unha norma desta calidade, deste calado e desta complexidade non se vai a poder aprobar de xeito definitivo neste mandato. O que se propón aquí hoxe é abrir un melón a menos de 10 meses das eleccións para, se todos o sabemos, non chegar a porto. Isto non é unha tarefa para pechar en falso por presas electorais, é un reto estrutural que debe abordar a seguinte corporación dende o primeiro minuto do próximo mandato e, ademais, facelo cunha visión moito máis ampla e ambiciosa da que hoxe se pon en riba da mesa. Así o digo, se nós temos responsabilidades de goberno no vindeiro mandato, o noso obxectivo non será simplemente parchear o que hai ou sacar un texto a presa. O que faremos será unha unificación normativa real. Integrar a ordenanza de convivencia e a ordenanza de ruidos nun único marco xurídico. O obxectivo debe ser a simplificación. Facer o marco normativo máis accesible para a cidadanía, evitando que os veciños teñan que saltar de ordenanza en ordenanza. Eliminar calquera fenda ou dúbida xurídica que actualmente xere confusión ou impunidade. Dar seguridade e ferramentas eficaces á policía local, que hoxe en día se atopa moitas veces cas mans atadas pola falta dun texto actualizado e unificado. Isto é especialmente urxente e crítico nunha cidade como Santiago de Compostela. Todas e todos vemos a diario condutas incívicas asociadas á masificación turística que tensionan a convivencia e poñen en risco o noso patrimonio histórico. Non podemos permitir que a falta de ferramentas normativas modernas converta as nosas rúas nun espazo sin lei, pero tampouco podemos enganar a veciñanza dicindo que isto se vai solucionar cunha proposición rápida agora a final de mandato. Fai falta rigor, fai falta tempo para o diálogo social e fai falta unificar as normas para que sexan útiles. Por iso, por responsabilidade e por fuxir de brindis ao sol a 10 meses dunhas eleccións, hoxe abstémonos, pero con ese compromiso de abordar este problema de raíz no vindeiro mandato. Isto, a menos que agora o goberno local nos diga que xa teñen unha nova ordenanza, o cal será unha sorpresa. Tamén para o tecido social, que entón non foi consultado en ningún momento para a redacción desta ordenanza. Tamén no noso grupo de non adscritas. Eu me lembro cando habíamos iniciado e fora aprobado inicialmente a ordenanza de circulación, o que primeiro fixemos foi pasar un documento de traballo a todos os distintos grupos municipais, o cal, tristemente, por parte de algún deles, e así o digo, por parte de algún deles, seguramente por parte de algún dos que están aquí presentes, ese documento foi, lamentablemente, que era un documento de traballo, volvo a decir, foi realmente pasado a algún tipo de asociacións para que o único que se fixera fora barullo a este concelleiro que lles fala. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Efectivamente, como recolle esta moción, do Concello de Santiago non conta aínda cunha ordenanza de convivencia que aborde de xeito inclusivo, de xeito integral esta materia. Temos pola contra unha ordenanza de convivencia, residuos e limpeza viaria aprobado en 2006 con algunha modificación do 2008 e artigos dispersos en outros textos normativos, ordenanza de ruidos, a de publicidade, protección do medio ambiente, circulación, e iso é evidente que dificulta a súa aplicación
e dificulta tamén, está claro, pois a súa comprensión por parte da cidadanía, o mesmo o seu coñecemento. E aclaro isto porque ás veces hai quen traslada tamén unha mensaxe contraproducente ao respecto do que se pode ou que non se pode facer en Santiago de Compostela. Hai conductas incívicas que a día de hoxe poden ser sancionadas e de feito son sancionadas. Nin nós como o goberno nin as forzas de seguridade miramos para outro lado. Por suposto, a situación é mellorable e esa, digamos, confluencia, por decir de algún xeito, normativa é interesante e a nosa vontade é de mellorala, sin dúbida. E por iso que estamos traballando nunha ordenanza de convivencia que unifique conceptos, que actualice as cuestións recollidas nas diferentes normativas municipais e que atenda ás novas realidades. Porque nisto agardo que coincidan comigo, aínda que normalmente non coinciden comigo prácticamente en nada, pero hoxe Santiago non é como hai 10 anos. Os fluxos e a presión turística intensificáronse enormemente e isto tamén é algo que temos que contemplar para esta normativa e niso estamos traballando. Como ben sabe o SOE, temos un borrador desta ordenanza coa que queremos realmente promocionar un uso equilibrado e inclusivo do espazo público. A primeira avaliación que realizou a asesoría xurídica apuntou a conveniencia de realizar uns axustes neste texto e é no proceso no que estamos agora mesmo. Pero insisto, estamos dentro dunha ordenanza que ten a súa complexidade, porque debe reunir cuestións que están dispersas en diferente normativa municipal. Debe ter en conta un novo escenario, que ademais é diferente en Compostela que en outras moitas cidades da nosa contorna. E debe conciliar os dereitos, deberes e intereses da poboación de Santiago cos dereitos e deberes dos centos de miles de persoas que nos visitan. E iso sabémolo todos ben, nin é doado, nin é sempre pacífico. Sobre o fomento da participación neste proceso, o procedimento de aprobación das ordenanzas saben de sobra que consta dunha consulta previa que se realizou e unha vez aprobada inicialmente, pois unha exposición pública ao conxunto da cidadanía para que as persoas e colectivos interesados poidan presentar as alegacións que consideren oportunas. E ademais, insisto, chegado o momento, presentaráselle o texto ao conxunto da corporación. Como dixen antes, eu creo que esta é unha ordenanza que aborda cuestións moi delicadas e tamén entendo que é necesario o maior nivel posible de consenso para levála adiante. Grazas. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias. Bueno, pues hay debates que trascienden el contenido concreto de una ordenanza porque hablan en realidad del modelo de ciudad que queremos construir y este es uno de esos debates. Y yo ya lanzo el guante, ¿no? ¿Qué modelo de ciudad, señora alcaldesa, quiere usted para Santiago de Compostela? Desde el Grupo Popular vamos a apoyar esta proposición porque creemos que Santiago necesita una mejor ordenanza de convivencia. La necesita no para limitar libertades, sino precisamente para garantizar que la libertad de unos no termine convirtiéndose en el problema de los demás. El espacio público es probablemente el mayor patrimonio compartido que tiene la ciudad. Las plazas, las calles, los parques o las zonas verdes no pertenecen a ningún gobierno, pertenecen a todos los compostelanos. Son el escenario donde convivimos personas de edades, sensibilidades y formas de vida distintas. Son el lugar donde juegan los niños, donde pasean nuestros mayores o donde trabajan comerciantes y hosteleros, donde nos encontramos con los vecinos y donde también recibimos a quienes nos visitan. La calidad de una ciudad, señora San Martín, también se mide por la calidad de sus espacios públicos, porque cuando estos espacios están cuidados, ordenados y son respetados, favorecen el encuentro. Cuando se abandonan, cuando se degradan o cuando las normas son confusas o inexistentes, lo que aparece es el conflicto. Decía Aristóteles que la ciudad existe para permitir vivir bien, y vivir bien exige algo tan sencillo como poder disfrutar de una ciudad limpia, segura, respetuosa y ordenada. ¿Qué tenemos ahora, señora San Martín? No se trata de imponer una ciudad rígida ni de convertir el espacio público en un catálogo de prohibiciones. Se trata de establecer reglas claras para que todos sepamos cuáles son nuestros derechos, pero también cuáles son nuestras obligaciones. Por eso compartimos la necesidad de actualizar una normativa que tiene casi 20 años y que ya no responde, como bien decía el señor Duro, a la realidad social de la ciudad. Ahora bien, también hay que decir que esta proposición llega porque el gobierno municipal vuelve a incumplir sus anuncios. Esta política en la que usted nos lleva semana tras semana, señora San Martín y socios de gobierno. No estamos descubriendo hoy un problema desconocido. Fue el propio gobierno del BNG quien anunció en octubre del 24 la contratación de una consultoría especializada para redactar esta ordenanza.
Después, en abril del 25, la concejala ya citada aseguró públicamente que el texto estaba prácticamente terminado y que únicamente quedaban pues algunos flecos para tramitar su aprobación. Pues bien, como bien dice la proposición que nos presenta el PSOE, estamos en el verano del 26, han pasado más de un año desde aquel anuncio y seguimos sin conocer el texto, sin conocer el calendario y sin conocer cuándo piensa este gobierno del BNG traer la ordenanza a este pleno. Una buena ordenanza de convivencia es una herramienta útil para unificar criterios que hoy aparecen, como bien se decía antes, dispersos en distintas normas y, sobre todo, transmitir un mensaje claro. El espacio público merece respeto porque es absolutamente de todos. Y compartimos también que esta ordenanza no debe quedarse únicamente en un régimen sancionador. La convivencia no se construye solo con multas, también se construye con educación, con prevención, con mediación y con campañas de sensibilización. La mejor sanción es siempre la que nunca llega a imponerse, porque previamente se ha generado una verdadera cultura cívica. Eso sí, pedagogía no puede significar pasividad. Dialogar no puede convertirse en una excusa para no actuar y buscar consenso no puede servir para retrasar indefinidamente decisiones que la ciudad lleva demasiado tiempo esperando. Necesitamos una norma moderna, útil y eficaz que proteja aquello que compartimos cada día, nuestra ciudad y la convivencia entre quienes la hacemos posible. Señora alcaldesa, menos anuncios, más acuerdos de resolución y, desde luego, más trabajo, que es lo que nos demanda la ciudadanía de esta querida ciudad de Santiago. Gracias. Tempo para réplica, ten 2 minutos e medio, señor Guinarte. Sí, bueno, a alcaldesa decía estes días, ou pedía estes días, que non iniciáramos a campaña electoral xa a volta do verán. En fin, me parece que en algúns casos non tivo moito éxito na súa petición. Os mandatos municipais son mandatos de 4 anos, estamos en 3 anos, eu creo que queda un ano por diante, non sei, igual hai que modificar a legislación electoral e a legislación do Estado que o regula e pasalos a 3 anos, que entonces pasarían a ser de 2, porque no segundo ano, pois tamén no último xa non conviría facer nada. A min recórdame algo do que escoitei, recórdame o que dixo o Partido Popular a respeito da concesión do servizo do ciclo integral da auga, cando decía aquelo de que agora non o iba a apoiar, pero cando gobernase iba a apoiar o mesmo. Bueno, nós creemos que un ano é tempo que hai que aproveitar para facer cousas. Esta pensamos que é unha cousa que hai que facer, porque se dixo máis ou menos por todos que é unha necesidade evidente. É complexo, sí, sen dúbida, facer unha ordenanza de convivencia, pero desde o ano 24 en que se anunciou ese estudo, pois pasou moito tempo, aprobáronse 2 orzamentos, en fin, creemos que tempo suficiente para ter avanzado máis do que se avanzou. É verdade que a complexidade aconsella facelo con prudencia, pero sen demora. E cando nos plantexamos que haxa diálogo social, decimos que vaya máis alá dos preceptivos trámites, que sexa realmente unha ordenanza consensuada social e unha ordenanza consensuada políticamente. Por tanto, tamén que os grupos políticos e os representantes que estamos neste pleno municipal non se nos dea un texto pechado para decir sí ou non, senón que poida ser tamén, en fin, dialogado e consensuado con eles. Precisamente que o goberno, digo así claramente, que o goberno non teña maioría absoluta, eu creo que é un moi momento para facer unha ordenanza de convivencia. Señor Muiños, non sei se quere intervir. Sí, pois por propia experiencia no seu día do que me pasou ca ordenanza da aprobación inicial da ordenanza de circulación, por eso sei dos prazos. O que lamento é que no seu día nos o que si fixemos foi pasar ese documento de traballo, ese borrador de ordenanza de circulación a todos os grupos políticos, porque éramos conscientes
que iba máis aló de que realmente fora unha decisión única e exclusivamente do goberno, porque na rúa andamos todos, pois o mismo pasa con esta ordenanza de convivencia. En aras de que realmente sexa participativa, o normal é que ese documento de traballo, ese borrador que di o concelleiro Xanduro, pois realmente pase por parte de todos os grupos políticos, porque todos convivimos na nosa cidade e todos seguramente teramos moitas cousas pois que aportar a esa ordenanza. E como sei dos distintos trámites o que leva eso, por eso decía que ahora pois non toca. Por eso o noso voto vai ser a abstención. E volvo a decir, por parte do Grupo de Goberno, nos pode trasladar ese documento de traballo por si quere algunhas achegas por parte nosas, que pola nosa banda sí que non vai haber ningún tipo de filtración a ningún lado. Grazas. Grazas, señor Duro. Cando queira. Señor Constela, eu xa dixe na primeira intervención cal era a nosa intención con esta ordenanza. Coincidirá conmigo nas características únicas que ten o noso municipio, e esa conciliación de dereitos, deberes e intereses da poboación autóctona cos dereitos, deberes e intereses de centos de miles de persoas que nos visitan é a base central na que se sustenta ou se debe sustentar esta ordenanza. Tamén concordo co das campañas de sensibilización e que a mellor multa é a que non se pon, non teño ninguna dúbida, pero home, a veces xérame así, deixame bloqueado porque propón intensas campañas de sensibilización, pero logo sacamos pois a primeira que foi Santiago en Frágil, anda que non se cansou de criticar a campaña. Era unha campaña de sensibilización clarísima e moi ben enfocada. Así que a veces cústame seguir a argumentación de verdade. E señor Muiños, dixo o señor Guinarte, os mandatos son de 4 anos. Traballemos os 4 anos e chegará o tempo de discutirnos e presentarnos diante da cidadanía, cada quen cos seus logros e propostas, e hai tempo de sobra para iso, pero mentras tanto hai que seguir traballando polo ben de Compostela. Grazas. Grazas, señor Duro. Señor Constenla, cando queira. Gracias de nuevo. Yo lanzaba un guante cuando empezaba mi intervención a la señora alcaldesa, que podía recoger su señor concejal, en el sentido de que nos explicasen, quizás esto es una cosa, yo creo que útil para casi todo, qué modelo de ciudad quieren. A mí me llama la atención, lo decía don Gonzalo, y yo creo que es interesante. Bueno, pues si hubiese que afrontar desde cero la reformulación normativa de este tema, pues es verdad, quizás en lo que nos queda de legislatura, pues no daría tiempo. Pues es verdad, no daría tiempo. Lo que sucede es que en teoría llevan ustedes trabajando 3 años. Lleva trabajando desde el inicio de legislatura. Por tanto, sí que cabe exigir al Gobierno pues que nos presente algo. Señor Duro, un textito, no sé, un resumen, el texto que les han pasado fruto de ese contrato que han hecho con la Universidad de La Coruña. Mira que en Santiago no hay buenos profesionales para poder afrontar ese encargo, pero bueno, ustedes tienen esa querencia con La Coruña que para mí es incomprensible. Pero vamos a ver, ustedes llevan trabajando 3 años, no es una cuestión precipitada. Yo creo que tienen la obligación de traer a esta Cámara, bueno, pues el fruto de ese trabajo. Y yo me parece que lo que usted sugería, señor Duro, aquello de que es una cuestión complicada, es una cuestión de una ingente tramitación normativa, que les está llevando mucho tiempo, bueno, pues yo creo que es una excusa de mal pagador. Tengo la impresión de que es una excusa de mal pagador, ¿no? ¿Por qué? Porque, como digo, 3 años me parece tiempo más que suficiente para, al menos, trabajar con estos concejales de la oposición, pues un texto, el mejor texto posible, el texto que necesita nuestra ciudad, y desde luego aquel que puede, bueno, pues poner en valor, como digo, lo que para mí es más importante de todo esto. ¿Qué modelo de ciudad quieren? O sea, el modelo de ciudad que quieren ustedes, ¿cuál es? Papeleras desbordadas que nadie vacía, inseguridad ciudadana. O sea, ¿este es un modelo de ciudad? Pues si es un modelo de ciudad, felicidades porque lo están consiguiendo. Entonces, lo que habrá que decir a la gente es el modelo de ciudad de la señora San Martín y de su compañero en el gobierno, el señor Duro, es una ciudad que no vacía las papeleras, una ciudad que es insegura, una ciudad que pone mala cara a la gente que nos visita porque entiende que esta ciudad merece ser visitada. Pues ese es un modelo de ciudad. Y entonces felicidades porque lo están haciendo muy bien, lo están haciendo magníficamente bien. Pero mire, señor Duro, el pedirle que nos aclare en qué situación está, el materializar esa alergia que tienen ustedes a dar explicaciones, a mí me parece que es incomprensible.
Yo le decía hace un momento, bueno, yo no hablé de intensas campañas de sensibilización, pero podría hablar. A mí me parece que es mejor que el papel no se tire antes de tener que recogerlo. Me parece que está muy bien. Yo lo que me parecía que era una fantasía ilusoria y una cuestión que no ponía en valor su finalidad era esa campaña de las cajas. Bueno, pues yo eso sigo suscribiendo. Aquella campaña de las cajitas, pues me parecía que no estaban a la altura de lo que esta ciudad tendría que tener como campañas de sensibilización. Pero mire, estamos de acuerdo, vamos a trabajar juntos. Este gobierno le tiende la mano. Si usted nos envía un texto, esta oposición se compromete a hacerle sugerencias para mejorarlo y para que sea eficaz para la ciudad que lo necesita. Muchas gracias. Pasamos a votación, señor secretario, cando que. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á necesidade de impulsar unha nova ordenanza de convivencia. Votos a favor, grupos municipais, PSOE e Popular. Votos en contra, non hai abstencións. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiras e concelleiros non escrito. Apróbase a proposición. Pasamos á seguinte proposición presentada pola concelleira non escrita Milagros Castro Sánchez para a consolidación dunha política municipal permanente de visibilización, memoria e defensa das persoas LGBTI que máis. Cando queira. Gracias, señora alcaldesa, e bo día, compañeiras e compañeiros de corporación. Quero comenzar dicindo que a proposición que traemos hoxe aquí para consolidar unha política municipal estable de visibilización, de memoria e de defensa dos dereitos LGTBIQ+, o grupo das concelleiras non adscritas só vai someter esta proposición a votación se hai unanimidade na votación, e así o anticipo. E por que digo isto? Pois porque Santiago de Compostela, como municipio diverso e orgulloso de sí, ten o enorme privilexio de ser a triste excepción de ter abordado sempre todas as políticas e reivindicacións en defensa dos dereitos do colectivo desde a unanimidade. E digo sempre. Baixo ningún concepto imos ser nós as que rachen con esa unanimidade. Por iso que, se non conseguimos colleitar os votos afirmativos de todas e todos vostedes, retirarei esta proposición antes da súa votación. O que propoñemos creemos que é a evolución lóxica do camiño a prol da igualdade, do respecto e da tolerancia que sempre seguiu o noso concello. Máis visibilidade e máis memoria. Rematado o mes de xuño, o mes do orgullo de LGTBIQ+, o traballo de visibilización en defensa dos dereitos do colectivo segue sendo necesario, máis aínda nun contexto nacional e global no que se cuestionan consensos que se deran por conquistados froito da loita social e no que emerxen a menudo discursos de odio que buscan deshumanizar, que buscan sinalar e que buscan invisibilizar as persoas LGTBIQ+. Poñendo en risco avances fundamentais en igualdade, en liberdade e en dignidade. Os símbolos teñen un importante valor institucional e social. A presenza permanente de elementos nesta cidade como os pasos de peóns, murais, bandeiras ou intervencións artísticas contribúe á normalización da diversidade e transmite unha mensaxe clara de acollemento e de respecto. E iso é o que máis nos importa a nós, trasladar a todas as nosas veciñas e os nosos veciños que Compostela é un municipio aberto, integrador e orgulloso. Hai un ano, de feito, eu mesma trasladei neste pleno municipal o noso desacordo e a nosa sorpresa coa desaparición das cores do Arco da Vella nun conxunto de arbustos ornamentais que se atopan na entrada do Parque da Alameda desde Porta Faxeira. Este elemento que se instalou en xuño de 2021, seguindo o exemplo de outras cidades, como por exemplo en Pontevedra, o que procuraba era dar visibilidade a través da normalización. Desapareceu, como tantas cousas, díxose que se ia recuperar como tantas cousas, pero como ocorre con demasiada frecuencia, las palabras se las lleva el viento, tamén as boas palabras e as boas intencións. Santiago de Compostela é un municipio diverso onde a visibilidade do colectivo debe ser unha realidade presente de forma continuada no espazo público
na programación municipal e nas políticas de memoria democrática. Desde logo, nos recoñecemos que afortunadamente no noso Concello non partimos de cero. Non se fai con esta proposición unha enmenda á totalidade e que, bueno, somos nosotros e que malos son los demás, senón que propoñemos seguir avanzando, avanzar máis, tendo en conta o bo punto de partida no que nos atopamos neste momento neste Concello. Creemos que en momentos de retroceso, de negación de historia e de intentos incluso de reescribir esta historia, debemos esforzarnos máis en contala, en reivindicala. En esa liña van as nosas propostas. Promovemos a incorporación da memoria democrática LGTBIQ+, ao patrimonio inmaterial da cidade mediante actividades divulgativas, exposicións, conferencias que poñan en valor esa historia da que falamos do movemento no noso Concello e das persoas que contribuíron á conquista destes dereitos. Tamén propoñemos estudar a creación dun recoñecemento municipal anual a persoas ou entidades ou iniciativas que tiveran contribuído na defensa da igualdade de dereitos. Seguramente todas e todos recoñecemos e coñecemos moitas persoas que serían dignas merecedoras dun recoñecemento polo seu activismo neste eido. E tamén pedimos a creación dun espazo permanente pola diversidade e os dereitos LGTBIQ+, mediante unha intervención artística estable que se converta nun lugar de referencia para a memoria, a sensibilización e a celebración da diversidade na cidade. Memoria, reivindicación e visibilidade. O que propoñemos é reivindicar o enorme privilexio que ten este Concello e a triste excepción que temos como Concello da unanimidade coa que Santiago de Compostela temos abordado todas as políticas en defensas dos dereitos do colectivo. Agardo que hoxe sexa un día máis de esos nos que todos estamos de acordo. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Señor Guinarte, cando queira. Sí, nos imos apoiar esta iniciativa, esta proposición, porque dentro do Grupo Socialista, como é evidente, creemos na defensa da igualdade, da liberdade, da dignidade das persoas, de todas as persoas, pero en especial das persoas LGTBIQ+. Esta defensa, obviamente, non pode limitarse a unha data concreta do calendario. Os avances acadados nos últimos anos, por desgraza, non son irreversibles. Estamos vendo como medran os discursos do odio, primeiro nas redes sociais, pero das redes sociais pasan a vida real, e como se cuestionan dereitos que custaron décadas en ser conquistados. O compromiso do Grupo Municipal Socialista, do Partido Socialista, coa igualdade e cos dereitos das persoas LGTBIQ+, é un compromiso firme e un compromiso sostido no tempo. Tamén se traduciu na acción municipal, impulsando iniciativas de civilización, campañas de sensibilización e actuacións para facer de Santiago unha cidade máis aberta, máis diversa e máis inclusiva. De feito, moitas das actuacións de visibilización e sensibilización das que hoxe falamos xa foron impulsadas por gobernos socialistas, porque sempre entendemos que a igualdade tamén se construe desde os concellos. Tamén quero poñer en valor que no Concello de Santiago sempre houbo desde moito tempo atrás un amplísimo consenso sobre esta cuestión. E dende fai moito tempo as iniciativas neste sentido de sensibilización, de defensa dos dereitos deste colectivo son apoiadas de xeito unánime, e hasta de Santiago, do Concello de Santiago, partiu algunha das campañas de máis éxito de promoción e de defensa do colectivo que ten habido en Galicia. A visibilidade tamén é unha política pública. Os símbolos, cando van acompañados de acción institucional, contribúen a construir cidade
e, por tanto, a construir unha cidade máis inclusiva e máis segura. Por iso, compartimos que Santiago debe manter un compromiso permanente coa diversidade e non limitar estas situacións a un día ou a un mes, senón que deben ser actuacións permanentes. Precisamente, cando hai quen pretende cuestionar dereitos xa conquistados, as institucións non podemos permanecer indiferentes. Debemos responder con claridade, reafirmando o noso compromiso coa igualdade e coa non discriminación e enviar unha mensaxe clara de respeto, convivencia e igualdade. A diversidade non é un problema que haxa que tolerar, é un valor que debemos protexer e reivindicar na nosa sociedade. Agora ben, tamén queremos lembrar que a defensa dos dereitos LGTBIQ+, non pode quedar reducida aos símbolos, debe traducirse en outras políticas públicas estables, en educación, en sensibilización, en prevención da discriminación, en apoio ás entidades e colaboración permanente co tecido asociativo. A igualdade e os dereitos humanos non admiten retroceso. Santiago debe seguir sendo unha cidade aberta, plural, diversa e respetuosa, e as institucións temos a responsabilidade de contribuir a ese obxectivo. Por iso, o noso voto será a favor desta proposición. Grazas, señor Guinarte. Ben, eu vou comezar dicindo que o grupo de goberno, Compostela Aberta e BNG, vai votar a favor desta iniciativa. Non só porque non lo pida a señora Castro para que haxa unanimidade, senón porque entendemos que é unha iniciativa que ten, digamos, os suficientes contidos de interese como para ser apoiada. Independentemente diso, non quero deixar de facer a reflexión de que o bo sería, e creo que a todo mundo nos gustaría, que non houvese días de nin recoñecementos de nin nada especial. Eso sería o lóxico. A cuestión está en que somos conscientes, eu creo que non toda a poboación, pero desde logo en Compostela a inmensa maioría de poboación, de que existe un retroceso de dereitos e unha involución por discursos absolutamente LGBTI-fóbicos que non podemos deixar que proliferen, e calquera iniciativa, calquera proposta, calquera acordo que poida ir avanzando en frear eses discursos, en visibilizar xustamente o contrario, aquelas persoas que se distinguen por traballar neste ámbito, son necesarias. Para alén diso, eu digo que imos apoialo porque estamos de acordo co que son pois as propostas concretas de iniciativas que vostedes acaban comentando en 4 puntos. Pero hai algunhas cuestións a respecto de temas que aparecen na exposición de motivos e algunha que comentou agora que sí quero sinalar. Por un lado, o Concello de Santiago ten xa un compromiso estable, con actuacións estables e duradeiras. Algo que é certo que neste Concello habitualmente tivo maioría social e consenso e moitas veces unanimidade, pero non sempre. Eu quero lembrar que hoxe temos un servizo de asesoramento LGBT que foi proposto polo Bloque Nacionalista Galego en maio de 2020, cando aquí gobernaba outro grupo, cando gobernaba o Grupo Socialista, e que nesa proposta votaron a favor, neste caso Compostela Aberta, o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE, e que o Partido Popular que se abstivo nesa votación. Non sempre houbo esas unanimidades, aínda que entendo que estaba dentro da lógica de que era algo bo e algo positivo. Algo que non foi capaz de facerse no ano 20, no ano 21, no ano 22, nos incluímolo tamén nas cuestións de acordos orzamentarios, e finalmente, pois, cando chegamos ao goberno houve un compromiso, e finalmente hoxe é unha realidade. Existe atención psicolóxica e atención xurídica, un servizo de asesoramento que está vinculado á Casa Xoana Torres, onde se realizan actividades constantes, actividades, roteiros, que non se fan só no mes do orgullo, fanse ao longo de todo o ano.
fanse ao longo de todo o ano. Igual que ao longo de todo o ano, desde os distintos servizos, educación, servizos sociais, desde o propio servizo de igualdade, cando temos algún tipo de traballo que teña que tratar temáticas que se refiran, por exemplo, ao acoso escolar, a sensibilización, a educación, incluímos sempre o tema LGBTI que máis como elemento principal, como elemento primordial. Así que eu insisto que eso existe, e existe, eu creo, que de maneira continuada, e que nese caso somos un exemplo con este servizo de asesoramento e introducción de maneira transversal. A respecto tamén do que fala na consideración, na exposición de motivos, de que non se volveu a repoñer as cores de arco da vella neses arbustos, digolle que si se fixo. A cuestión é que sí que se fixo. Fíxose, e logo poderá vostede comprobalo, fíxose, pero cunha pintura respetuosa neste caso, de tal maneira que se esvaeceu rapidamente. É dicir, que non tivo a continuidade e a permanencia. Miraremos de volver a restituílo, pero sí que se fixo. A cuestión é que antes houbera unha pintura que era moito máis resistente e agora fíxose con unha pintura menos agresiva. Mais ese tema, unha vez feito o rogo e unha vez recollido, fíxose. En todo caso, eu insisto en que nós estamos de acordo con manter de forma permanente elementos de visibilización LGBTI, todo aquilo que poidamos incluir farémolo, incluindo ampliar eses espazos permanentes na vía pública, porque creemos que é bo, tamén en crear un espazo permanente pola diversidade e os dereitos LGBT, e, bueno, acaba de haber actividades continuadas na Casa Xoana Torres no sentido do que propoñen no punto terceiro, entón non podemos estar máis que de acordo, con roteiros pola cidade, con memoria histórica, con conferencias, exposicións, xa digo, nos centros socioculturais, con exposicións feitas desde distintos ámbitos, e tamén estudaremos esa creación ou ese recoñecemento anual a persoas, entidades ou iniciativas que destaquen pola súa contribución á defensa da igualdade dos dereitos. Insisto, non tanto porque nos gusten este tipo de recoñecementos, de premios, de cuestións, porque insisto que tería unha significación de que realmente chegamos a un momento de transformación e de diversidade e de aceptación total, senón porque creemos que neste momento puntual é máis necesario que nunca. Ten a palabra o señor Rubio agora, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día, compañeiras e compañeros de Corporación Municipal. A defensa da dignidade, da liberdade e da igualdade de todas as persoas é un dos fundamentos esenciais da nosa convivencia democrática. Quero reafirmar o noso firme compromiso co respeto ás persoas do colectivo LGBTQ+, e o noso rexeitamento a calquera forma de discriminación, acoso ou violencia motivada pola orientación sexual, pola identidade ou pola expresión de xénero. Todas as persoas, absolutamente, teñen dereito a vivir coa liberdade, a desenvolver o seu proxecto vital e a mostrarse ante a sociedade tal e como son, sen medo, sen ocultarse e sen recibir un trato diferente. Nas últimas décadas producíronse avances sociais e legislativos moi importantes. A sociedade española percorreu un longo camiño no recoñecemento de dereitos e na superación de prexuizos que durante demasiado tempo condicionaron a vida de moitas persoas. E ese progreso foi posible grazas ao esforzo de persoas, familias, entidades e movementos sociais que reclamaron respeto e igualdade. E recoñecer ese camiño forma tamén parte da nosa memoria colectiva. Os avances conseguidos deben ser protexidos e consolidados. A igualdade ante a lei representa unha conquista fundamental, pero debe ir acompañada dunha igualdade social efectiva e dunha convivencia baseada no respeto. As administracións públicas coido que temos un papel fundamental e importante neste ámbito. Debemos garantir que os servizos públicos se presten sen discriminación, ofrecer unha resposta adecuada cando se produce unha situación de intolerancia e contribuir a que a diversidade sexa entendida con normalidade. E esta é unha responsabilidade que debe exercerse durante todo o ano, non só durante un día, durante unha semana ou durante un mes. O orgullo, por suposto, que ten, eu coido que un indubidable valor histórico. Un valor histórico, social, reivindicativo, permite lembrar o camiño percorrido, facer visibles realidades que durante moito tempo permaneceron silenciadas e reafirmar o compromiso democrático coa igualdade. Pero a defensa dos dereitos do colectivo de persoas do colectivo LGBTQ+, non se limita a unha data concreta. Debe estar presente de xeito transversal nas políticas públicas, na atención social, na educación, na cultura, no deporte, no lecer e na convivencia diaria. Esta proposición sitúa no debate municipal cuestións relacionadas coa visibilidade, coa memoria, coa presencia da diversidade no espazo público. Os símbolos teñen valor, teñen moito valor, forman parte
da maneira na que unha sociedade expresa os seus principios e recoñece a súa propia diversidade. Unha intervención no espazo público pode transmitir unha mensaxe de respeto, de acollemento e de convivencia. Mais calqueira política pública, como se fai en moitos casos, debe abordarse con responsabilidade. As actuacións que se impulsen deben estar correctamente planificadas, contar coa participación das persoas ás que se dirixen e dispor dos recursos necesarios para manterse no tempo, como as cores deses arbustos na Alameda. A permanencia dunha política non depende únicamente da súa presenza no espazo público, depende tamén da súa continuidade, da súa utilidade e da capacidade para respostar ás necesidades reais das persoas. Por iso, cando falamos de visibilidade, de memoria ou de sensibilización, debemos facelo pois tamén desde este prisma. Non? Debemos procurar que as iniciativas municipais conten cunha finalidade clara, se integren nunha planificación coherente e poidan ser avaliadas. Neste ámbito resulta especialmente importante escoitar as persoas dos colectivos, as entidades que coñecen a súa realidade, as profesionais que traballan na atención e na prevención e o conxunto dunha sociedade que avanzou precisamente grazas ao diálogo. Nos defendemos unha política de igualdade seria, responsable e afastada de calqueira simplificación. Defendemos a liberdade individual, a dignidade da persoa e o dereito de cada cidadán a desenvolver a súa vida sen discriminación. E ese coido que debe ser o punto de partida deste debate. Non vou entrar en se houve sempre, ao largo de todos os anos da historia de todos os plenos, unanimidade. Estamos no momento no que estamos e nos estamos de acordo en que hai que seguir camiñando cara adiante. Debe de ser o punto de partida, garantir os dereitos, preservar os avances acadados e continuar traballando para que ningunha persoa se sinta excluída, sinalada ou discriminada por ser quen é. En ese compromiso sempre nos van a topar. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Ten 2 minutos e 10 segundos, señora Castro, se quere usar. Dígame. Usarei estes 2 minutos dando as gracias a todos os grupos municipales, porque entendo que despois do discurso, a exposición de motivos que fixo o señor Rubio, o meu entendemento magnífica, o seu voto tamén será afirmativo. Polo tanto, eu dou desde aquí as gracias a todos os grupos municipales. Creo que a imaxe que damos unha vez máis desde esta corporación, desde este pleno, é a mellor que podemos dar. Creo que é necesario poñer pé en parede frente aos retrocesos que haxa, as negacións que haxa e o borrado da loita histórica polos dereitos LGTBI+. Así que nada máis que decir. Moitas grazas. Señor Guinarte. Sí, moi brevemente. Bueno, eu creo que non é o momento de facer fincapé nos pequenos matices ou nas pequenas cuestións que cada grupo ou cada representante deste pleno poida ter a respecto desta proposición, senón de apoiar unánimemente a proposta e precisamente trasladar cara ao exterior a imaxe de que todos os grupos políticos, todos os representantes que aquí estamos, compartimos os valores que significan promover, respetar a diversidade, non como algo que haxa que tolerar, como decía na miña intervención, sino como algo que enriquece a sociedade e que debemos defender, porque fora deste pleno hai, efectivamente, como tamén decía a alcaldesa, hai persoas e tamén hai grupos políticos que non comparten esta idea. E eu creo que hai que ser claros na defensa deses valores por todos compartidos. Ben, sí. Eu
Non podo deixar de felicitarme porque isto se xa asumido de maneira unánime. Constame ademais que o señor Rubio, que participa en actividades e en accións relacionadas co colectivo e coa igualdade que o defende, pero tamén eu creo que, claro, ás veces a todo o mundo nos entra un pouquiño de vertixe cando vemos estes discursos que veñen dunha extrema dereita que ás veces pacta co Partido Popular. Entón este freo hai que poñelo. Eu creo que é lóxico, porque, claro, tamén entendo que vostedes deixaron atrás unha fase en que, pois claro, o Partido Popular votou en contra do matrimonio igualitario, non só iso, senón que levou iso a un recurso ao Constitucional. Insisto que creo que, afortunadamente, esas épocas quedaron atrás, pero existe un discurso de involución que mete medo. E onde nese discurso de involución, eu creo que neste caso debería haber unha responsabilidade tamén colectiva de poñerlle freo e de decir que non ten cabida non aquí. Creo que iso é bo, sen deixar por iso de felicitármonos colectivamente porque isto sexa pois un acordo unánime do conxunto da corporación. Señor Rubio, cando queira. Non ia intervir, pero coido que non era o momento, sinceramente, se buscaba o consenso. Vou a ter un pouquiño máis de clase neste caso e non vou a entrar en certas cuestións que xa están pasadas e olvidadas, que xa están evolucionadas e que nos a día de hoxe creo que quedou claro na miña primeira intervención o que defendemos, posibilitamos continuamente e acordamos continuamente neste pleno municipal a través coido que de todas as declaracións institucionais que temos feito nos últimos 3 anos, moitas outras accións que levamos desenvolvidas ou que levan desenvolvidas nos sempre intentando pois remar a favor neste sentido, neste senso, igual que neste caso con esta proposición, porque como decía o señor Guinartes, se eu vou polo miúdo, pois hai cousas que coido que deberíamos de matizar, ou coido que hai cousas que centrámonos moito na política simbólica, nas accións simbólicas, e non en políticas realmente transformadoras de calado a nivel municipal. E non entro niso, simplemente coido que un momento no que deberíamos estar todos e todas totalmente, non contentos, pero eu coido que tranquilos e tranquilas que a imaxe que estamos proxectando dende este pleno municipal e non vou entrar en outro tipo de cuestións. Moitas grazas. Grazas. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada pola concelleira non adscrita Milagros Castro Sánchez para a consolidación dunha política municipal permanente de visibilización, memoria e defensa dos dereitos das persoas LGTBIQ+. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. A seguinte proposición é presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a implantación do sistema do pago Bizum no Concello de Santiago de Compostela. Señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Neste mandato vimos xa demasiados síntomas dun concello que perdeu capacidade de resposta, que perdeu capacidade de xestión. Materia como a vivenda, a limpeza, recentemente o pago a provedores. Nesta cuestión, ademais, non falamos xa dunha advertencia, nin dunha discusión política puntual, senón, acabamos de ver como o Concello foi intervido polo Estado para pagar facturas pendentes. Isto non é un debate ideolóxico. Non é un debate ideolóxico. Isto é unha cuestión básica de xestión pública, de xestión política. O importante o que é importante é que un concello cumpra a súa palabra. Un concello serio ten que ser tamén un concello puntual. E como acabo de decir, isto non vai de esquerdas, dereitas, nacionalismos, non nacionalismos, non vai de ideoloxías. Vai de que un concello, en este caso, de que Santiago funcione. E para que un concello funcione ten que ter un goberno solvente e con capacidade de xestión.
Temos magníficos empregados públicos que cada día fan o seu traballo con profesionalidade, con compromiso, pero demasiadas veces os veciños, os cidadáns perden o tempo por culpa de procedementos pensados para outra época. E isto tamén hai que cambiálo. A modernización dunha cidade consiste en facerlle a vida máis fácil a xente. Por lo tanto, nós queremos traballar con ese obxectivo, facer máis fácil a relación dos composteláns co seu concello. Todos utilizamos o móvil para facer unha transferencia, comprar unha entrada ou pagar unha cea cun amigo, pero cando nos relacionamos co concello seguimos atopando procedementos lentos, complicados, anticuados. Un concello máis fácil é aquel que permite pagar unha taxa de xeito sinxelo, facer unha xestión que leve un minuto, e non o que sufren moitos veciños, moitos cidadáns, moitas familias, que é ese labirinto de procedementos. O último, por certo, dos comedores, non? Están nos chegando moitísimas queixas das familias polo procedimento para anotar os rapaces aos comedores escolares, que case hai que antes facíase dun xeito sinxelo e no lugar de mellorar, pois imos hacia atrás, non? Complicouse un procedimento que ia nesta liña de traballo, non? De facer a xestión moito máis cómoda. Por tanto, hai que acabar coas xestións que nos obrigan a perder unha mañá inteira, como acabo de falar, última, que non sabemos ainda por qué o Concello estropea un procedimento que era máis áxil. Por eso propoñemos hoxe un pequeno paso, simbólico, posiblemente simbólico, incorporar Bizum como novo sistema de pagamento e cobramento municipal. Facer unha xestión co Concello do mesmo xeito que o facemos diariamente co móvil para moitísimas cuestións. E non inventamos nada, están a facer noutras administracións. Poñernos ao día, como digo, un pequeno paso simbólico, sen dúbida, pero que vai nesa línea que queremos poñer como obxectivo dun Concello máis fácil, dun Concello máis sinxelo. Un Concello que respete o tempo da xente, que respete o tempo dos veciños, que respete o tempo dos cidadáns, un Concello máis fácil e que busque unha idea tan sinxela e ao mesmo tempo tan complicada como facer entre todos que as cousas funcionen mellor. Moitas gracias. Grazas, señora Castro, que ando queira. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o grupo das concelleiras non adscritas, a verdade é que sempre apostamos por un modelo de administración que desde logo lle resulte ás nosas veciñas e veciños útil, accesible e práctico. O noso obxectivo é contribuir a que a relación entre as veciñas e os veciños de Santiago de Compostela e o Concello sexa cada vez máis sinxela e cómoda. É certo que nos últimos anos avanzouse na incorporación de novas tecnoloxías á administración local. Hoxe moitos trámites pódense facer a través da sede electrónica, con isto evitamos desplazamentos, redúcense tempos de espera, sí que teño que decir que non sen algunha que outra dificultade para a nosa veciñanza. Creo que en isto haberá que seguir mellorando. É certo que se trata dun proceso de modernización necesario que debe continuar avanzando e facilitando a vida da cidadanía. É unha realidade, como decía o señor Berea, que os hábitos de pagamento en moitas facetas da nosa vida cambiaron. O efectivo é certo que foi perdendo protagonismo, úsase máis a tarxeta digital e a aplicación dese pago instantáneo que chamamos Bizum. Cada vez é certo que máis persoas utilizan estas ferramentas con normalidade no seu día a día, polo que as administracións públicas nos creemos que tamén deben de ir en consonancia coa realidade das súas usuarias e usuarios. Nos non imos ser unha barreira para ese cambio, se apoiamos esta iniciativa
é porque entendemos, en primeiro lugar, que ofrecer máis alternativas á hora de realizar pagamentos municipais, desde logo é algo que pode favorecer e facer máis accesible a administración e simplificar determinadas xestións para a cidadanía, e en segundo lugar, porque esta non é unha cuestión nova, xa no ano 2024, cando este asunto chegou a pleno, a nosa posición foi favorable á incorporación de novos medios de pagamento electrónico. De feito, naquela ocasión xa se defendía que unha vez incorporada a oficina virtual do contribuinte, a práctica totalidade dos ingresos municipais, o Concello estaría en condicións de habilitar ferramentas como o pagamento con tarxeta ou mediante Bizum. Por tanto, estamos ante un paso lóxico, unha petición lóxica dentro do proceso de modernización da administración municipal. Agora ben, tamén consideramos moi importante que esta implantación deste sistema vaya acompañado dunha correcta información á veciñanza. Isto para nós é primordial. Toda nova ferramenta require ser explicada de maneira clara para que as persoas usuarias coñezan o seu funcionamento, teñan confianza nela e poidan utilizala con seguridade. En definitiva, para resumir e para rematar, toda medida que implique unha mellora nos servizos municipais e que facilite a relación das cidadás e dos cidadáns do Concello vai contar sempre con o noso apoio. Por iso, o grupo das concelleiras non adscritas votaremos favorablemente a esta proposición. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, esta proposición non vou a dicir que é a mesma, pero é prácticamente a mesma que defendeu o señor Constela en xaneiro de 2024, e o certo é que, bueno, parafraseando un pouco a exposición de motivos, se ven non se trata solo de digitalización de expedientes e de incorporación de sedes electrónicas, tampouco se trata solo de implantar unha plataforma Bizum, porque concordo, non é tan simple. Tampouco se resolve a modernización da administración electrónica pois coa unha nova aplicación informática ou coa incorporación de novas tecnoloxías baseadas en solucións de intelixencia artificial. Hai moito traballo detrás. A modernización pois require, en primeiro lugar, algo que é esencial: un análise e unha definición exhaustiva de todos os procesos, de todos os procedementos e de cada un dos trámites das administracións públicas. Análise que corresponde ao conxunto dos departamentos da administración pública, neste caso da administración local. Compre identificar as súas distintas fases, os órganos responsables, as unidades responsables, os prazos, os requisitos, a documentación necesaria, e só deste importantísimo traballo pois pode abordarse a fase seguinte, que é a parametrización de cada un dos procedementos e a automatización das tarefas, daquelas tarefas, evidentemente, que pola súa naturaleza o permitan, porque non todas as tarefas son susceptibles de automatización. E esta automatización evidentemente, pois deberá de facerse pois da man de solucións que hai no mercado, moitas delas baseadas, como dixen antes, en solucións de intelixencia artificial, pero sempre tendo a información moi clara, o dato moi claro e os procesos claramente definidos. E iso, bueno, foi en parte do traballo que fixemos durante a legislatura pasada. Incorporamos un módulo de xestión de ingresos para que a cidadanía pudera facer ou liquidar ou autoliquidar os ingresos a través da sede electrónica que sexan susceptibles de autoliquidación. Tamén a oficina virtual do contribuinte, e previamente, como digo, houbo que facer este traballo previo, porque este traballo previo é importantísimo e esencial para o éxito final da solución. Feita esta parametrización, e tamén non menos importante, reforzada a seguridade do sistema. De feito, durante a legislatura pasada reforzamos a seguridade do sistema coa incorporación de un centro de operacións de ciberseguridade. Feito todo isto, estábamos en condicións, como así o puxemos de manifesto no informe da Tesourería Municipal de traspaso de competencias do ano 2023, de avanzar na incorporación de novos sistemas de pago. Un deles, pois, o sistema de pago Bizum.
Pero como puxemos de manifesto xa no ano 2024 a raíz da postura ou da proposición presentada e defendida por aquel entonces polo concelleiro José Antonio Constela, volvemos a dicilo ahora mesmo. Non se trata solo de incorporar Bizum, hai que previamente facer un traballo previo, que é adaptar a pasarela existente, porque como se deduce e se pon claramente de manifesto no informe da Tesourería Municipal do ano 2023, a pasarela que existía entón, e entendo que debe ser a mesma que existe a día de hoxe, porque posto que non vimos ningún concurso público para a adquisición dun novo software, ven a ser exactamente o mesmo, con lo cual este paso previo é esencial. En consecuencia, debe de incorporarse unha nova pasarela, unha nova solución compatible, evidentemente, co módulo de xestión de ingresos de Estiman, sexa pois baseada na solución CECA, sexa baseada na solución RedSys, e despois xa podemos incorporar novos sistemas de pagamento, entre eles o Bizum. Con lo cual, bueno, nos aceptamos a proposición, vamos a votar a favor, porque o sentir xeral da mesma se entende e a compartimos totalmente, que facilitarlle ás veciñas e veciños a súa relación co Concello de Santiago, pero tamén quero deixar claro que este é un proceso no que se traballou profundamente durante a legislatura pasada e que non é automático, que hai que incorporar pasos intermedios, como se pon de manifesto no informe da Tesourería do ano 2023, e que entendo que vostedes pois poden ter a disposición. Na intervención que fixo o concelleiro de Facenda no ano 2024, en xaneiro do 24, o que dixo naquel momento é que se estudarían. Creo que vou a decir algo así, que se analizaría a incorporación deste sistema de pagamento. O certo é que, bueno, xa pasaron dous anos, verdade? E en consecuencia, bueno, creo que tuveron tempo abondo para estudar, e o que vemos é que neste ámbito o goberno está a invertir ou dende logo non está a invertir o suficiente que require o impulso e a mellora continua da administración local, e neste caso, pois, da modernización da administración local. Grazas, señora Val. Ten a palabra o señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Imaginábame pola lectura do texto da proposición, señor Berea, que ia falar de case todo menos do Bizum, polo pobre contido que tiña xa o propio texto, non? Decirlle que o período medio de pago a proveedores, vostedes tamén están axudando a que non baixe. Non aprobaron casi 1 millón de euros de facturas e iso está apalancando o período medio de pago. Non sei se é consciente diso. Dito isto, a Concellaría de Economía e Facenda, pois levamos moito tempo traballando na modernización de todos os procesos de carácter económico en xeral e dos procesos tributarios e de pagamentos en particular. Este ano realizamos 2 campañas para no compromiso do Concello ca sustentabilidade ambiental e a reducción da pegada de carbono e a digitalización dos servizos públicos para reducir o papel nestas xestións. Máis de 100 grandes contribuintes, aqueles que teñen máis de 15 recibos co Concello, pois xa se van a comunicar só de maneira digital, non teñen opción de facelo de outra maneira, e 5.000 contribuintes máis tamén van deixar de recibir papel para facelo só con medios digitais. Tamén se convidou a máis de 17.000 persoas a que de maneira voluntaria pois se adhiran a este tipo de campaña que chamamos correspondencia ecolóxica. Ben, a Tesourería pois ten como criterio de funcionamento a mellora continua, a modernización e o aproveitamento dos avances tecnolóxicos para a mellora da xestión tanto interna como externa, o que vai contribuir pois, na mellora da xestión dos ingresos a través da aplicación que existe nestes momentos que estima. Cabe sinalar que as operativas actuacións automatizadas en sede como aprazamentos, fraccionamentos en garantía ou obtención de certificados tributarios, ademais de dispor de relación de todos os trámites tributarios en sede con modelos de solicitude específicos asociados do acceso da cidadanía en liña a súa situación tributaria e incluso a posibilidade de obter documentos de ingreso para despois aboar en entidade bancaria. O proxecto está vivo, no sentido de que precisa mantemento e de evolución
de cara a esta mellora continua. Xa estaba previsto así no deseño inicial. No cadro no que se está a traballar estáse definindo novos trámites ou tendo definidos proxectos para implantar o Editran e a interoperabilidade. Desde o punto de vista estrito dos medios de pagamento das débedas tributarias dos que dispón a cidadanía, está habilitado o pagamento a través de entidades financieras colaboradoras, ben directamente nas súas caixas ou caixeiros mediante domiciliación ou utilizando pasarelas de pagamento. En calquera caso, é obrigado que a cidadanía e a entidade bancaria identifiquen o recibo en concreto que se está a pagar, de modo que o ingreso poida ser incluído nun ficheiro bancario e que a entidade envía ao Concello, que o procesa e automáticamente quede reflectido a cobranza do documento en estima. Desde o momento que a cidadanía pode comprobar na sede electrónica que efectivamente o seu recibo está pago, a identificación do recibo pode facerse mediante referencia numérica e tamén mediante a lectura do código QR que figura en cada documento de pagamento e que se implantou en estima. No que respecta ás pasarelas de pagamento, a cidadanía dispón de 4 grandes pasadeiras, que son as que corresponden a 4 entidades bancarias. O pagamento pódese facer con tarxeta ou ben na banca electrónica desas entidades. A funcionalidade do pagamento Bizum é unha funcionalidade que soporta estima, implicaría dispor dunha única pasadeira de pagamentos na sede. Nestos momentos temos dúas, CECA e RESIS. As consecuencias sobre a afectación á posibilidade de pagamento dos clientes de determinadas entidades ou a configuración na xestión dos ficheiros bancarios estáse analizando. Por outra banda, a cidadanía accede a través da súa app, identifica o recibo e despois escolle como medio de pagamento Bizum. Por exemplo, en lugar de tarxeta, polo que a axilidade que supón Bizum nas transaccións entre particulares desaparece. En todo caso, o Concello e o Goberno Municipal, en estreita colaboración ca Tesouraría, non ten problema en continuar, como está a facer, analizando as posibilidades de implantación coa vista posta nas facilidades de pagamento para o maior número de persoas, garantindo o automatismo dos procesos de cobranza. Obrigada, tempo para réplicas, señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Vostedes, BNG e Compostela Aberta, coa alcaldesa do BNG, tiveron unha oportunidade. Tiveron a oportunidade de gobernar esta cidade. Están tendo a oportunidade de xestionar esta cidade. E demostraron, haberá que ver as causas, ou non tiñan coñecementos para xestionar, non tiñan capacidade, non tiñan ganas, superouvos a situación, bueno, pois haberá que ver as causas, pero hai unha realidade obxectiva. Non xestionaron ben esta cidade. Non están a xestionar ben esta cidade. Isto non é de BNG, de PP, de Partido Socialista, de esquerdas, de dereitas, de máis nacionalista dun lado, menos nacionalista. É unha cuestión de persoas, de equipos, de capacidade, de pericia, de coñecemento, de planificación, de organización, de dedicación. Busquen as causas. Tiveron a oportunidade. Nos aínda non tivemos a oportunidade. Ninguén destes 11 concelleiros que ten vostede aquí, ningún, xestionou esta cidade. E demostraron que non foron quen de solucionar ningún dos problemas de xestión graves que arrastraba e que arrastra Santiago. Por lo tanto, terán vostedes tamén que facer unha análise de por qué neste tramo final de mandato, porque bueno, presentarán unha folla de servizos en materia de xestión, insisto, terán outras habilidades ou acertarían outras cuestións en materia de xestións, non acertaron. Non acertaron, non o fixeron ben. E insisto, non é dereitas, nin esquerdas, nin BNG, nin PP, nin PSOE, non ascritas, non vai deso. Vai de xestionar dunha cidade que funcione, dun servizos administrativos que teñan procedementos claros, que se fagan en prazo, que se cumpra a normativa. E aí non o fixeron ben, non o fixeron ben. E nós estamos preparados para liderar esa nova etapa, unha etapa tranquila, unha etapa con solvencia e con capacidade de xestión.
E o que traemos hoxe aquí, e expliqueino, é un símbolo. Lóxicamente non vai a solucionar todos os problemas, pero outras administracións estánse a actualizar. Esa administración que funciona a un clic, por que non? Por que non? Non é cuestión de botarse nada en cara, é unha realidade obxectiva. E vostede ten que recoñecelo. Este goberno ten que recoñecer que non fixo ben a xestión, dedicouse a outras cousas ou non era, bueno, pois a habilidade persoal, o que seña, pero non fixeron ben e non funcionou a xestión. E nós queremos abrir unha nova etapa, e para iso traballamos. Unha nova etapa onde haxa un único obxectivo, que Santiago volva a funcionar cun equipo con capacidade de xestión. Señora Castro, non ten, señora Abal, ten 20 segundos menos, cando queira. Gracias. A ver, desde o Grupo Socialista sempre dixemos que quizáis o maior proceso de cambio que viviu esta administración pública foi durante a legislatura pasada, coa implantación da administración electrónica. Pasamos no ano 2020, en plena pandemia, en outubro do ano 2020, de todo papel a prácticamente cero papel, e foi un proceso duro. En este sentido non quero perder a ocasión de agradecer o traballo e a implicación activa que moitos traballadores municipais tuveron durante este proceso. Algún dos cales está aquí e non quero miralo. Pero foi un proceso intenso, moi intenso e moi bonito, tamén é verdade. E, bueno, non exento de dificultades porque somos conscientes de todas as externalidades e todos os problemas que implicou todo isto. Dito isto, eu creo que durante a legislatura pasada fixemos a parte dura, a parte desagradecida, eu podo asegurar. Algúns incluso a costa da saúde, non estou falando de mí mesma, ni moito menos, porque, insisto, os protagonistas e os actores principais foron as traballadoras e traballadores municipais. E sempre dixemos que feita esta parte dura, pois que daba a parte bonita. A parte bonita que é a mellora continua. E para mellorar, evidentemente, hai que seguir traballando como formiguiñas en cada un dos procedementos, e para iso deixamos en funcionamento unha ferramenta que nos consideramos importante, que é a Oficina de Transformación Digital, que precisamente estaba destinada para esas cuestións, para a mellora de procesos, de procedementos. Os procedementos están constantemente evolucionando, pero tamén é necesario invertir, porque sin crédito, sin orzamento para esta finalidade, para a adquisición de novas tecnoloxías, porque isto funciona así, que nos vai a permitir aforrar custos. En outros ámbitos, pois sin ese impulso decidido por parte do goberno municipal neste ámbito que é esencial, pois a verdade é que bueno, non vou a decir que se perderá todo o traballo feito, porque estou convencidísima de que non, pero dende logo sí que asistimos a unha ralentización de un cambio que, bueno, que dende logo se impulsou definitivamente durante a legislatura pasada, un contrato que quero recordar unha vez máis, herdamos da época de Compostela Aberta, creo que Sanduro sendo concelleiro de modernización, con lo cual, con isto quero dicir que isto non é un tema dunha legislatura, senón é un acordo e un proceso de mellora continua e un acordo unánime por parte de todas as organizacións públicas. Señor César, cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Ben, como se veu unha proposición anterior, vostedes teñen ya alerxia á memoria. Non lle gusta que lle lembren as cousas. Vostedes gobernaron esta cidade e foi un gran exemplo de xestión. Ese sí que foi un exemplo de xestión magnífica. Foi o mellor exemplo de xestión que tivo esta cidade. Dito isto, vostede creo que non sabe moi ben de que está falando cando fala de Bizum. Pensan que é mandar un Bizum desde o seu teléfono. Implantar este sistema supón que das 4 entidades bancarias témonos que quedar con unha. Supón que das 2 pasadeiras de cobro temos que quedarnos con unha. Entón, isto non é un cambio aséptico, non é mandar un Bizum desde o seu teléfono. Isto ten consecuencias para a cidadanía de Compostela. Pode que haxa
máis cidadáns que poidan pagar os seus tributos e os seus recibos a través de medios electrónicos que implantando o Bizum. Eso é o que pode acontecer. Polo tanto, non é baladí que lle dediquemos tempo a estudar esta cuestión e ila implantando correctamente. E despois xa Non interrompan. Para rematar, o que é rechamante é o seu último parágrafo da exposición de motivos. Leo textualmente. Resulta rechamante que mentras numerosas administracións avanzan nesta dirección, o Concello de Santiago continúe sen ofrecer esta posibilidade aos composteláns. Vostedes levan gobernando en Ferrol unha chea de tempo. Teñen implantado o Bizum en Ferrol? Téñeno? Pois... Por favor, deixen rematar a intervención ao señor César. Non teñen uso da palabra, señor Ben. Continúe. Ese é o carácter democrático que teñen vostedes, verdade? Bueno, dito isto, que cantas cidades galegas teñen implantado o Bizum? Cidades galegas superiores en poboación, como pode ser Coruña, ou como pode ser Ourense, non o teñen implantado tampouco. Non é verdade que a maioría das administracións o teñan implantado. Esa é unha das falsidades que vostede tamén emitiu durante a súa primeira intervención. Dito isto, decir que vamos a seguir intentando implantalo, pero coas máximas garantías e sin que moita da poboación de Compostela perdan a posibilidade de seguir relacionándose con medios digitais con este Concello. Moito obrigado. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a implantación do sistema de pago Bizum no Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor, grupos municipais, Popular, Socialista, concelleiras e concelleiro non escrito. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. Ben, facemos unha pausa agora até a 1:10.
Ben, retomamos a sesión no punto en que quedaramos, que neste caso é unha nova proposición, unha proposición presentada polo concelleiro non adscrito Gonzalo Muiños Sánchez para a facilitación do acceso á rede de abastecemento de auga nos lugares de Agualada e a Torre. Entón, cando queira, señor Muiños. Sí, bo día de novo. Esta proposición, pois a min costoume metela, porque antes se falou moito do tema do vicio, da administración electrónica. Eu non sabía presentar proposicións, eu necesitei 5 firmas para poder presentar esta... Por eso, xa que todo é agilizar pois, a administración electrónica, realmente eu necesitei 5 firmas co meu código de certificado para poder presentar unha proposición, porque eu non sabía, non? Pois esta proposición ven a coalición un pouco, que supoño que nos chegou pois, este escrito pois, a todos os que formamos partes da corporación, os distintos grupos, por esa preocupación que ten pois, a Asociación de Veciños de Marantes por as dificultades pois, que están a ter. Eu me imagino pois, que este escrito leu vostede, alcaldesa, non sei se mantivo xa unha conversa pois, con eles ou non. Nos aquí o que traemos consensuado pois, con eles é que desas obras iniciadas no presente ano que tiñan como obxectivo pois, mellorar a rede de abastecemento, aproximadamente 70 vivendas da zona, cunha ampliación da mesma, algo que non se pode, pois, o mellor comentar, xa que todo o que supoña pois, un aumento pois, da calidade da vida da veciñanza pois, é ben recibido. O que pasa, o problema aquí é que así coidamos que a supervisión pois, das obras non remata pois, hasta que as demandas da veciñanza estén resoltas, especialmente cando implican algo como é un servicio básico como é a auga. Coido que a día de hoxe segue habendo vivendas que non teñen acceso a ese servicio. Algúns motivos son por exceso de informes que se exixen para conseguilo, sobre todo despois dunha inversión tan importante de máis de 800.000 euros, coido que temos que facilitar pois ao máximo pois os veciños pois que podan pois cumplir pois a legalidade e realmente ter acceso pois a ese servizo. E que sí que quero deixar algo claro, non estou cuestionando que existan trámites administrativos nin que se solicite determinada documentación para acceder pois ao servicio. O que sí podo cuestionar algo pois é esa falta de información, porque hai veciños maiores e, sobre todo, de acompañamento a estas persoas afectadas por parte do equipo de goberno ou incluso hasta dos técnicos municipais. É que esta non é a única barreira, senón que, ademais, hai veciñas e veciños os que se lles exixe adaptar as súas instalacións, as cales foron realizadas conforme a normativa vixente no momento da súa execución e que agora pois supón un esforzo económico importante e difícil. Coidamos que é necesario solventar pois esta conxuntura canto antes. Os veciños levaban demasiado tempo pois esperando e debemos dar pois respostas claras e de aí pois aí van os distintos acordos desta proposición, como é atender as demandas da veciñanza, revisar e adaptar as condicións actualmente exixidas, co objetivo de facilitar o acceso á mesma ao servicio de resolver estas situacións pendentes mediante criterios claros, proporcionados e coherentes coa realidade da zona e, se é necesario, pois, habilitar, que coido que sí que é importante, ese espazo de asesoramento e incluso acompañamento técnico ás persoas afectadas con fin de informar e facilitar a tramitación e documentación requerida e poder resolver as distintas incidencias que poidan surdir durante todo o proceso. O que hai que buscar é como se amortiza realmente pois esta obra. Canto maior número de veciñas e veciños pois poidan estar ir a esa rede de abastecemento, pois eses máis de 800.000 euros serán totalmente pois amortizados. Grazas. Grazas, señora Val, cando que? Gracias, alcaldesa. Bueno, todos os grupos municipais e tamén o goberno municipal recibiu o escrito da Asociación de Veciños das Pedras de Marantes o 22 de xuño de 2026.
escrito no que se basea esta proposición presentada polo compañeiro Gonzalo Muiños, porque o certo é que non podemos esquecer que a execución destas obras e como se pon de manifesto destas obras tan importantes para ampliar a rede de abastecemento neste caso o rural norte a Agualada e aos lugares da Agualada e da Torre, pois está sendo bastante problemática. Aínda que valoran positivamente, como evidentemente os valoramos todos, pois a mellora deste servicio básico e a ampliación do abastecemento nestas zonas do rural norte, pois as condicións establecidas, ou as condicións existentes para poder conectarse á rede, pois están sendo cando menos excesivamente complexas e tamén custosas. Entre estes condicionantes, as que relaciona a Asociación de Veciños no seu escrito, pois a necesidade de obter a autorización de Augas de Galicia relativa aos vertidos das fosas sépticas, os elevados custos de adaptación das instalacións de saneamento existentes á normativa estatal, a tramitación de licencias municipais, tamén a solicitude de informes sectoriais tanto de patrimonios de Estado como da Dirección Xeral de Patrimonio, tamén a aplicación inmediata de requisitos actuais ás vivendas antigas, mesmo tamén, como se pon de manifesto no propio escrito, aquelas persoas que conseguiron completar o procedemento para conectarse á rede municipal, pois manifestan o seu descontento polos obstáculos que se viñeron atopando no seu camiño. E esta situación pois pode provocar, ou nesta situación corrimos o risco de que se produza o que dice a asociación no seu escrito, que unha infraestructura que ascende, creo que con IVA incluído, en torno a 800.000 euros, pois corra o risco de quedar infrautilizada. E isto realmente é un problema. Que pide a Asociación de Veciños de Manante, e reproduce o compañeiro Muiños nesta proposición? Pois cuestións importantes que evidentemente hai que analizar se é viable. Revisar e adaptar as condicións establecidas para a conexión á nova rede de abastecemento. Xa sabemos que moitas destos criterios ou destos condicionantes veñen impostos pola normativa existente, con lo cual igual non é posible esa revisión, pero si o millor o tratalo, pois estirar o marco legal o máximo posible para que a actuación administrativa os axude o máximo posible dentro do marco legal existente. Creo que me están entendendo perfectamente. Tamén piden simplificar e coordinar trámites administrativos. Isto é perfectamente viable. Sabíamos, cando licitamos este concurso e a vista do disposto no prego de prescripcións técnicas, que esta obra iba a ter importantes afeccións, porque conflúe competencias de estradas, conflúe competencias de patrimonio, Augas de Galicia, con lo cual sabíamos que iba a ter importantes afeccións, polo que vemos moi acaído o punto 2 da proposición que presenta o compañeiro Gonzalo Muiños, porque sí que é verdade, nestos casos nos que hai tantos trámites de por medio que a unha propia administración lle custa cumplimentar, máis aínda poñámonos no sitio das veciñas e veciños que queren facer esta conexión á rede de abastecemento e cumplir coa normativa, porque realmente nos falamos con eles e o que piden é, sí, claro que son conscientes de que queren cumplir a normativa, claro que son conscientes de que teñen que pagar tasas, pero por favor que se lles acompañe en este proceso, porque o certo pois está sendo a verdade máis tortuoso do esperado. Vamos a votar a favor. Simplemente puntualizar en relación co punto 1 que somos conscientes que é algo que pide a Asociación de Veciños, que hai que revisar e adaptar as condicións. As condicións entendemos que son as impostas pola normativa, pero o que sí creo que debemos facer é o que pide a propia asociación no seu escrito. Por eso a veces hai que estirar o marco normativo máximo posible para
satisfacer os intereses públicos. A Administración non debe limitarse a realizar unha aplicación estricta e automática da normativa. Iso dice a asociación no seu escrito, que nos parece moi interesante este parágrafo, sino que debe procurar solucións proporcionadas, viables e coherentes co contexto existente. E isto é o que pedimos dentro do Grupo Municipal Socialista en relación co punto 1. E en relación co punto 2, pois nada que decir, totalmente de acordo, calo que hai que acompañar as veciñas e veciños na súa relación coa Administración, pero máis se cabe nestes casos nos que conectarte a un servicio esencial como é o abastecemento, pois está se convertindo pois nun camiño tortuoso e cheo de atrancos que por outro lado eran totalmente previsibles, como se deduce do prego técnico do contrato. Grazas, señora Val. Ten a palabra a señora Lueiro, cando queira. Ben, bo día de novo. Coincidimos na necesidade de dotar de servizos básicos á veciñanza e para iso traballamos na ampliación da rede municipal de abastecemento. De feito, en Frades, que tiñan as mesmas normas e os mesmos problemas, accederon todos e deronse de alta todos e todas. Quero facer antes de nada unha aclaración sobre a exposición de motivos da proposición que estamos debatendo, porque compre indicar que o que temos que facer temos que facer as cousas con todas as garantías legais, e non se trata de por barreiras á veciñanza, non se trata de falta de planificación, non se trata de falta de información, pero tampouco de enganar a cidadanía. Como digo, temos que facelo con todas as garantías legais. E no parágrafo segundo, a aclaración que quería facer é que no parágrafo segundo da exposición de motivos expón o propoñente. Deron comezo as obras de ampliación da rede de abastecemento que contaron cun orzamento de 849.958,16 euros financiados íntegramente pola Deputación da Coruña, mentres que no parágrafo 7 pon que a inutilización dunha infraestructura pública financiada con recursos municipais. E vou aclarar, a achega da Deputación son 768.532,35 euros e do Concello 199.871,71 euros. Ben, dito isto, as competencias en materia de augas son estatais e no caso que nos compete están delegadas en Augas de Galicia, que desenvolve a través do Plan Hidrolóxico da Demarcación Hidrográfica de Galicia Costa. No caso desta obra, onde existen establecementos con uso predominante distinto á vivenda e segundo o exixe o Regulamento Municipal de Abastecemento, requíreselles que adapten as instalacións existentes á normativa para poderen conectarse á rede municipal. Se nos referimos á tramitación de licencias urbanísticas, o regulamento non permite conectar parcelas que non acrediten a súa situación de legalidade urbanística. As parcelas catastrais, con uso predominante de vivenda, construídas con anterioridade ao 1 de xaneiro do 2003 e non reformadas con posterioridade á legalidade urbanística, poden acreditalo cunha declaración responsable, segundo o modelo facilitado á veciñanza. Non se están requerindo informes sectoriais de outras administracións para a execución da obra municipal nin das acometidas, para o que xa se conta coa autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. O resto de actuacións que cada particular queira realizar no interior da súa parcela están suxeitas ás autorizacións que correspondan segundo a súa natureza e a normativa. Respecto dos custos elevados, durante a fase de coordinación coas obras municipais, as acometidas teñen un orzamento medio idéntico segundo o cadro de prezos municipal. Son 492,01 euros con IBE para todas. Esta cantidade non inclúe o movimento de terras e a reposición do pavimento da gavia, xa que se asume na propia obra municipal. As instalacións interiores teñen o mesmo tratamento que en calquera outra acometida. Segundo o regulamento de instalacións interiores, teñen que cumprir a normativa técnica aplicable no momento da solicitude e acreditalo mediante certificación dun instalador autorizado, que é dicir, un fontaneiro ou unha fontaneira. Dentro do posible, dáselle cobertura ás vivendas próximas, que segundo a Asociación Veciñal eran 7 máis, que destas 7 solicitaron o 4 e 3 xa están en disposición de resolverse. Sobre os criterios claros, proporcionados e coherentes, o regulamento xa ten en conta as diferentes realidades e prevé declaracións responsables por antigüidade das vivendas ou por sistemas de depuración autónomos dificilmente inspeccionables. Respecto disto, non temos coñecemento de que para ningún requerimento se presentasen alegacións. Respecto de habilitar un espazo de asesoramento e acompañamento técnico para as persoas afectadas, compre insistir en que xa existen oficinas de atención ao público presencial ou telefónica da entidade xestora do servicio. Por parte de Servizos Básicos do Concello, aténdese e respóndese calquera consulta por cuestións concretas sempre por escrito para que exista ou quede constancia.
Tamén mantivemos 2 reunións presenciais no local sociocultural, unha antes do comezo das obras e outra posterior a recibir ese escrito da Asociación de Veciños. Estas reunións foron con técnicos nas que se respondeu a todas as cuestións ali formuladas. Aínda así, estamos a favor, como se di na proposición, de facilitar e incrementar medios de información e asesoramento o máximo para a veciñanza. Dito isto, solicitamos a votación por puntos porque apoiamos a segunda cuestión. Na primeira, a nosa será a abstención. De momento, máis nada. Señor Ben, cando queira. Gracias. Bo día, alcaldesa. Compañeras e compañeros de Corporación, bueno, nos anunciamos que imos a votar a favor da proposición que presenta o señor Muiños. É verdad que é unha boa nova que teña chegado a auga Marantes despois de tantos anos. Chegou a auga Marantes a 2 lugares de Marantes, a Torre Augalada. Cabe recordar que Marantes consta de máis lugares tamén. Entendo que é unha boa nova esta, haberá que planificar cara ao futuro para que esa mesma auga chegue a Gosende, Vila Fernández, Ramil, Cortos e a Rúa Travesa. En todo caso, a mí hai 3 termos que quero os incidir neles, non? Que primeiro é a planificación, o segundo é o acompañamento a xente e o terceiro é a axuda que se poida prestar. Por que digo planificación? Porque cando se fai unha inversión de 850.000 euros de cartos públicos, independentemente se sean de Deputación ou do Concello de Santiago, iso é unha boa nova por unha parroquia, non cabe dúbida que é así. Pero unha vez que está proxectado esta inversión e se fai este traballo, non habería a posibilidade de analizar ou valorar a posibilidade de que na mesma roza que se fai abastecemento de auga que quedera previsto o saneamento da mesma. É dicir, a Augalada e a Torre non teñen saneamento municipal. Faise unha obra e unha inversión para dotala de abastecemento de auga. E non se prevé en ningún caso deixar metidos os tubos ou preparalo para que posteriormente haya unha obra de saneamento que abarate moitísimos custes e o tempo de realización. Falta de planificación, a meu xuizo. Hai outros lugares da parroquia de Marantes que teñen saneamento e non teñen abastecemento. Unha vez que se fai esta obra na Augalada e na Torre, repito, boa nova, parabéns por esta iniciativa, tiña que estar previsto quedar contemplado e metidos os tubos do saneamento. Isto é obvio. Como digo os rapaces ahora, é tan obvio que non merece nin a pena decir obvio. É que é así. Falta de planificación total. A xente é xente maior, moita que iba ali. É verdad que estas son as ordenanzas de zona urbana, nestes lugares na parroquia de Marantes, pero no catastro había contemplados usos que eran agrarios. A día de hoxe non é así. A xente hai que explicarlle as cousas, porque estamos correndo o risco de que unha inversión tan importante como esta, quizá máis importante na parroquia de Marantes en moitos anos, quede non en desuso, pero quede moito menos usada do que sería ou tería a posibilidade de usarlo. Eu, de verdade, lles invito no futuro a planificar as cousas un pouco mellor. Non é dicir, non se trata de, a meu xuizo, cando todos estamos de acordo en que queremos dotar de abastecemento e saneamento a todas as parroquias de Santiago de Compostela, e todos somos conscientes, sabemos perfectamente que eso non se pode facer por obra por un milagro, por obra de magia, é imposible. O que hai que facer é planificar como se fan os traballos e demais. Eu vos invito a eso. Por favor, falen ca xente, ali hai xente maior que está tan cansada de non ser capaces de cumplimentar os trámites que ao final van dicir, eu auga xa teño, que teño pozo, saneamento xa teño, que teño a fosa séptica, pois non me conecto que me están toleando. Estamos perdendo unha oportunidade histórica de dar un servicio que é importante, que teñamos que dar, porque entre outras cousas en zona urbana é unha obriga municipal dar servizo de auga e dar servizo de saneamento. É unha obriga que temos nós como Concello dar en zona urbana, con licencia urbana, estos servicios. Entonces, volvamos atrás, demos a pause, volvamos a falar ca xente, se é preciso, pois non son tantas casas, cos que non están conectados, expliquémoslle como se fai e acompañémoslos de verdad para facelo. Porque de nada vale facer inversións potentes se esas inversións realmente non melloran a vida das persoas. Por ahora nada máis e gracias. Grazas, señor Ben. Tempo para o señor Muiños. Sí, non imos aceptar pois a votación por puntos porque coido que os acordos están moi claros, non? Realmente o que digo primeiro punto instar o goberno a atender as demandas da veciñanza e incluso falamos de resolver as situacións pendentes, falaba a propia concelleira de que estamos falando de 7 casos, pois hai que resolver esos 7 casos. E o segundo o punto do acordo, pois
é o que estamos todos a decir, non? Xente maior, que toda esta serie de trámites pois son complexos, pois esa axuda, ese asesoramento. E quero deixalo así bastante claro, non? Non estou cuestionando que existan trámites administrativos nin que se solicite determinada documentación. O dixen na miña primeira intervención. E todo tense que facer respecto pois a legalidade vixente. Pero realmente unha inversión tan potente como esta no rural, canto máis veciños poidan ir a rede de acometida, pois será moito mellor. E tamén coincido que foi unha mágoa que realmente non se houbera feito ese tema que comentou antes Evaristo para aproveitar esos recursos públicos. Aí, pois, temos que entonar as miñas culpas, porque este proxecto xa tamén é un proxecto anterior, entón, pois, sí que entonar a parte de culpa que poidéramos ter, pois, no seu día por non ter previsto, non? Pero sí, a día de hoxe isto ainda se pode solucionar e que haxa unha pequena partida que se pode incrementar para realmente solucionar este tema, pois adiante. Gracias. Grazas, señora Val. 2 minutos e 15 segundos ten. Nada, bueno, a demanda da Asociación de Veciños, a demanda das veciñas e veciños destos lugares, dende logo, creo que está totalmente fundamentada. Non son tantas as vivendas susceptibles de conectarse á rede de abastecemento, con lo cual, eu creo que neste caso, o Goberno Municipal o que ten que facer é ir porta por porta, veciña por veciña, veciño por veciño, analizando a situación, porque, de verdade, o máis importante é que esta infraestructura non quede infrautilizada e dea servicio de abastecemento de auga, neste caso, ás veciñas e veciños do rural, porque é unha demanda histórica, xo sabemos todos. E hai casos como o que comentaba o concelleiro do Partido Popular. Claro, hai fincas que no seu momento foron de uso agrario, claro, e estánlle exixindo requisitos que evidentemente non se corresponde coa realidade de usos na práctica que teñen esos espacios. Entonces, que hai que facer? Bueno, pois moitas veces a xente propietaria destas fincas pois é xente maior, xo sabemos. Hai que axudalos, hai que acompañalos en cada un dos trámites administrativos que teñen que facer para o fin último que garantizar que se poidan conectar á rede de abastecemento e, bueno, pois en última instancia, pois o éxito desta obra municipal. Nada máis, vamos a votar a favor, como dixemos anteriormente. Señora Lueiro. Ben, pois nada, eu insistir en que estamos facendo xa, atendendo todas as demandas dentro do normativamente posible, estamos a favor da máxima facilitación, facilitar e informar. É unha obra de 1 millón de euros, ben o decía Gonzalo, é unha obra que ven de atrás, pero son proxectos distintos, o abastecemento, o asenamento con condicionantes distintos. Estamos construindo unha rede que é troncal e a partir de aí vanse poder conectar a outras redes que se construan no futuro. Insisto en que nós sí que estamos acompañando a veciñanza porque non temos ningún problema en ir ás veces que faga falta e falar casa por casa, como di Evaristo, pero nós vamos a absternos porque o primeiro punto creemos que son casos particulares e non podemos votar a favor dese punto. Señor Ben. Gracias, alcaldesa. Bueno, espero que así sexa, que se fale que asento, importante que isto se solucione despois de unha inversión tan importante. Repito, é unha mágoa que non quedara solucionado o tema do abastecemento porque houberan matado 2 páxaros dun tiro con moi pouca máis inversión. En todo caso, señor César, quero dirixirme a usted ahora porque antes de traicionar o subconsciente, e a min gústame a xente que ten algún erro, pois de algún xeito, sin mala fe, matizalo e dicir o subconsciente por un motivo. En Ferrol non fai moitos anos que goberna o Partido Popular, fai moitos anos que gana o Partido Popular. De feito, do ano 2011 ganou interrumpidamente o señor Rui Barrera todas as eleccións. Pero só gobernou cando tivo maioría absoluta, no ano 2011 hasta 2015 e agora no 19, do 23 ou 27. Este é un exemplo perfecto, xa non vou falar máis do pleno, para que a xente de Santiago tamén saiba o que pode pasar. Si queremos que haya un cambio de goberno,
o señor Varela ten que ter un resultado que lle permita cambiar o goberno. Gañar non é suficiente, hai que quitar a maioría absoluta para gobernar. Mais nada, moitas gracias. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo concelleiro non adscrito Gonzalo Muñoz Sánchez para a facilitación do acceso á rede de abastecemento de auga nos lugares de Agualada e de A Torre. Votos a favor, concelleiro non adscrito, Grupo Socialista e Grupo Popular, votos en contra, non hai, abstencións, grupos municipais, BNG Compostela Aberta, apróbase. Pasamos á seguinte proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o contrato do Servizo de Axuda no Fogar de Santiago e de apoio ao persoal deste ante a situación de incumprimento das súas condicións salariais. Señora Otero, cando queira. Bo día a todos e a todas. Hoxe traemos a este pleno unha proposición relativa a un servicio básico municipal de titularidade municipal. Falamos do Servicio de Axuda no Fogar, axudicado no ano 2024 por un importe de máis de 12 millóns de euros para 2 anos. A día de hoxe, este contrato está prorrogado, unha prórroga recorrida pola entidade axudicataria e que ven arrastrando unha serie de problemáticas que inciden tanto no persoal que presta o servizo como nas persoas usuarias que o reciben. Falamos de o persoal que presta o servicio con condicións laborais minguadas, vivindo día a día na incerteza, coa inseguridade do seu futuro laboral. No mes de xuño recibiron a nova que non ían recibir a paga extra, que o persoal que deixara o servizo no mes de xuño non ia cobrar nin finiquito, nin parte proporcional de vacacións, nin paga. Fai unha hora, precisamente, unha traballadora do SAF mandoume un mensaxe, literalmente, todo segue igual, sen extra e sen pregos. Hoxe, 21 de xullo de 2026. Segunda problemática, a sustitución do persoal. As fin de semana, distintos servicios vense suspendidos por falta de persoal, o que supón non prestar un servicio que a persoa ten recoñecido e que xera un grave perxuízo tanto para a persoa usuaria como para as súas familias. Moitas delas, o venres, reciben unha chamada dicindo que non van a ter o servizo fin de semana. Outra problemática, os servicios complementarios suspendidos desde o mes de abril. Problemáticas constatadas por as propio persoal traballador e por familias usuarias deste servicio, non problemáticas inventadas por esta persoa que está a falar. Estamos ante incumprimentos contractuais, ante unha deficiente supervisión da execución do contrato. O Concello é responsable da execución deste contrato, así como de todos os contratos. Debe velar por o cumprimento de todas as condicións de todos os contratos. Se o Goberno municipal era coñecedor das incidencias das que viña adolecendo este contrato e da vontade da entidade de non seguir co contrato, por que non licitou con tempo unha nova licitación e optou por a prórroga, reiteramos, unha prórroga recorrida por a propia entidade. Unha vez máis, chegamos tarde. Lembremos que a reforma da Lei de Dependencia actualmente en debate parlamentario incidirá nas prestacións do Servicio de Axuda no Fogar. Como se van a cumprir novas prestacións cando as actuais non se están a cumprir? Este Goberno municipal autocalifícase sempre de social, de defender o público, de ter os orzamentos sociais máis altos, pero a situación é a seguinte: o contrato do SAF con máis orzamento, pero en detrimento progresivo na calidade da prestación, con cada vez máis incidencias e queixas relativas ao seu funcionamento. Un goberno que se autocalifica de social, pero que permite o incumprimento das condicións laborais do persoal adscrito a este contrato. Estamos ante un BNG e unha Compostela Aberta que, cando estaban na oposición, reclamaban o cumprimento das condicións laborais das traballadoras do SAF, pero que agora no goberno o permite. Estamos, pois, ante unha fiscalización e control deficiente ou inexistente da xestión do contrato do SAF, que se suma ao suspenso deste goberno no apartado de contratos dos centros socioculturais, contrato de transporte, de agua, contratos dos aparcadores das prazas de Galicia de Vigo, contratos das obras da Rúa García Lorca e demais familia contractual moribunda deste Concello. Non imos reincidir sobre o evidente por todos coñecidos. E que decir do contrato de xestión do Centro Integral para Persoas en Fogar de Belvís, un dos proxectos estrela deste goberno, anunciado ano tras ano e que ven de quedar deserto, é dicir, nen despertou o interese de ninguna entidade. En 1981, Gabriel García Márquez publicou Crónica de unha muerte anunciada.
Este referente literario serve hoxe como analoxía deste goberno municipal. A morte anunciada non é outra que un agotamento deste goberno que, tras anos de mala ou ineficiente xestión, encamiñase cara a unha caída que o propio goberno non detén. A este goberno é moi acaído o título dun artigo Autopsia dun poder que non se enterou da súa morte. Polo tanto, presentamos esta proposición sobre a premisa da cultura da toma de decisións basadas na evidencia, na mellora da transparencia e na rendición de contas, pois gobernar implica rigor, garantir a execución correcta dos contratos e, en definitiva, a calidade da prestacións. Moitas gracias. Grazas, señora Álvarez, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa, e bo día a todas e a todos. Pois, efectivamente, el servicio de axuda no fogar pues, es uno de los pilares fundamentales dentro del sistema de servicios sociales. Servicio público esencial que permite que muchas personas dependientes o con un estado de vulnerabilidad puedan permanecer en sus hogares con dignidad. Insisto, permanecer en casa con dignidad y con la atención que necesitan. Si no se da apoyo a la red familiar, es complicadísimo que las instituciones puedan dar el manejo adecuado a estas personas que necesitan apoyo. Es fundamental mantener esa red familiar y apoyarla. La situación que estamos conociendo en los últimos meses pues resulta totalmente preocupante. Que los trabajadores del SEAF no estén percibiendo retribuciones, lo que legalmente le corresponde, en un problema que no solamente afecta a los derechos laborales, sino que también aquí lo que está en cuestión es que se está perdiendo la estabilidad y la calidad de un servicio que es imprescindible para todas las familias usuarias de este servicio de nuestra ciudad. Ninguna administración, ninguna, debe permanecer ajena cuando se están produciendo incumplimientos que afectan a la sostenibilidad de un servicio público de estas características y tan sensible. Pero además, la compañera Yolanda pues ha señalado muy bien, hay que añadir falta de sustituciones los fines de semana, falta de servicios esenciales, dificultades para garantizar la continuidad, lo que pone de manifiesto pues ejercer un seguimiento riguroso de este servicio contratado. El Ayuntamiento, pues como titular del servicio y el responsable de esta supervisión, debe velar por el estricto cumplimiento de las obligaciones que han sido asumidas por la empresa adjudicataria. Es por todo esto por lo que mostramos el acuerdo total con esta moción, con el ánimo tanto de apoyar a las familias, usuarios y familias como trabajadores afectados, y que además pues también apoyamos esa transparencia que debe mostrar el Gobierno municipal sobre el grado de cumplimiento del contrato que hay establecido. Muchas gracias. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todos e a todas. Eu quería, en primeiro lugar, deixar claro unha cuestión, que é que o Goberno local, como non podía ser de outra forma, manifestamos durante estas semanas de forma reiterada o noso apoio ás traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar e exiximoslle á empresa, a UTSIAD 24 Asistencia, que cumpra coas súas obrigas laborais que ten coas súas traballadoras e que abone canto antes esa paga extra do mes de xuño que está pendente de cobro. Así se trasladou en múltiples reunións que se mantivo coa empresa, chamadas, así como na reunión a tres bandas que tivemos o Concello, a empresa e o Comité de Empresa. Así que reitero, para que non quepa ningún tipo de dúbida, as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar teñen todo o apoio do Goberno municipal e o Concello de Santiago fará todo o que está contemplado nos pregos e na legislación vixente para atender esta situación e para que se cumpran esas obrigas que ten a empresa. Considero positivo que o apoio ás traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar sexa un apoio unánime da Corporación Municipal,
porque esta situación, lamentablemente, agora a estamos a vivir en Santiago, pero case a diario vemos noticias nos xornais en diferentes localidades, en diferentes concellos, que nos leva a unha reflexión de como funciona o servizo da axuda no fogar en xeral, en como funciona o sistema e de como teñen denunciado en diferentes ocasións as traballadoras, un sistema que precariza e que non está pensado para atender os cuidados como debera. Pero este é outro debate que nos podía levar máis tempo, un debate vinculado, pero outro. Sobre a situación do SAF en Santiago, señora Otero, nestas últimas semanas complicadas, porque eu teño trasladado públicamente que a situación non é a que debera, que a situación é preocupante, mantivemos múltiples xuntanzas, tanto coa empresa, coa UTSA 24, asistencia, como coas traballadoras. Unha delas con todas as partes implicadas. En esa reunión foi moi evidente, e creo que todas as persoas que estábamos nesa reunión marchamos ca mesma impresión, foi moi evidente a vontade do Concello de Santiago e a vontade do Departamento Técnico do Concello de Santiago para que esta situación se resolva. E tamén foi moi evidente que esta situación non está provocada polo Concello de Santiago por diferentes motivos. O primeiro, o Concello de Santiago está o día no pago das facturas con esta empresa. Paga rigurosamente cada mes esas facturas. Por tanto, se a UTE, se a 24 Asistencia ten un problema transitorio de tensión de tesorería, como argumenta, esta non se debe á relación co Concello de Santiago. Tamén foi evidente que a UTE asinou un contrato, como ben dixo vostede, o 1 de xuño de 2024. Un contrato que contemplaba 2 anos de contrato máis un de prórroga. Legalmente, un de prórroga. Eso foi o asinado por esta empresa. E os contratos están para cumprirse, tanto no que ten que ver cas obrigas laborais cas traballadoras como que ten que ver cas obrigas cas usuarias. Un ano de prórroga. Fixemos unha prórroga ante esta situación só de 5 meses, porque a nosa vontade efectivamente é licitar canto antes este contrato. Niso levamos meses traballando, iso anunciamos cando se aprobaron os orzamentos do Concello que estaba contemplada unha nova licitación e temos ese expediente en tramitación interna. É certo que tivemos que facer reaxustes no expediente que nos obrigou a retrotraernos, porque unha vez iniciado o expediente entraron en vigor cuestións que afectaban tanto os pregos como o estudo económico, pero esperamos que nestes momentos, como decía antes, está en tramitación interna, teñamos noticias pronto ao respecto. Eu sei que vostede, todos os que están aquí presentes, ao mellor fora non, pero vostedes, todos os que están aquí presentes, saben perfectamente que un inicio dunha licitación non comeza mañá, porque a concelleira, a alcaldesa ou o departamento diga comeza mañán, senón que ten moitos meses detrás de traballo de diferentes departamentos. Mentras non hai nova licitación e, por tanto, nova empresa, insisto no que decía antes, e que dicen desde o primeiro momento, desde que saín públicamente a dar declaracións, os contratos asinados coas administracións están para cumprirse, tanto no que ten que ver coas obrigas laborais, coas traballadoras, como que ten que ver coas obrigas coas persoas usuarias. E o Concello de Santiago adaptará as medidas contempladas nos pregos e na legislación vixente para que a empresa cumpra con esas obrigas. Résteme o que me pase da segunda quenda, señora alcaldesa. En relación á súa proposta, señora Otero, publicar a información na web municipal, facer análise e publicar a información. A análise, por suposto, está feita, porque non existe ningún tipo de deixadez por parte do Departamento Técnico. De feito, pareceme casi ofensivo, porque eso non vai contra o cargo responsable político, senón cara o traballo técnico. A análise está feita. Tense que publicar na página web? Pois, despois de moito debate e consulta con diferentes departamentos municipais, consideramos que esa opción de publicar unha información na que existen datos sensibles, datos que están recollidos na Lei de Protección de Datos, non é o mellor modo. Non sei cal é o objetivo tampouco da proposta, porque, insisto, ante unha información de incumprimentos, sabe vostede ben que o que corresponde é abrir un expediente de penalidades seguindo o procedemento garantista e de forma moi rigurosa que contempla a legislación. E a ese procedemento, ten un procedemento.
que está reglado. E, por tanto, pois o da publicación na web non forma parte desa cuestión. Entendemos que poda atender e que pode ir en contra de algún artigo da Lei de Protección de Datos. E remato xa. Busquei a ver se esta proposta que nos fai se pusera en marcha en outros concellos, porque tal vez pois había algún tipo de iniciativa nese sentido. En todos, incluso nos gobernados polo Partido Popular, que tamén teñen incidencias no SAF, e ningún deles atopei este procedimento. Si, por suposto, outros procedimentos que están recollidos nos pregos e que este Concello, como anunciou desde o principio, pois atenderá. Polo Partido Socialista, señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, pois nos queremos abordar esta proposición desde tres aspectos básicos. En primeiro lugar, en relación co contrato que está en vigor, como ben se dixo neste pleno, pois o contrato foi adxudicado en abril de 2024 por máis de 12 millóns de euros con un prazo de duración 2 anos e 1 ano de prórroga. E, bueno, a vista das informacións que vamos coñecendo tamén, despois de falar coas traballadoras, esencialmente traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, pois o certo é que o Goberno municipal debe aclarar se se está a facer un adecuado seguimento do cumprimento do contrato. E digo isto tanto desde a óptica do dereito das traballadoras e traballadores do servicio, esencialmente pois no dereito a cobrar puntualmente a súa nómina, pero tamén no dereito das usuarias e usuarias do servicio. Tal e como anunciou o Goberno municipal, a oferta da empresa incorpora pois protocolos para a xestión de incidencias e sustitucións, incorpora un equipo de 3 auxiliares por zona, coñecidas previamente por cada un dos usuarios, incorpora tamén persoal específico para fins de semana e festivos, incorpora tamén un auxiliar de garda para cubrir ausencias, tamén incorpora formación específica para o persoal e, como sabemos, tamén incorpora uns servicios complementarios, unhas horas mínimas para cada anualidade. Porque o certo é que despois de falar coas traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar e despois tamén de todas as incidencias que viñemos coñecendo nestes últimos meses nos medios de comunicación, pois o que nos atopamos é que non se está cumprindo coas traballadoras e traballadores. Todos sabemos que a paga extra do mes de xuño a día de hoxe aínda non se aboou, tiñase que aboar o 15 de xuño, non sei se a empresa está xogando coa cláusula que establece o contrato, que establece causa de resolución unha vez que transcurran 2 meses desde que non se pagou. Nese caso, o mellor, nos próximos pregos, hai que afinar ben esa cláusula de resolución do contrato, porque está sendo unha tónica bastante habitual por algunhas empresas contratistas. E, por outro lado, en relación coas usuarias e usuarios do servicio, pois, según nos trasladan, insisto, según se nos trasladan e entendemos que é algo que debe verificar e aclarar o Goberno municipal, pois non se está cumprindo parte da oferta da empresa. Non están cumprindo o equipo de 3 auxiliares por zona, previamente coñecidas polas usuarias, según nos trasladan. Eso nunca se puso en marcha, simplemente estamos trasladando información que nos facilitaron as traballadoras do SAF, con lo cual nos o único que pedimos é que se aclaren todos estos extremos. O persoal específico para fin de semana e festivo, pois parece que tampouco se está cumprindo. Os protocolos para a sustitución e para as incidencias, pois a vista está que están fallando. De feito, quedan servicios sin cubrir, porque a empresa non está cumprindo o protocolo que incorporou no sobre B no que recibiu, por certo, como di a proposición do Partido Popular, unha puntuación moi amplia. E, de feito, pois as baixas non se están a cubrir, as baixas médicas, as baixas de vacacións, os días libres, non se están a cubrir, e o resultado pois é un pouco o que coñecemos todos. En relación cos servicios complementarios, todos sabemos a explicación que fixo a tenente da alcaldesa e concelleira de Servicios Sociales en relación co tema de fisioterapia. Entendemos que a día de hoxe, tendo en conta que entrou xa pois unha nova anualidade económica, vamos a dicirlo así, do contrato, pois xa se reanudaron esos servicios de fisioterapeuta, porque a explicación que deu naquel momento a concelleira é que a dotación económica volvería a estar disponible en xuño.
unha vez que se comece unha nova anualidade do contrato, con lo cual entendemos que eso xa está restablecido, pero en calquera caso a verdade é que todas estas evidencias poñen de manifesto que non se está a cumprir o contrato e que non se está a cumprir a oferta realizada pola empresa e pola que recibiu, insisto, unha cualificación moi alta nos criterios suxeitos a xuicio de valor. En relación co novo contrato, todos sabemos que a principios de ano a concelleira, como ben dixo agora, pois anunciou que se iba a licitar un novo contrato porque, bueno, a vista da situación económica, do incremento do custo hora, pois era necesario incrementar este novo contrato. Pero o certo é que a día de hoxe nada sabemos dese novo contrato. Bueno, puntualizo, sabemos que o 15 de xuño se evitou un acordo de inicio deste expediente de contratación. Nos, polo menos, así o vemos nas resolucións que se poñen a disposición das concelleras e concelleiros. 15 de xuño, acordo de inicio. Igual, lei mal está dicindo a concellera que non, en calquera caso, ela xa nos aclarará. Pero, bueno, é importante que se asilice canto antes ou que nos dé información ao respecto. E a terceira cuestión, eu creo que é a máis importante, que entronca un pouco co que decía a concelleira, a tenente da alcaldesa. E é o que nos trasladan as traballadoras e traballadores. É necesario abordar o fondo do modelo. É imprescindible. E iso interpele a Administración Estatal, a Administración Autonómica e o Concello. Recentemente, as administracións que acabo de citar, a FEGAN neste caso, non o Concello, a Administración Local, Autonómica e Estatal, suscribiron un protocolo para a prevención e actuación ante situacións de violencia laboral externa no servicio de axuda no fogar. O protocolo está ben, pero tanto é máis importante as medidas específicas para facelo realidade. E ese compromiso, esas medidas específicas nas que se recolle, por exemplo, algo tan importante como promover a inmediata activación da Mesa Xeral de Negociación para un novo convenio colectivo que garanta estes dereitos básicos ou introducir campañas de formación e sensibilización no sector especialmente destinadas ás persoas demandantes, que reduzcan os problemas que estamos a ver, que faga máis atractivo este servizo para que poidamos incorporar persoal a este servicio, pois este protocolo non foi suscrito pola Administración, este documento de compromisos específicos para facer efectivo o protocolo non foi suscrito pola Administración Autonómica. Mientras non se aborde un cambio de modelo, realmente non sei, non vou a dicir que estamos abocados ao fracaso, pero dende logo hai que abordar un cambio integral, porque dende logo todos sabemos que isto é o futuro e temos que coidar e moito as persoas que nos cuidan, que cuidan dos nosos avós, das nosas pais e nais, e por iso é imprescindible mellorar as condicións, o paraugas sobre o que traballan. Ben, ten 2 minutos 10 menos, 90 segundos, pero non a señora Otero. A señora Otero ten todo o tempo, decía ya ela. Aquí, por suposto, sí que se ve o que levan descontado. Pasamos agora a señora Otero, ten os 3 minutos de réplica, cando queira. A prestación dun servicio público non vai ao peso, implica calidade e rigor na prestación. Oímos aquí falar dunhas reunións mantidas. De momento, esas reunións non ten froitos, posto que a 21 de xullo de 2026 as traballadoras seguen sen cobrar parte das súas retribucións e na mensaxe que recibín hoxe o silencio por resposta. Por suposto que unha empresa adxudicataria dun contrato público ten a súa parte de responsabilidade, posto que os contratos ríxense por o principio de risco e ventura. Agora ben, todas as administracións públicas teñen a obriga de fiscalizar e avaliar a execución dun contrato. A mala saúde do contrato de xestión do SAP de Santiago non é de agora, nin do mes pasado, ven de moitos meses atrás. Por que non se comezou a licitación moito antes? O ano pasado houve un conato de manifestacións e 2 días antes anularon a manifestación. É dicir, incidencias e problemáticas con este servizo xa ven de moito atrás. Señores e señoras do BNG e Compostela Aberta, a hemeroteca é moi traicioneira. Agora invocades a normativa en protección de datos. Cando estabades na oposición, reclamabades a mesma información, incluso a publicación dunha auditoría.
A evidencia é clara. O contrato do SAF de Santiago está fora de control, orixinando cada día máis e máis queixas e incidencias. A falta de seguimento e fiscalización do goberno municipal quedou evidente, seguida na cegueira política da ideoloxía e do dogma de costas á realidade. A mellor política social non é a que máis recursos consume, senón que as que mellores resultados consegue para as persoas. E aquí os resultados son claros e evidentes. Un contrato ferido dende fai tempo con incumprimentos das condicións laborais e das condicións de protección de prestación do servicio. Por tanto, os últimos perxudicados son as nosas persoas maiores e dependentes, cando non, principalmente, as persoas traballadoras que ven mermadas as súas condicións. E reiteiro, compañeiros e compañeiras do goberno municipal, estando na oposición, reclamabades o cumprimento dunhas obrigas que agora o silencio por resposta. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Señora Álvarez, cando queira. Gracias, alcaldesa. Pues añadir y hacer la reflexión conjunta de que el bienestar social de un país es esto, de lo que estamos hablando. Y solo hay que mirar la pirámide poblacional a lo que nos lleva. Y aquí hay que ponerse las pilas y poner todas las herramientas urgentes que se puedan utilizar, porque aquí es donde está el bienestar social, en cómo tenemos a las personas más vulnerables. La estructura social la estamos viviendo, y si no hay red familiar y apoyo a esa red familiar, insostenible si queremos seguir con un modelo de bienestar social. Gracias. Grazas, 1 minuto e 10 segundos. Vale, de forma moi rápida. Eu creo que foi moi clara na miña intervención de que evidentemente o servizo non se está a prestar como debera e como ten a obriga de prestarse e que, por tanto, o Concello de Santiago actuará en función da legislación vixente. De feito, o señor Otero diría que incluso foi máis contundente que vostede na súa intervención. O único que lle traslado, e por eso pediría a puntuación por puntos, é que a súa proposta, aparte de non facerse en ningún lugar, non cumple cunha normativa de protección de datos que entendo que é sensible neste contrato e que, ademais, de verdade que no momento que estamos, compre ser garantistas e rigurosos. E un par de aclaracións máis. O expediente foi iniciado en marzo deste ano. E por último, debe ser o Concello de Santiago o único que ten problemas contractuais. Estou segura que non lle pasa a ningunha outra administración onde nunca existen incumplimentos contractuais, non sei por que está recollido o procedimento na legislación, onde nunca hai contratos que quedan desertos. Quere que lle saque a lista da Xunta de Galicia? Creo que non se pode botar a responsabilidade e, por tanto, quitarlla a quen realmente a ten. E aquí hai unha empresa, unha UTES e A24 Asistencia que ten unhas obrigas cas súas traballadoras que exixo contundentemente desde este goberno que as cumpla. Ten 50 segundos, señora Val, cando queira. Gracias. Bueno, nos solicitaríamos a votación por puntos, porque estamos moi de acordo co punto 1, pero o punto 2 realmente nos preocupa un pouco a súa viabilidade xurídica, porque vostede sabe perfectamente que este tipo de cuestións debe de ir por un procedimento de incumprimento do contrato. Dito isto, a responsabilidade non é só da empresa adxudicataria. Se vostedes están recoñecendo que hai incumprimentos dos contratos, a nosa pregunta é porque a día de hoxe, ou polo menos non nos consta un expediente de inicio de penalizacións. Si o hai, por favor, lles invito a que así nos digan, non lo trasladen, porque non basta con decir a empresa incumpre, non basta con decir a empresa ten que cumprir, hai que actuar, porque é a única maneira de garantir. E, bueno, nada, simplemente decir eso, agradecemos a votación por puntos, porque realmente non vemos que sexa posible o punto 2, porque de facelo igual hasta nos enfrentamos a algún tipo de demanda das empresas integrantes da UTE, nada máis. Pero entendo que se permite a votación por puntos. Non vamos a admitir a votación por puntos. Eu quería facer uso do meu minuto de... Está nel. Que? Perdón. Por moito que se invoque, a Xunta de Galicia invócase a realidade é a que é a responsabilidade do Concello de Santiago por a mala xestión na vigilancia e fiscalización do contrato. Hai que recordar que a prórroga sempre é obrigatoria para o contratista. Nada máis. Entendo que o que dixo era que non admitía a votación por puntos. Vale, pois pasamos á votación, señor secretario.
Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o contrato do Servizo de Axuda no Fogar de Santiago de Compostela e de apoio ao personal do mesmo ante a situación de incumprimento das súas condicións salariais. Votos a favor. Grupo Municipal, Partido Popular e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Apróbase a proposición. Pasamos xa a derradeira proposición que é a presentada pola concellera non adscrita Mercedes Rosón para o impulso de medidas urxentes para afrontar a crise da vivenda residencial dispoñible. Cando queira. Moi bo día e boa tarde xa. Máis vivenda, impulsar a rehabilitación, controlar os usos turísticos e dimensionar a realidade da vivenda baleira. Esas 4 prioridades son as que deben centrar a acción política inmediata do Goberno local en relación coa vivenda. Está ben traballar ao longo prazo, é absolutamente imprescindible, é o que debemos facer, de feito, pero a urxencia desta cuestión exixe medidas a curto e medio prazo tamén. E iso é o que hoxe poñemos en riba da mesa. Non me vou deter moito nas causas que nos trouxeron ata aquí, pero é evidente que a crise de vivenda actual é resultado dunhas políticas que, dende as institucións competentes, é dicir, aquelas que teñen as responsabilidades de vivenda e, polo tanto, os recursos, procuraron priorizar o mercado, o dereito a unha vivenda digna. Non se pode ni se debe agardar nada dun propietario con varias vivendas cuxo obxectivo absolutamente lexítimo é maximizar os seus activos, pero sí debemos agardar algo das institucións públicas que en case 2 décadas de gobernos interrumpidos do Partido Popular na Xunta deixaron un total cero de vivendas públicas executadas e entregadas ata agora, ata esta data, en Santiago de Compostela. A crise da vivenda converteuse na principal preocupación de moitas familias de Santiago e cremos que xa non chega con facer anuncios ou presentar medidas illadas. O que fai falta é unha estrategia integral e vontade política para actuar, un rumbo claro. E nos propoñemos construir a empresa pública de vivenda, reforzar as convocatorias de axuda a rehabilitación do Consorcio e do Concello, reforzar os recursos para asegurar o cumprimento das actividades das vivendas de uso turístico e crear un censo de vivenda baleira para aplicar a recarga do IBI aprobada neste pleno. É dicir, máis vivenda, impulsar a rehabilitación, controlar os usos turísticos e dimensionar a realidade de vivenda baleira. Primeiro, desbloquear e poñer en marcha a empresa pública de vivenda e solo. En Santiago de Compostela fomos pioneiros no traballo na vivenda protexida durante anos. De feito, aínda hoxe vivimos daquel traballo realizado dende Movisa. O Goberno Municipal acaba de cederlle recentemente á Xunta de Galicia parcelas públicas obtidas na xestión da empresa pública de vivenda hai xa máis de 15 anos. Durante o pasado mandato iniciamos desde o Departamento de Urbanismo este proceso de recuperación da empresa pública de vivenda solo para impulsar a rehabilitación e promocionar e construir vivenda, redactar plans de ordenación e proxectos de urbanización priorizando os máis de 40 solos non consolidados que hai na contorna urbana do Concello. O cos baleiros, parcelas ou soares sen construir que quedaron sen desenvolver na expansión de Santiago. Un proceso, en calquera caso, paralizado desde hai demasiado tempo por a inacción do goberno local. Polo tanto, primeiro paso é dotar de vida, edificar eses soares e facelo cunha ferramenta que xa coñecemos, a empresa pública. Segundo, procurar novas vías de financiamento para impulsar a rehabilitación da cidade histórica e recuperar residentes. Nunha reunión recente trasladárono dende a Asociación de Veciños de Fonseca. Está máis que claro que neste momento non se está rehabilitando a cidade histórica. Hai unha tendencia clarísima á baixa, evidente nas convocatorias impulsadas polo Consorcio de Santiago. Dende logo hai que mobilizar e impulsar todos os recursos, os plans de vivenda, porque recordo que a primeira área que existiu, a primeira área de rehabilitación que existiu en Santiago de Compostela foi a da cidade histórica. O único programa
estable que se mantén coa axuda regular e a rehabilitación por parte do consorcio e o programa Ter en Manter, que fai realmente moito servicio, pero compre buscar novos recursos que fagan atractiva a rehabilitación a pé de rúa, porta a porta e da man dos habitantes, como se fixo no seu momento coa oficina de rehabilitación orixinal, fuxindo de veras tarefas inspectoras e de remodelacións cosméticas de servizos onde só se cambia de cadeira os mesmos traballadores. Terceiro, emprender as accións necesarias para garantir o estrito cumprimento da normativa sobre as vivendas de uso turístico. A regulación dos pisos turísticos quedou asinado a través da modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal no pasado mandato grazas a nosa firmeza para evitar a turistificación tamén no mercado inmobiliario. Non obstante, hoxe vemos como moitos deses inmobles permanecen dentro do rexistro de empresas e actividades turísticas coa aparente complicidade de Turismo de Galicia, operando de xeito irregular por todo o municipio. Para que esta regulación teña efectos reais e os pisos volvan ao mercado de alugueiro convencional, como moitos xa fixeron o goberno local, debe implicar activamente os servizos de disciplina urbanística e xurídicos, dotándoos dos medios humanos que agora mesmo non existen e chegando a vía xudicial sempre que sexa preciso. E cuarto, elaborar con máxima urxencia o censo de vivenda baleira. As concelleiras non adscritas facilitamos a entrada en vigor dos orzamentos municipais deste ano precisamente porque entre as cuestións que se contemplaban nesas contas públicas estaba unha partida destinada a crear este censo para dimensionar a realidade e posibilitar a aplicación efectiva da recarga fiscal do IBI aprobada polo Pleno. E ata día de hoxe non se coñecen avances significativos neste sentido e o tempo esgótase. Miren, o mandato está a rematar. A vivenda aprémianos en todo o termo municipal e a cidade histórica exixe que soltemos o medo e a pasividade. Mais aló de anuncios e accións que non xeran quen de rematar neste mandato, eu pediríalles que pecharan estas 4 frontes no tempo que lles queda, máis vivenda, impulsar a rehabilitación, controlar os usos turísticos e dimensionar a realidade baleira. Porque non estamos falando só de urbanismo, estamos falando do que a xente poida quedar a vivir en Santiago, de que a mocidade poida emanciparse sen ter que marchar, de que as familias poidan desenvolver aquí o seu proxecto de vida e de que a cidade histórica siga sendo un barrio vivo e non un decorado. Está rematando prácticamente todo o tempo, que o saibas. E canto me queda? Un minuto, pois un minuto para moito. Vale, porque o mellor seguía e acababa e despois polo Partido Socialista, señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, estamos de acordo coa proposición que presenta a compañeira e a concelleira Mercedes Rosón, porque, bueno, dende logo, en termos xerais, pois é imprescindible facer tanto políticas no curto como no medio, como no longo prazo. Medidas no curto prazo, creo que todos sabemos máis ou menos o esquema básico. Por un lado, temos que procurar devolver ao mercado as vivendas de uso turístico. Tras a regulación acordada na legislatura pasada, é imprescindible que os servicios de inspección, que disciplina urbanística, sexan capaces de adoptar todas as medidas que resulten necesarias para eliminar o fraude neste tipo de vivendas e que estas vivendas volvan ao mercado, preferiblemente ao mercado residencial de longa duración, que é o que, de algún modo tamén precisamos. Segundo o documento incorporado no portal de transparencia do Concello de Santiago, a día de hoxe existen 69 vivendas con título habilitante para vivendas de uso turístico, ou polo menos eso é o que se deduce dese Excel de febreiro de 2026. E a día de hoxe, no mes de xullo deste ano, no rexistro de vivendas de uso turístico da Xunta de Galicia, existen 666 vivendas de uso turístico rexistradas. Está claro, é evidente que hai que reforzar a actividade inspectora, que hai que reforzar a actividade de disciplina urbanística
para ver que pasa con estas vivendas que non constan con título habilitante, porque, bueno, o resultado desa actividade realizada ata o de agora, pois, é bastante modesto, según declaracións feitas polo Concelleiro de Urbanismo, Centro 23, declaracións de ineficacia por non cumprir a normativa, 40 ordes de cese definitivo e solo 3 sancións. E insisto, solo hai 69 vivendas con título habilitante, sin embargo, no registro de vivendas de uso turístico da Xunta de Galicia hai 666. Dende logo, hai que facer un traballo de depuración importante. A outra parte importante tamén é que viñemos dicindo, pois hai que saber que pasa coa vivenda baleira. De feito, o propio documento que utiliza o Goberno como documento preparatorio para a declaración de Santiago como zona de mercado residencial tensionado, recoñecendo que Santiago quizáis é unha das capitais da comunidade autónoma que menos vivenda baleira ten, recoñecendo esta circunstancia, tamén pon de manifesto que é unha oportunidade importante para mobilizar a vivenda baleira no curto prazo. E, de feito, o Goberno municipal, no documento de medidas correctoras que acompaña a declaración de Santiago como zona de mercado residencial tensionado, comprométese a ter no ano 2026 o estudo que perfile esta vivenda baleira. No documento, no estudo do Instituto Nacional de Estadística, que sabemos que é un dato moi indiciario, baixado en consumos enerxéticos, cifraba en máis de 6.000 as vivendas baleiras. Evidentemente, hai que depurar e hai que analizar ben este dato, porque o que temos que buscar é e procurar medidas para mobilizar esta vivenda, e non só medidas negativas, como a que ten prevista o Goberno municipal de gravamen no tipo impositivo no IBI, sino tamén medidas positivas. E, de feito, nós xa trouxemos aquí algunha proposición nese sentido para crear unha bolsa municipal para a mobilización desa vivenda baleira. Recoñecemos que o debería de facer a Administración Autonómica, non o fai, pero como en outras moitas cousas, o que non podemos facer desde a Administración local é quedarnos de brazos cruzados e, en consecuencia, debemos actuar. E, por outro lado, tamén, o de sempre, pois hai que facer medidas, digo de sempre porque é o que nos veñen dicindo os estudiosos na materia, que son os que saben. Hai que facer medidas a longo prazo. E as medidas a longo prazo pasan por construir vivenda pública protexida con carácter permanente. E para iso, evidentemente, nós desexamos que se cree de unha vez por todas a empresa pública de vivenda e solo, sexa para a rehabilitación, sexa para a construción, o que teña previsto o Goberno municipal, evidentemente, que sexa viable. Pero o certo é que tamén entendemos que o planeamento pode desenvolverse e debe desenvolverse, aínda que a empresa pública non este constituída, con lo cual, e sabendo ademais que estamos nunha situación económica inmersos nun plan económico financiero no ano 2026 que limita a creación de empresas públicas, pois o que lle pedimos ao Goberno municipal é que exerza as súas competencias, cumpla con unha obriga, porque o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Santiago de Compostela establece a obriga de desenvolver esos solos e se poña mans ás obras, porque todos sabemos que desenvolver un solo pois consta moito tempo, consta a Xunta vía PIA, pois os concellos vía tramitación ordinaria, pois tamén nos costa moito. E por último, evidentemente, a rehabilitación. Nós, desde o Grupo Socialista, estamos escoitando unha e outra vez a necesidade de modificar o Plan Especial de Santiago. É imprescindible abordar a súa modificación porque, dende logo, que foi un plan que deu moi bons resultados, pero a día de hoxe é necesario flexibilizalo precisamente pois para facer máis accesibles as vivendas e, en última instancia, máis habitable a cidade histórica e todos os ámbitos afectados por este plan especial. Polo demais, pois vamos a votar a favor. Grazas, será un minuto de desconto, neste caso 2 para a seguinte quenda. Ten a palabra o señor Lestegas, cando queira. Ben. Esta proposición, non vou facer comentarios sobre moitas cosas que se dixeron que me parecen increíbles, pero esta proposición dá para un comentario de texto. Di que vivimos o traballo que fixo Movisa hai moitos anos e pon como exemplo a cesión á Xunta das parcelas do Castro de Abaixo. Di que hai moitos anos houbo unha estrategia que executou e xestionou o Goberno, xa dicía Karina, que cualquier tempo pasado nos parece mejor,
pero aquela estrategia executouse e xestionouse a medias, porque as parcelas que cedemos levaban en barbeito dende que se urbanizaron en 2004. Estamos mobilizando solo para a vivenda protexida, que leva moito tempo urbanizado, pero sen uso. Xa mobilizamos 7.280 metros cuadrados e traballamos para mobilizar máis con diferentes ferramentas, incluída a Constitución de Dereitos de Superficie, sempre para a vivenda protexida con cualificación permanente. Di tamén esta proposición que no anterior mandato se iniciou o proceso de recuperación da empresa pública de vivenda. Iniciouse e aí quedou, tamén en barbeito, como as parcelas. En 2021, o Pleno acordou a creación dunha nova empresa, pero o Goberno de Bugallo non deu ningún paso para executar o acordo, e cando nós chegamos o acordo estaba nun queixón, e non falo en sentido figurado, estaba literalmente nun queixón. Sacámoslo do queixón e encargamos un informe que xa temos e demostra a viabilidade dunha empresa como que queremos crear, ainda que temos que agardar a que deixe de estar en vigor o Plan Económico Financeiro para poderla constituir. Di tamén esta proposición que eu falei dunha oficina de rehabilitación de recente creación. Nunca falei diso, entre outras cousas, porque non se chama así. Hai un servizo de rehabilitación e vivenda, e o que fixemos, e así o explicamos sempre, foi reorganizar o Departamento de Urbanismo para aproveitar mellor os recursos que temos. Tamén di que non hai rehabilitación, pero na orde do día da Comisión Asesora de mañá van 6 intervencións en edificios residenciais da cidade histórica, incluídas varias rehabilitacións integrais. Unha delas, a do edificio do Espírito Santo, que axudicamos en venda forzosa por primeira vez na historia deste Concello. No que vai de ano, demos 61 licenzas de obra maior para rehabilitacións ou reformas en edificios residenciais. 61, moitas máis das 47 que vostedes deron en todo o ano 2022, que foi o último ano inteiro que tiveron de goberno. Fala tamén esta crónica apocalíptica de parálise da construción de nova planta, non existe tal. Temos en tramitación licenzas para 195 vivendas, 70 delas protegidas, o 36%, en 6 promocións de vivenda colectiva de nova planta en diferentes localizacións. E próximamente pedirán licenzas para polo menos 101 vivendas protegidas máis. Aprobamos inicialmente a semana pasada o proxecto de urbanización do Sud 11 do Muiño de Vidán. E estáse preparando o doutro ámbito para 141 vivendas, 41 delas protegidas. A Xunta anunciou a promoción de 434 vivendas. Está moi ben, ten as competencias e os recursos para facelo. O que non está ben é que dende 2009 só entregase 54. E tamén impulsa o desenvolvimento do Sud 1 de Mallou para 3.609, 20% de promoción pública, 60% de protección autonómica e 20% libres. Casa 47, a empresa estatal, poderá promover máis de 160 vivendas, polo menos o 45% delas protegidas nos terreos do antigo peleteiro grazas á modificación e plenamento que aprobamos. Temos canles permanentes de diálogo co IGUS e con Casa 47 sobre estas e outras iniciativas, porque creemos na colaboración interadministrativa para abordar o problema da vivenda, aínda que ás veces haxa discrepanzas e reproches que son inevitables. Afírmase tamén nesta proposición que no mandato pasado reactivaron o rexistro de soares. Eu non sei de que falan, non o sei. O rexistro de soares existe dende 2006 e cando nós chegamos había 0 inmobles inscritos e 0 procedimentos de inscripción incoados. Que reactivaron exactamente? 3 dos 4 edificios que inscribimos no rexistro en 2024 foran xa inscritos en 2011 e o xulgado do contencioso administrativo xa desestimara en 2013 recursos contra aquelas inscripcións. Por que non nos inscribiron de novo entre 2019 e 2023? Tiveron tempo abondo para facelo. Por certo, que eses 3 edificios que seguen en ruínas e que volven a estar pendentes do xulgado de contencioso administrativo xa foron obxecto de actuacións por parte do Concello en 2002. Xa daquela o Concello advertira a súa propiedade que debía rehabilitalos ou declararía incumpridos os deberes urbanísticos. E para rematar, esta proposición ignora todo o que se fixo antes e despois do goberno do PSOE para evitar a proliferación de pisos turísticos. A regulación dos pisos turísticos comezou en novembro de 2015 e rematou en novembro de 2024. Houbo 3 gobernos diferentes nese longo período regulatorio que se plasmou en 3 instrumentos que hoxe aplicamos. O Plan Especial da Cidade Histórica, o Plan Xeral de Ordenación Municipal e a ordenanza que regula a comunicación ao Concello dos usos dos pedaxes asimilados á vivenda. Di esta proposición que debemos garantir o cumprimento da normativa sobre pisos turísticos. Sabémolo e facémolo. En novembro de 2024 modificamos o Plan de Inspección Urbanística para lle asignar a máxima prioridade á tramitación das infraccións que afectan ao dereito á vivenda, incluído o alugueiro turístico ilegal, porque ata entón non tiña a máxima prioridade. Non só inspeccionamos e ordenamos a suspensión de actividades ilegais, tamén precintamos e sancionamos algo que no mandato anterior nunca se fixo e podíase ter feito, porque na cidade histórica os pisos turísticos xa estaban prohibidos cando o PSOE asumiu o goberno en 2019.
E esta labor de inspección e control que facemos dá froitos, confírmano os datos do REAT e tamén os datos do INE. Grazas. Serán neste caso 30 segundos menos para a seguinte intervención polo Partido Popular, señor Constenla, cando queira. Gracias de nuevo, alcaldesa. Bueno, y voy a hacer ahora lo que antes olvidé hacer, que es felicitar a nuestro vecino Borja Iglesias y a sus compañeros de selección española de fútbol por la consecución del Mundial, ¿no? A él y a sus compañeros, como digo, felicidades. Bueno, es evidente que la vivienda se ha convertido en una de las principales preocupaciones de los ciudadanos. Lo es en España, lo es en Galicia y, desde luego, lo es en Santiago. La proposición que ahora nos ocupa, bueno, pues sostiene cuestiones con las que, por supuesto, estamos de acuerdo. Estamos de acuerdo con la necesidad de impulsar la vivienda o de favorecer la rehabilitación, pero creemos que se queda un tanto incompleta por no incidir un poco más en la necesidad de movilizar también el parque de viviendas vacías, una de las grandes oportunidades que tiene Santiago. En Santiago existen más de 6.000 viviendas desocupadas, más de 6.000 oportunidades que con medidas adecuadas podrían incorporarse al mercado residencial y contribuir a, bueno, pues aliviar de alguna manera la falta de vivienda, ¿no? En su proposición se plantea elaborar con urgencia un censo de viviendas vacías para posibilitar la aplicación del recargo del IBI, es decir, se habla de identificar viviendas vacías, pero no de cómo vamos a lograr que esas mismas viviendas vuelvan al mercado. No se habla de incentivos, no se habla de garantías para los propietarios, no se habla de programas de intermediación ni de ayudas a la rehabilitación vinculadas al alquiler, ni de fórmulas de colaboración con otras administraciones. Por cierto, todas estas medidas que viene defendiendo sistemáticamente el Partido Popular. Toda la exposición de motivos de esta proposición constituye en realidad una enmienda a la totalidad de la gestión del Gobierno municipal del BNG. Se habla de parálisis, de retrasos, de anuncios sin efectos reales, de inacción en el desarrollo urbanístico, de demora en la puesta en marcha de la empresa pública de vivienda, de falta de impulso en la rehabilitación y de incumplimientos en la elaboración del censo de viviendas vacías. Es decir, se hace un diagnóstico de actuación del Gobierno de la señora San Martín y el señor Lestegas, con el que coincidimos plenamente, señora Rosón. Lo sorprendente es que quienes hoy denuncian esta inacción son los mismos que, de un modo u otro, pues dan estabilidad también a ese Gobierno. Ustedes han sido decisivos para que el Ejecutivo del BNG, bueno, pues haya podido sacar adelante cuestiones fundamentales también en materia de urbanismo y vivienda. Por eso resulta ciertamente difícil entender que se critique con tanta contundencia una gestión que al tiempo ustedes contribuyen a sostener. Bueno, después de 3 años de gobierno, Santiago no tiene más vivienda pública, señor Lestegas, no tiene más suelo desarrollado y tampoco tiene una administración más ágil. Lo que sí tiene son más dificultades para acceder a una vivienda. Mientras tanto, instrumentos que podrían ayudar a incrementar esa oferta pues siguen sin dar resultados. El registro de solares no ha permitido avanzar en las subastas previstas y se encuentra condicionado, como bien decía también usted, por decisiones judiciales. Y los propios profesionales del sector siguen denunciando la demora en la tramitación de licencias urbanísticas. Por tanto, parece con toda claridad difícil pedir que se construyan más viviendas en Santiago cuando la propia administración municipal tarda meses e incluso años en autorizar su construcción. La política de vivienda exige liderazgo, planificación y capacidad de gestión y, lamentablemente, lo que hemos visto, señora San Martín, durante estos años de mandato propio, pues son anuncios, titulares, muchas promesas, pero muy pocos resultados, ¿no? Mientras tanto, los precios siguen subiendo, la oferta continúa siendo insuficiente y los compostelanos siguen esperando que las soluciones puedan llegar algún día. Desde el Partido Popular creemos que la solución pasa por una estrategia mucho más amplia y, desde luego, ambiciosa. En primer lugar, es imprescindible incrementar la oferta de vivienda. ¿Esto qué significa? Pues que es necesario desarrollar suelo, agilizar el planeamiento urbanístico, reducir los tiempos administrativos que retrasan, como digo, durante años la construcción de nuevas promociones y, desde luego, fomentar la colaboración entre administraciones. En segundo lugar, hay que favorecer la administración de la vivienda, la movilización de la vivienda vacía mediante incentivos, seguridad jurídica y programas que generen confianza a los propietarios. También es imprescindible seguir apostando por la rehabilitación, un instrumento verdaderamente útil si pensamos en el casco histórico, donde recuperar edificios para uso residencial pues va a significar también recuperar población, actividad económica y vida para una parte tan importante de nuestra ciudad. La política de vivienda, señor Lestegas, no necesita más anuncios, más titulares ni más excusas. Necesita gestión, decisiones eficaces y políticas que aumenten la oferta. Y eso es algo que precisamente el Partido Popular seguirá defendiendo para Santiago de Compostela a lo largo de los próximos años. Muchísimas gracias. Grazas. Pasamos á segunda quenda. Un minuto para a señora Rosón. Sí, efectivamente foi un verdadeiro comentario de texto. Dende logo,
a modificación do ano 2015, con todo o respeto hacia Compostela Aberta, que fixo un gran esforzo por regular, estaba xa determinado, e así todas as sentencias que chegaron no noso mandato confirmaron que na modificación, que no plan especial xa estaban prohibidas as vivendas de uso turístico. O que fixo Compostela Aberta no ano 18 foi aprobar a prohibición das vivendas que en edificios completos, que eso sí que o permitía ata entón o plan especial da cidade histórica. Creo que devaluar todo o traballo previo que se fixo para poder seguir adiante durante este mandato resulta bastante incomprensible, e estou segura de que os técnicos municipais non concordan, porque a localización, por exemplo, de unha porcentaxe elevadísima das vivendas de uso turístico que se fixo dende disciplina urbanística con un grandísimo arquitecto que, bueno, unha pena. Pasamos a señora Abal, ten 2 minutos cando queira. Vale, bueno, eu creo que hai un tema esencial que non podemos perder a perspectiva. Estamos nesta situación en parte por unha decisión que adoptou o Partido Popular cando gobernou esta cidade, unha mala decisión, e que eu creo que incluso os concelleiros que están sentados nesa bancada concordan plenamente. Cargarse a empresa pública de vivenda solo. Durante o período de existencia desta empresa, pois levantáronse, bueno, supoño que a señora Rosón poderá correxir mellor o dato, se estou equivocada, pero levantáronse preto de 2.400 vivendas. No período comprendido entre 2014 e 2024 pola Administración Autonómica en toda a Comunidade Autónoma de Galicia levantáronse 801 vivenda. En toda a comunidade autónoma. Son datos que poden vostedes contrastar, en estudos existentes ao respecto. Porque o certo é que destruir é moi fácil, pero construir e levantar pois non é tan sinxelo. Dito isto, nos remetimos, é dicir, o que dixemos na primeira intervención, o volvemos a decir agora, é necesario adoptar as medidas que están previstas nos propios documentos nos que traballa o goberno municipal. É necesario desenvolver o planeamento sin esperar a que teñamos unha empresa pública, é necesario modificar o plan especial, evidentemente é necesario constituir esa empresa pública e é necesario estudar o detalle a vivenda baleira para se procede a súa movilización mediante a creación dunha bolsa local de alugueiro. Polo demais, como dixemos anteriormente, pois votaremos a favor desta proposición. Grazas, 2 minutos e medio para o señor Lestegas. Sí, eu que teño moita paciencia, señor Rosón. En relación coas vivendas baleiras, hai unha pregunta oral sobre este asunto que respondería a tarde, así que non me vou deter na cuestión do censo agora, explicarei despois cal é a situación. Sí, relacionado coa vivenda baleira, imos destinar 3 millóns de euros á adquisición de edificios en desuso na cidade histórica, edificios que serán rehabilitados e destinados á vivenda pública municipal en Alugueiro. Tamén imos rehabilitar os edificios municipais da Caramoniña, que o Concello obtivo en 2005 e levan en ruínas xa demasiado tempo. Xa temos o proxecto básico, no outono teremos o de execución, co obxectivo de iniciar a obra en 2027. E quero agora falar da empresa municipal da que se falou moito, falou todo o mundo menos o PP, que foi quen a liquidou en 2012. En 2012 o PP liquidou Emuvisa en plena crise inmobiliaria, cando máis falta facía, e fixo supostamente para reducir custos, deixando a capital galega, deixando Santiago sen unha ferramenta moi importante para facilitar o acceso á vivenda. La desaparición de Emuvisa es una buena medida, con ella ganaremos todos, dixo daquela a concelleira de urbanismo do PP. Tamén aquilo era mentira, inda hoxe pagamos as consecuencias do nefasto goberno dos 3 alcaldes do PP. O que fixeron coa empresa de vivenda en 2012 é un exemplo do dogmatismo que guía as súas actuacións hoxe e tamén naquela época de infausta austeridade. Non esquezamos nunca aquela época de austeridade e o dano que fixo nas políticas públicas a nivel estrutural. O PP vendeu a moto para pagar a gasolina. Hoxe, a creación de entidades do sector público está moi limitada.
non se poden crear, por exemplo, se hai un plan económico financiero en vigor, como é o caso do Concello de Santiago neste momento. Por tanto, como dixen antes, a nosa intención é continuar o proceso para poder constituíla cando este plan deixe de estar en vigor, e mentres en agardar avanzamos na nosa folla de ruta dende os propios servizos municipais con actuacións como as que mencionei, a rehabilitación dos edificios de Caramoniña ou a adquisición de edificios en desuso na cidade histórica. Gracias. Señor Constenla, cando queira. Gracias, de nuevo. Yo no, me quedo sin palabras. Escuchando al señor Lestegas me quedo sin palabras. Escuchando a la señora Val me quedo sin palabras. Señora San Martín, usted es en último término la responsable de la gestión de este ayuntamiento, ¿no? Esta gestión que muchos califican de nefasta y yo acompaño de inaceptablemente nefasta, ¿no? Miren, ustedes no tienen ninguna política de vivienda constatable. Esto es una cosa que les ha dicho su socia de gobierno, la señora Rosón, que lo ha dicho muy bien. O sea, ha hecho una presentación en su proposición que es absolutamente digna, desde luego yo la suscribo, señora Rosón, de ser suscrita por alguien de esta bancada. O sea, les ha afeado una cuestión que es absolutamente clara, ¿no? Son terriblemente, desastrosamente ineficaces. Mire, no tenemos vivienda. Usted presentaba, ahora hablaba de 3 millones de euros, ¿no? Usted ufanamente ha estado 3 años diciendo que van a comprar, señora San Martín, usted acompañaba sus declaraciones públicas, ¿no? Que van a comprar un edificio en el Arco de Mafarelos por más o menos medio millón de euros que tiene 5 habitaciones. Esa es su política de vivienda, señor Lestegas. Un edificio por 500.000 euros que tiene 5 habitaciones. Esa es la política de vivienda, ¿no? Mire, hablaba de un comentario de una compañera mía con encargos de gobierno en materia de urbanismo, que les decía algo que yo reitero ahora. Si a ustedes les parece razonable que una empresa pública gaste medio millón de euros en salarios cada año, bueno, pues claro que es lógico, claro que el Partido Popular, como usted dice, vende la moto porque no paga para poder pagar la gasolina. ¿Qué es lo que ustedes hacen? Ustedes gestionan y arruinan. Esta es la realidad de las cosas. Ustedes este año van a perder pues del orden de 6 millones, esta legislatura, del orden de 6 millones de euros en subvenciones comunitarias, claro. Esta es la manera de gestionar que tienen ustedes. Y cuando nosotros llegamos, pues partimos de muy abajo. Cuando llegue el señor, cuando llegue nuestro portavoz, el alcalde de Santiago, el señor Berea, pues evidentemente tendrá que reconstruir una ciudad que está hecha girones y que está hecha absolutamente un asco. Bueno, pues esta es la realidad de la gestión de la que usted tanto presume ahora, ¿no? Mire, hablaba de dogmatismo y a mí no me deja de resultar curioso, porque si uno tuviese la precaución de buscar lo que Engels, que a usted no le parecerá sospechoso que yo le cite, sobre dogmatismo, lo que venía a decir es del arte de la buena gestión. El dogmatismo es el arte de la buena gestión. Eso decía Engels. Bueno, pues aplíquese usted esto. Usted, que en algún momento presume probablemente de ser un discípulo aventajado o desventajado del señor Engels, pues mire, el dogmatismo es aplicar la gestión, aplicar la teoría a una buena gestión, algo que ustedes no saben hacer. Señora doña Marta, cuando usted volvía a hablar otra vez volvía a citar el mismo argumento que tan gentilmente reprodujo su compañero de bancada, el señor Lestegas, de la empresa municipal de vivienda, le digo lo mismo, ¿no? Ustedes son expertos también en gestionar. O sea, no hay más que ver cómo van a dejar el gobierno de España, no hay más que ver cómo han dejado este gobierno municipal, que ahora hace que el señor Lestegas no pueda sacar y su jefa no puedan sacar adelante con dignidad. Mire, la empresa municipal de vivienda, termino la frase si le parece, ¿no? Solo para acabar la frase. La empresa municipal de vivienda es una magnífica idea, pero que ustedes se encargaron de arruinar y de estropear. Muchas gracias. Pasamos a votación, señor secretario. Proposición presentada pola concelleira non escrita Mercedes Rosón Ferreiro para o impulso de medidas urxentes para afrontar a crise de vivenda residencial dispoñible. Votos a favor, concelleiro non escrito, Grupo Municipal Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupo Municipal, Partido Popular, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. Ben, co apartado seguinte, que é o coñecemento das resolucións da Alcaldía das Concellerías Delegadas e do Acordo da Xunta de Goberno Local, interrompemos aquí esta sesión, regresamos ás 4:30. Mirade que aquí só os tean folos en branco.
Vale. Non lle toca, claro, porque é do PSDG PSOE este. Vale, pois imos recomenzar logo na sesión da tarde. Imos comenzando no capítulo de rogos e preguntas, no apartado de rogos. O primeiro é presentado, bueno, o primeiro é único, presentado polo Grupo Municipal do PSDG PSOE relativo á preparación do pavimento da Rúa do Cubelo. Señor Guinarte, cando queira. Sí, boas tardes a todos e todos. Bueno, o rogo é moi sinxelo, está aí, en fin, a presentación por escrito perfectamente reflectido. A Rúa do Cubelo, como se acredita nunha fotografía que acompañamos, podían ser máis, ten un importante, eu diría importantísimo estado de deterioro do seu pavimento, unha situación que se agravou nos últimos meses polo desgaste continuo e, obviamente, a ausencia de actuacións de conservación. Ao longo da vía poden observarse fochancas, algunhas delas de considerable profundidade, que dificultan a circulación e incluso comprometen a seguridade viaria porque, bueno, nesa rúa hai varios establecementos, como é sabido, un taller, unha panadería, moitas veces hai vehículos estacionados nas beiras da rúa e os que circulan, pois ás veces ten que facer manobras para eludir esas fochancas. Gustaríanos, por tanto, rogar ao Goberno Municipal que proceda á reparación do firme desta rúa co fin de garantir a seguridade viaria e que, por tanto, nesa relación de vías nas que hai que intervir de acordo co contrato para a conservación de viais, pois que estea nun lugar prioritario porque parece evidente e os veciños e veciñas levan meses reclamando a necesidade de acometer esta actuación, parece evidente que debe facerse con urxencia. Grazas, contesta o señor Domínguez, cando queira. Grazas, boa tarde a todos e a todas. Somos conscientes da necesidade que presenta esta rúa, por eso pois realizaremos unha reparación urxente das áreas das zonas en mal estado, ao tempo que os servizos técnicos pois valorarán a execución dunha actuación máis integral, máis nada. Ben, pasamos ao capítulo de preguntas. A primeira delas é presentada por Mercedes Rosón Ferreiro relativa ás actuacións do Goberno Municipal sobre o inmoble da Rúa Sánchez Freire 124. Cando queira. Boa tarde. Traemos hoxe esta pregunta porque entendemos que a veciñanza de Conxo merece unha explicación acerca de por que cambiaron de opinión sobre o uso que unha vez membros do actual goberno defenderon darlle o inmoble 124 da Rúa Sánchez Freire cando estaban na oposición. Falamos dun edificio para o que durante o anterior mandato se impulsaron as xestións necesarias e co Estado para facer posible a súa cesión gratuita ao Concello de Santiago de Compostela. Non estamos falando dunha idea improvisada, senón dun procedimento que chegou a que o 30 de maio de 2023 a Xunta de Goberno Local asumise os compromisos requeridos pola Administración Xeral do Estado para formalizar a cesión da propiedade ao Concello. O obxectivo era claro, ter o dominio deste inmoble para destinalo a usos socioculturais complementando os servizos que presta o Centro Sociocultural Aurelio Aguirre e como resposta tamén aos desexos da veciñanza de Conxo. O que máis me chama a atención de todo isto é que durante o mandato anterior, que era un proxecto compartido, non son polas persoas que integrábamos o Executivo naquel momento, senón por un grupo da oposición que agora forma parte deste goberno. Por iso resulta difícil de comprender que apenas uns meses despois de acceder á alcaldía se decidise desistir da solicitude de cesión presentada ante a Administración do Estado. Porén, esta non é a nosa única preocupación, senón tamén a ausencia de explicacións e de alternativas, pois pasaron algo máis de 2 anos desde o desestimento e a día de hoxe seguimos en coñecer se existe algún plan de recuperación do inmoble. Esta vivenda nun punto estratégico do barrio actualmente está en ruínas e de feito está afectando considerablemente ao edificio da Casa Parroquial de Conxo que foi restaurada integralmente hai escasos anos.
Que cambiou? Que información teñen hoxe que non tiñan cando reclamaban esta actuación que xustifica a renuncia da cesión que vostedes mesmos consideraban positiva para o barrio? Pero, o máis importante, que opcións ofrecen a veciñanza para cubrir esas necesidades socioculturais que antes consideraban prioritarias? Grazas, contesta o señor Lestega. Un segundo. Sí. En todo caso, creo que a situación é bastante desconcertante. Como decía, a preocupación máxima neste momento ten que ver ca situación que está afectando considerablemente a Casa Reitoral e, polo tanto, necesitamos unha explicación non nos, senón a veciñanza esta tarde. Grazas. Contestaré o señor Lestegas cando queira. Si, vou tentar sacar do desconcerto a ver se o consigo. O propietario dese edificio é o Ministerio de Transportes. Como calquera outro, ten o deber de conservalo e de mantelo en condicións adecuadas de seguridade, salubridade e ornato, como calquera outro propietario. O goberno anterior solicitou a súa cesión en marzo de 2022 cunha providencia que afirmaba que o Concello tiña os recursos necesarios para rehabilitalo para uso dotacional, inda que non había, nin existiu nunca, unha partida reservada para ese fin. O mesmo goberno que pedía a cesión dunha propiedade doutra administración e declaraba ter recursos para rehabilitala, deixaba caer 5 propiedades municipais na Rúa da Caramoniña, 5 edificios que o Concello obtivo en 2005, a xa máis de 20 anos, e que agora imos rehabilitar. Temos o proxecto básico, en outono teremos o de execución e incluímos esta actuación no programa EDIL. Na nosa opinión, o Concello debe ocuparse do seu propio patrimonio antes de ocuparse do que pertence a outras administracións que teñen o deber e a capacidade de rehabilitalo. Por iso, en xaneiro de 2024, ordenamos que o Ministerio realizase unha serie de actuacións nese inmoble. Retirada de refugallos, entullos e cascallos, limpeza de vegetación, execución dunha nova cuberta a 2 augas e reparación ou sustitución das carpintarías exteriores. E tamén se lle impuxo unha multa coercitiva de 1.000 euros. E por iso, en marzo de 2024 desistimos da solicitud de cesión, porque é o Ministerio quen debe rehabilitar ese edificio e quen ten os recursos necesarios para facelo. Grazas. Bueno, vostede sempre xustifica o injustificable, señor Lestegas. Eu creo que a secuencia temporal do expediente de disciplina acaba de alteralo claramente. O único que se pode esperar das súas respostas, señor Lestegas, é arrogancia e vanidosidade. Así foi durante a mañá e así volve a ser esta tarde. Ademais de amosar unha escasa educación e nulo respeto polo traballo que eu desempeñei neste Concello, a diferencia do que eu fago con vostede, non ten ningunha capacidade de autocrítica. A miña asignatura, que si está na documentación que iniciou a recuperación da empresa pública de vivenda, é solo do ano 2021. O rexistro de Soares en 2019 ou a regulación das vivendas de uso turístico definitivamente anulada no 2023. Non está no desestimento da solicitude de cesión que vostede si asinou o 5 de marzo de 2024 para esta vivenda abandonada na Rúa de Sánchez Freire. Sabe onde si está a miña asignatura de novo? Pois na solicitude daquela cesión original, pero ten razón. Eu non son arquitecta, nada fixen, nin nada deixei. Grazas, como sempre, polas súas enseñanzas, señor arquitecto. Como vostede comezou todo, magua que só vostede teña esa señora visión Rosón, da realidade. pídolle que respeten os tempos, por favor. Sempre o respeto. Vamos alá, señor Lestegas. Sorpréndeme que traía escrito un texto que non tiña absolutamente nada que ver con este punto que debatíamos agora. En fin. Ben, pasamos á seguinte pregunta. A pregunta presentada por Milagros Castro Sánchez relativa aos mecanismos de control que ten o goberno local para a instalación de terrazas. Cando queira, señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Con Mila iba ben, mellor. Grazas. Ben, a chegada do tempo leva a sair ás rúas, pasear, mercar ou desfrutar dunha terraza. Forma parte dos hábitos cotiás de moitas persoas e construe unha actividade que contribúe á dinamización económica e social do Concello. Porén, ese uso do espazo público debe ser compatible co dereito da veciñanza e das persoas que nos visitan a transitar con comodidade e con seguridade.
O equilibrio entre ambos intereses é fundamental, especialmente nun espazo tan sensible como é o do casco histórico. Non me malinterpreten, non estou en contra de que a hostelería poida ofrecer un servicio exterior. Son consciente da importancia que ten para o sector e para a actividade económica do municipio. O que me preocupa é que cada vez son máis frecuentes as queixas veciñais relacionadas coa ocupación do espacio público e, sobre todo, coas dificultades que ten a xente de mobilidade que esta ocupación pode xerar en determinados puntos. Esta preocupación resulta especialmente relevante se atendemos ao artigo 15.3 do capítulo 1 da Ordenanza Municipal Reguladora de Terrazas e Quioscos de Hostelería de Santiago de Compostela, que establece que, mesmo cando un espazo reúna os requisitos para a colocación dunha terraza, esta poderá non autorizarse ou autorizarse con dimensións inferiores ás solicitadas, se dificulta o tránsito peonil, aínda que sexa só en determinadas franxas horarias. Ben, as numerosas queixas por parte da veciñanza do casco histórico que recibimos non poden continuar ignoradas por parte deste goberno. Ben o saben a miña compañeira Mercedes e o meu compañeiro Gonzalo, xa que hai días se reuniron coa Asociación de Veciños da Cidade Histórica Fonseca. Gustaríanos coñecer cales son os mecanismos de control e seguimento que está a aplicar o Executivo para garantir o cumprimento efectivo desta disposición da ordenanza. Estamos a falar de rúas con gran afluencia de residentes, de visitantes e peregrinos, onde resulta, insisto, imprescindible compatibilizar a actividade económica coa calidade de vida dos veciños e das veciñas. Por lo tanto, a nosa pregunta é clara: que medidas está a levar a cabo ou ten previsto levar a cabo o Goberno Municipal para asegurar a correcta instalación das terrazas e o cumprimento da normativa vixente, e máis alá do control das autorizacións, si ten previsto a Alcaldía impulsar algunha actuación específica que contribúa a mellorar a transitabilidade, a convivencia e o equilibrio, o que fixen mención antes, entre os distintos usos deste espazo público. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Contesta o señor Lestegás, cando queira. Si a Policía Local fai inspeccións, cando detecta incumprimentos, envíalle un parte á sección de xestión de espazos públicos que tramita o correspondente expediente sancionador. Cales son os motivos máis habituais polos que se impoñen sancións? Colocar máis mesas das autorizadas, distribuir as mesas sin axustarse ao plano autorizado, colocar elementos de mobiliario non autorizados, funcionar fora do horario permitido, non recoller a terraza fora do horario autorizado, non limpar despois de recoller a terraza, ocupar espazo diante dun inmoble lindeiro sen a súa autorización ou instalar a terraza sen autorización. Estas son as principais causas de incoación de expedientes sancionadores da sección de xestión de espazos públicos. Seguimos traballando para que se cumpra a ordenanza reguladora e tamén para que se respecten as condicións concretas de cada autorización, que constan en cada autorización, porque nós tamén queremos que as diferentes actividades que se desenvolven no espazo público convivan en armonía, en plena armonía, e sabemos que as terrazas de hostelería, que teñen aspectos moi positivos para a cidade, deben respectar o descanso da veciñanza e non deben, en ningún caso, obstaculizar a circulación. Grazas. Tempo para a réplica, se quere usala, señora Castro. Sí, bueno, pues nada, só decirlle ao señor Lestegás que entonces estaremos vixiantes a ver se estas numerosas queixas que dicen que estamos a recibir disminúen, direille o que teñen previsto e o que están xa facendo, e se nese momento, se non ven a policía por ali paseando, que a chamen e xa está. Grazas. Grazas. Tempo tamén para a réplica, señor Lestegás. Non, vale. Pois pasamos á seguinte pregunta. Neste caso, unha pregunta oral da concelleira non escrita Marta Álvarez Vázquez relativa ao abandono do quiosco do Cantón do Toural. Cando queira. Moitas grazas, alcaldesa. Tras máis de 110 años de historia viva, el emblemático quiosco del Toural, que está situado na Rúa Nova desde 1899, puso fin a súa actividade histórica en outubro del 23. Casi 3 años despois del referente deste quiosco único por súa oferta de prensa internacional por las revistas especializadas, pues sigue vacío y abandonado en el corazón de la zona histórica.
En el mismo mes del cierre se propuso y se aprobó por unanimidad de toda la corporación una moción defendida por Mila Castro que instaba al gobierno local a adquirir esta propiedad y establecer pues una concesión pública. El objetivo era claro, que era preservar un negocio histórico adaptándolo a las demandas reales de la vecindad del casco histórico. También con el cierre de la persiana, pues por motivos de viabilidad económica, la alcaldesa también anunció en los medios una licitación pública para garantizar la continuidad de este establecimiento. Mientras en el entorno de la Rúa y del Toral pues vemos andamios por las obras de los almacenes Olmedos, aplaudido, porque esto va a suponer el freno al deterioro de este edificio, salvar la fachada y revitalizar la zona, vemos que este pequeño kiosco de madera pues sigue camino de pasar un tercer invierno que va a permanecer cerrado. Es por todo esto que queremos hacer esta pregunta en el Pleno. ¿Qué pasos concretos dio el Gobierno para cumplir la moción aprobada por unanimidad en octubre del 23 para la recuperación del histórico quiosco del Cantón del Toral? Muchas gracias. Grazas, señora Álvarez. Contestalle o señor Lestegas cando queira. Sí, eu entendo que poida parecer que non houve avances, entendo perfectamente, entendo que poida parecer que este asunto está esquecido, pero asegúrolle que non é o caso, en absoluto. Analizouse a situación desde diferentes perspectivas, fixéronse moitas xestións, houve varias xuntanzas coas propietarias do quiosco, todo isto cun dobre obxectivo, coherente co acordado no seu día por este pleno, conseguir que o quiosco permaneza nese lugar e que se utilice para unha actividade interesante para a cidade histórica. E creo que estamos moi perto dunha solución satisfactoria para este problema que non foi xerado por este goberno nin por ningún outro, pero que este goberno está tentando resolver. O quiosco que hoxe vemos, por certo, non é o que se instalou en 1915, é posterior, foi restaurado cunha subvención do consorcio en 1999 e non obstante necesita algo máis que un lavado de cara no seu interior nestes momentos, despois dos anos pasados. Grazas. Non sei se quere utilizar un minuto, non? Vale. Pois daquela pasamos á seguinte pregunta, pregunta presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o deseño do plan de marketing da APP Inxenius. Señora Otero, cando queira. Sí, boa tarde. É unha pregunta sinxela, está sobre o plan de marketing que se encargou para a aplicación Inxenius. En concreto, é unha pregunta sobre o investimento realizado e o alcance deste plan. A App Inxenius naceu como resultado do talento e o esforzo de parte do alumnado do Obradoiro de Emprego Genius, que incluía entre as súas accións formativas especialidades relacionadas co desenvolvemento de aplicacións web. Na clausura deste obradoiro presentouse esta app da que falamos hoxe e explicaban vostedes naquela clausura que a app aspiraba a converterse no escaparate do ecosistema científico local, facilitando o acceso á actividade investigadora e contribuindo a reforzar a imaxe de Santiago como referente de innovación e transparencia científica. En outubro do ano pasado, adxudicaron vostedes un contrato por algo máis de 18.000 euros á empresa Singulae co obxectivo de difundir e impulsar esta app. Un investimento que, como calquera outro, debería estar, ou está, supoño, ou debería estar vinculada a obxectivos e indicadores medibles que permitan avaliar a súa eficacia. Ata aquí todo ben. A cuestión é que varios meses despois, case un ano despois, descoñécese que accións se desenvolveron, cal foi o nivel de difusión que obtivo a aplicación, cantas persoas a utilizaron ou a descargaron. É dicir, descoñecemos se cumpriron os obxectivos que se perseguían con este plan de marketing. E é por isto que temos que preguntarlles en que consistiu o plan de marketing adxudicado para a aplicación Inxenius, que actuacións concretas incluiu, cales foron os seus resultados e que indicadores emprega o goberno local para avaliar a súa eficacia e o impacto acadado na difusión e utilización desta aplicación. Grazas, señor Otero. Contestalle a señora Rozas, cando queira. Moi boa tarde. A aplicación Inxenius efectivamente foi unha aplicación desenvolta nun obradoiro de emprego, unha canle a través da cal o Concello de Santiago decide colaborar ca USC e visibilizar iso do que tantas veces falamos, que é o talento que hai na USC, que hai nos seus grupos de investigación en ese ecosistema científico.
Ese foi o noso objetivo, facer esta app, o objetivo que tiña o alumnado deste obradoiro de emprego, unha app que ten un mapa imperativo, que ten diferentes pezas audiovisuais e que ten un podcast divulgativo. E partindo de o que non se coñece, non existe, pois efectivamente iba vinculado a unha campaña de marketing, algo que é habitual, bastante habitual, cando se desenvolven apps por parte da administración. O vemos pois, en diferentes administracións. En que consistiu ese plan de marketing? Nunha primeira fase con teasers audiovisuais e cartelería con código QR en diferentes facultades da USC, con vídeos e presentación en medios e activación de redes sociais específicas e con publicación digital. Tamén realizáronse stands informativos durante varios días en varias facultades, en concreto na de Ciencias Económicas e Empresariais e tamén na Biblioteca da Concepción Arenal con repartos de folletos e con representación en directo sobre o funcionamento da app. Se quere usar o minuto de réplica, cando queira. Sí, bueno, igualmente tampouco me queda moi claro pois se estamos cerca, lonxe ou non de conseguir os obxectivos e cales foron pois eses indicadores, non? Porque en verdade, bueno, a resposta teño que dala por válida, por suposto, pero se fixésemos aquí hoxe un exercicio, probablemente dos 25 membros que compoñemos esta corporación, antes de que registrásemos a pregunta, ninguén coñecería a app. E máis, atreveríame a decir que seguramente nen sequera todos os membros do goberno a coñecerían. Entonces queda sempre a dúbida pois do uso que se está facendo dos recursos económicos que se deberían destinar aos veciños. Vou deixar aquí. Grazas, señora Rozas. Bueno, pois lamento que considere vostede que non se coñece a app, sobre todo que vostede considere que non son uns recursos públicos ben investidos a apostar por unha colaboración con a Universidade de Santiago que ten como objetivo poñer en valor algo que repetimos pleno tras pleno, que é ese talento que existe na universidade. O plan de comunicación realizouse con estas medidas que eu lle acabo de comentar. Se non se alcanzou pois a todos os membros da corporación ou todos os veciños e veciñas de Santiago, eu creo... Bueno, pero é que o plan de comunicación realizouse. Se existe un descoñecemento aínda desa app, eu entendo que tal vez haxa que insistir nesa comunicación, en ese plan, pero non é porque non se realizara unha campaña de marketing como lle indiquei, con diferentes accións e iniciativas non só cara a veciñanza, non só nos medios de comunicación xenéricos, pode ver a campaña de comunicación mesmo na Voz de Galicia, por poñer un exemplo en outros medios, senón tamén nas rúas, na propia universidade. Acabou o tempo. Bueno, pois creo que din resposta á pregunta, non? E o obxectivo entendo que debería ser compartido por todos. Pasamos á seguinte pregunta, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre as demandas da veciñanza da Lavacolla. Señora Barcia, cando queira. Boa tarde, dende o Partido Popular outra vez queremos volver a mostrar a nosa preocupación polo estado no que se atopa a parroquia de Sabugueira. Unha vez máis, vémonos na obriga de traer este asunto pleno porque non é a primeira vez que o Partido Popular o trae, xa que este goberno non escoita a veciñanza de Sabugueira, nin as súas demandas, así non lo trasladaron. A pregunta que hoxe formulamos é moi sinxela e debería ser igual de sinxela de responder. Agardamos que non se limite a unha resposta xenérica, senón que se concreten actuacións, prazos e tamén os motivos polos que o goberno segue sen atender unhas demandas que a veciñanza leva anos trasladando e que ademais son compartidas por outras parroquias do rural compostelán. Un dos exemplos máis evidentes é o parque infantil. Así está, por si non saben cal é, non creo que sepan como está a súa situación. Resulta que hoxe, de casualidade, aparecen ali os operarios pola mañán. Que casualidade? Así me trasladan os veciños de Sabugueira. Que casualidade? Rexistro, pregunta que mete por rexistro o Partido Popular, ali aparece o goberno. Así traballa este goberno, veciños e veciñas. Seguiremos traballando así porque non sei que nos importa a veciñanza, non o traballo por chamarlle de alguna forma que están a facer vostedes e non é ben limpo, a verdade. Este parque, como poden ver, non é seguro, é perigoso e
é bastante, nunhas condicións bastante lamentables, non sei que van a pretender facer con isto, pero leva moito tempo así, non é de meses, sino anos. Compre lembrar que esta situación foi denunciada neste mesmo pleno, sen que se adoptase ninguna medida. Agardamos que hoxe si ca digan. A isto sumamos o mal estado dos viarios municipais con estradas deterioradas e sen asfaltar, que supoñen un risco para a seguridade dos usuarios. Volvo a recordar a Xesús Domínguez que seguimos agardando pola memoria dos viais que se comprometeu a trasladarnos, ainda seguimos agardando 5.000 euros invertidos e seguimos sin saber onde está esa memoria. Non é para nós, senón para a veciñanza, para saber onde invirten vostedes os cartos de todos os santiagueses e as santiaguesas. En materia de limpeza e prevención de incendios, agardamos tamén que o Concello teña cumpridas as súas obrigas nas pistas que lle competen, porque resulta chamativo que sexan moi dilixentes a hora de sancionar aos veciños polo incumprimento das súas obrigas, pero moito máis lentos son cando se tratan de dar exemplos e de cumprir coas responsabilidades que lle corresponden á propia administración. Os veciños e veciñas de Sabugueira non piden privilexios, piden mantemento, seguridade e servicios dignos, públicos e que se lle escoite. O mínimo que merecen é un goberno que os escoite, que cumpra cos seus compromisos e que deixe de mirar para outro lado. Así, 3 anos deste mandato do Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta, mirando cara a outro lado. Agora virán as presas, así o están demostrando, e os compromisos que son palabras baleiras para estes veciños e veciñas non se están dando a ver. Estes veciños precisan solucións. Agardamos que aquí nos den algunhas, non ao Partido Popular, reitero, senón aos veciños de Sabugueira. Grazas. Responde a señora Lueiro cando queira. Ben, pois boa tarde. Pois as demandas veciñais, por norma xeral, son baseadas en carencias de servicios e mantementos inadecuados, polo que a maioría non están faltas de razón e compre entendelas e atendelas. Mas o ritmo da administración non é o que como veciñas esperamos. Como xa se ten dito en varias ocasións, as necesidades do rural son moitas e temos que priorizar e equilibrar as actuacións entre as diferentes zonas e parroquias para que os recursos cheguen a un maior número delas. Na Sabugueira, o que está previsto de maneira xa inmediata, inmediata non, está un proxecto, é a conexión do sector da Lavacolla á rede de abastecemento municipal. Trátase dun proxecto que permite a conexión de todo o sector que se desconecte da rede de Boqueixón, afectando as parroquias de Sabugueira e da Anfesta, e que permitirá a conexión á auga potable de varios núcleos: Sionlla de Arriba, Reboredo, Casais, Lavacolla, Praza San Xordo, Vilamayor, Neiro e Mourentán. Estes días, pero xa nos anteriores, o día 8, o día 14, o día 19, xa estuveron os obreiros no parque infantil. Estes días estáse traballando para que se fagan as probas co pavimento, limpeza e pintado de algúns elementos e o arranxo do tobogán. Respecto das pistas, seguiremos co mantemento e actuando sobre os firmes. E respecto das zonas forestais próximas ás vivendas, todas as que entran por rexistro, faise inspección e comunícase aos propietarios segundo os datos do catastro. Pedimos a SEAGA que faga as inspeccións de todas as parroquias, non só as priorizadas como son Figueiras e Fecha, Sabugueira non é menos, mas aínda creo, non nos consta que SEAGA comezase. E feita a inspección, van directas á miña asignatura e volvémolas a enviar a SEAGA para facer a notificación. Se non se identifican, van ao BOE e ao DOGA. Neste mandato, na Sabugueira, ademais dos contratos de mantemento habituais para todas as parroquias, fixeronse investimentos de importancia como a fase 1 do acondicionamento da antiga Nacional 634, a pavimentación e implementación da rede de abastecemento no lugar de Vilamayor, a rehabilitación do palco da música, dotamos a parroquia dunha nova praza, a Praza Manuel Balado, saneamos a cuberta do local sociocultural, reparación de firmes nas últimas semanas, meses de Mourentán, e seguiremos traballando pola mellora da parroquia da Sabugueira e o resto das parroquias. Tempo para a réplica, se quere usar, señora Barcia. Estamos ante un goberno que non dá xestionado os seus recursos nin ofrecer un mantemento, que é o que piden os veciños e veciñas. Este parque, dame igual que foran o 8, 14 e o 19 ali os operarios, non é de agora, non leva un mes así. Este parque leva anos e levan solicitando o seu arranxo. Non é a primeira vez, supoño, non sei se vos reunístedes ou non con eles, e unha das súas demandas era esta. Isto, se sucede algo, quen se fai cargo? Eu aquí non levaría o meu fillo a este parque. Que fago se lle acontece algo aquí? A responsabilidade sería do Concello.
a que parque levan os seus fillos? A verdade que non entendo. Piden mantemento, algo tan básico como iso, e conforme o pide Sabugueira, pídeno todas as parroquias. Mantemento, pero isto é un verdadeiro caos. Non piden grandes infraestructuras, pero se estamos ante un goberno que non é capaz de ofrecer un mantemento ás súas parroquias, non podemos pedir nada máis. Señora Lueiro. A ver, respecto do parque, dicir que efectivamente a nós sí que nos consta que estaba en moi mal estado, pero nós temos un contrato de parques, estamos indo parque a parque. Este parque, cando nos chegamos ao goberno, tiña 7 anos, a verdade é que non merecía o estado no que estaba despois de ter 7 anos. Empezamos a actuar nel, pois é o que lle podo decir, espero que en cuestión de días este arranxado. Ben, pasamos á seguinte pregunta presentada polo Grupo Municipal Socialista relativa á fluidez do tráfico e seguridade dos escolares na rúa Amor Ruibal. Cando queira, señor Guinarte. Grazas. O día 6 pasado reabriuse totalmente ao tráfico a rúa Amor Ruibal despois de un ano de obras de remodelación, de reurbanización do barrio verde de Ponte Pedriña que se levaron a cabo cun investimento do entorno de 1,8 millóns de euros financiados con fondos Next Generation nunha parte alo menos. A consecuencia desta reapertura puxos en contacto con nós, xa estábamos antes a medida que se foron desenvolvendo as obras, pero en relación especificamente con isto, a comunidade educativa do IES de Ponte Pedriña, para manifestarnos a súa preocupación en relación á ausencia de zonas específicas de parada de buses nas inmediacións do Instituto. Co novo diseño da rúa, reducido a un carril en cada sentido e sen paradas retranqueadas, os autobuses deberán deterse sobre o propio carril de circulación e isto provocará previsibles retencións de tráfico nos momentos de recollida e baixada do alumnado e o que é máis importante pode xerar algunhas situacións de risco para preto de 100 nenos e nenas que utilizan diariamente o transporte escolar, un transporte escolar que no mediodía chega sobre as 14:15 e marcha sobre as 14:25 todos os días, de luns a venres e os martes tamén pola tarde. A alcaldesa o día 10 do mes de xullo declarou nunhas declaracións que recolle a prensa que os temas de mobilidade víronse conxuntamente polos departamentos de obras e mobilidade, que todo está correcto, aínda que indicou que antes do inicio do novo curso escolar faránse todas as comprobacións pertinentes por se houvese algo que modificar. Bueno, no fronte do IES, dende logo non hai ningunha parada prevista para os autobuses, entón a nosa pregunta é que medidas pensa adoptar o goberno local de cara ao inicio do próximo curso para evitar aglomeracións no tráfico do tráfico na rúa Amor Ruibal, se é que se pretende que os buses paren no fronte do propio IES, que medidas van garantizar unha mobilidade segura ou se é que se pretende que os buses paren en algunha outra parada que estea obviamente máis alonxada da propia entrada do instituto. En todo caso, que cal sexa a decisión que se adopte, que se lle comunique á dirección do IES. Grazas, señor Guinarte. Contesta o señor Duro, cando queira. Sí, señor Guinarte, o autobús escolar mantén a mesma zona de parada que tiña designada antes das obras, que tiña unha específica designada, a altura do número 10 de Amor Ruibal. Outra cousa que fixeran uso das paradas urbanas para deixar os rapaces diante do instituto. Nese caso, terían que facer parada en carril igual que fai o autobús urbano. Pero a recollida debe de se facer na parada designada, porque a recollida é distinta, porque hai un tempo de espera ali que evidentemente non vai estar bloqueando. Vaina facer. Temos prevista para, se non lembro mal, para a semana que ven unha xuntanza ca dirección do centro para repasar como está a obra, e non lle vexo ahora mismo maior problema a ese espazo.
Tempo para réplica, se quere, señor Sí, non digo que haxa problema. Evidentemente, se hai unha discrepancia entre o que era e o que debería ser, pois iso habrá que aclararlo coa dirección do IES, pero en todo caso o razonable é que eles coñezan pola boca dos responsables municipais como van ter que operar a partir do inicio do curso escolar en setembro. Eu creo que poucas obras a parte do Pombal tuvo tanta explicación á veciñanza e aos afectados como a de Morro Rival. E aí teño que recoñecer o traballo do Departamento de Obras que non era miña. Así que creo que estaba explicado, pero insisto, será por explicar e por ir falar con eles, temos prevista esa xuntanza. Ben, e imos coa derradeira pregunta neste apartado, claro, presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao estudo municipal sobre a distribución de vivenda baleira. Tamén o señor Guinarte. Si, tal e como se recolle na documentación do procedimento preparatorio para a declaración de Santiago como zona de mercado residencial tensionado, os datos do INE, é certo que son datos de faixa algún tempo, estiman que no noso municipio existen máis de 6.000 vivendas baleiras. Trátase evidentemente dunha estimación de carácter indiciario, elaborada a partir de consumos de enerxía, e Santiago é certo que presenta unhas porcentaxes de vivenda baleira baixas en comparación con outros municipios galegos máis poboados. O propio estudo preparatorio sinala que o parque de inmobles desocupados constitúe unha oportunidade para ampliar a oferta residencial a curto prazo, ao mesmo tempo que advirte da necesidade de elaborar un estudo municipal específico que permita coñecer con maior precisión, xa dicen que eses datos son puramente indiciarios, a realidade da vivenda baleira e deseñar políticas e actuacións axustadas ás características concretas do municipio. Dentro desas medidas dos obxectivos do plan, o obxectivo estratégico 1 recolle como A6, como dentro deses obxectivos de medidas para optimizar o uso do parque residencial existente, o estudo municipal sobre a distribución de vivenda baleira a realizar no ano 26, porque o plan específico establece que esa medida se realizará no ano 26. Ademais, o orzamento municipal do propio ano 26 contempla créditos para a contratación deste traballo. E hasta o momento non se coñece, ao menos públicamente, o grado de tramitación dese expediente, o calendario previsto para a súa elaboración, nin a data na que o Concello espera dispoñer dos primeiros resultados. A pregunta, entón, é que pasos deu até agora o Goberno Municipal para elaborar o estudo sobre vivenda baleira e en que fase se atopa e cando se prevé facer públicos os primeiros resultados dese estudo. Grazas, contesta o señor Lestegás, cando queira. Ben, efectivamente, a porcentaxe de vivendas baleiras que indica o censo do INE de 2021 para Santiago, que é do 10,9%, é a máis baixa das 7 cidades galegas, ou, para sermos máis exactos, a máis baixa dos 7 municipios máis poboados, porque a maioría das cidades galegas xa hai tempo que superaron os límites municipais, e, por tanto, xa falar en termos municipais ás veces ten xa pouco sentido, non? Hai que empezar a falar de áreas metropolitanas. Esa é outra discusión. Vou contar os pasos que se deron e se están a dar para elaborar o censo de vivendas baleiras, unha tarefa que non é doada, pero é importante. Solicitamos a empresa suministradora os datos de consumo de auga. Cando os recibamos poderemos identificar os inmobles cun consumo medio bimensual inferior a 0,10 metros cúbicos por día, que é un dos indicios que establece a ordenanza. En paralelo, estamos elaborando unha relación de inmobles con declaración de ruína ou cun incumprimento declarado de deber de conservación, que son outros indicios que establece a ordenanza. Este traballo está moi avanzado no ámbito do Plan Especial da Cidade Histórica, que é un ámbito de máis de 170 hectáreas, pero hai que ampliálo ao conxunto do municipio. E temos tamén que obter datos de electricidade, gas e padrón municipal. Estes últimos serán máis fáciles, porque a ordenanza tamén establece indicios de desocupación relacionados con estes datos. A dificultade que supón a elaboración deste censo aquí en outros concellos, porque o da Coruña tampouco ten aínda.
É unha mostra máis da necesidade de mellorar a xestión dos datos por parte das administracións públicas. Dixen en varias ocasións, e volvo a dicilo hoxe, que a xestión de datos é unha das grandes eivas da administración pública, unha delas, non é a única. Recoñeceo incluso o novo Plan Estatal de Vivenda. De feito, en paralelo á obtención dos datos necesarios para facer este censo, facemos un traballo de armonización e xestión de datos espaciais, de datos xeorreferenciados, para mellorar, actualizar, completar e publicar información que teñen diferentes servizos municipais sobre licenzas, planeamento, xestión urbanística, obras, servizos básicos e outras materias moi importantes na xestión municipal que temos que utilizar máis e mellor. Un traballo que non é fácil, pero que compre facer porque está directamente relacionado co principio de transparencia e bon goberno. Unha xestión pública eficaz e eficiente requiere datos de calidade. Somos plenamente conscientes disto. Insisto que este é un problema en xeral das administracións públicas, non é un problema exclusivo de Santiago de Compostela como tantos outros. Ademais de todo isto, pedímoslle ao IGUS os datos das vivendas que están inscritas no censo de vivendas baleiras da Comunidade Autónoma. Nese censo, creado en 2016, deben inscribirse todas as vivendas baleiras que formen parte de edificios de vivenda colectiva ou de complexos inmobiliarios en municipios de máis de 10.000 habitantes que señan propiedade de entidades de crédito, das súas filiais inmobiliarias ou das entidades de xestión de activos, incluídos os procedentes da reestructuración bancaria. Descónteme, por favor, a segunda quenda. Obter estes datos vai nos permitir comezar a aplicación da recarga do IBI polas vivendas baleiras propiedade de entidades financeiras. Dixemos en varias ocasións que a colaboración interadministrativa é esencial para abordar con eficacia o problema da vivenda e isto pode ser un bon exemplo. Quero lembrar, de todas formas, que o artigo 72 do Real Decreto Legislativo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, considera vivendas desocupadas con carácter permanente para os efectos da recarga do IBI as que permanezan desocupadas de forma continuada e sen causa justificada por un prazo superior a 2 anos e pertenzan a titulares de 4 ou máis inmobles de uso residencial. Isto significa que a recarga non se pode aplicar a calquera vivenda baleira. Teñen que darse estas condicións. E isto exixe un traballo aínda máis complexo de xestión dos datos, porque non é só identificar as vivendas baleiras, é que temos que identificar as que cumpren os requisitos específicos que marca a norma estatal para a recarga do IBI. Espero ter aclarado cal é a situación. Grazas. Quedanlle 40 segundos para a seguinte intervención. No, a vostede un minuto inteiro, cando queira. Sí, nos pensamos que non é unha tarefa importante realizar este estudo sobre as vivendas baleiras, é unha tarefa imprescindible, porque mobilizar a vivenda baleira é o primeiro recurso que temos a curto prazo para facer frente á crisis da vivenda e para poñer no mercado vivenda para uso residencial. Por tanto, porque non me contestou a pregunta e agradezolle moito en fin, a exposición tan ilustrativa que fixo, pero no ano 26 vai a estar ese estudo. Sabemos que é complexo, pero non sei se no ano 26 se vai a cumplir esa medida que está asociada á Declaración de Santiago como zona residencial tensionada ou non, e nós creemos que é moi importante que estea. Grazas. Ten 40 segundos, ao chegar a 20 segundos debe parar. Cando queira, señor Lestegas. Eu estou de acordo en que é unha tarefa imprescindible, pero o problema da vivenda baleira non apareceu en xuño de 2023. De feito, os datos do INE, esas 6.198 vivendas, son de 2021, son no censo decenal de 2021. Que fixo o PSOE entre 2019 e 2023 para abordar o problema da vivenda baleira? Xa o digo eu, nada, partimos de cero, ou concretamente de 6.198. Grazas. Ben, pasamos daquela ao capítulo de mocións. A primeira delas é presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para realizar melloras na Sionlla. Señora Barcia, si cando queira. Pois desta vez imos darlle voz aos veciños e as veciñas da Sionlla, reuníndonos con eles para escoitar de primeira man as necesidades que levan trasladando desde fai moito tempo e que seguen sen recibir resposta por parte deste goberno municipal. Nada que nos sorprenda. A realidade que nos atopamos é a mesma que vemos en moitas outras parroquias do rural compostelán e mesmo na zona urbana. Viarios en mal estado, fochancas e unha falta evidente de mantemento. Os veciños pregúntanse onde están os investimentos prometidos para mellorar as estradas municipais, onde se executaron e cales son os seus resultados. Porque a realidade é que os problemas continúan. Día tras día, fochanca sí e fochanca tamén.
A alcaldesa doita falar de contos nos seus discursos, pois eu voulle a propoñer un novo conto, basado en feitos reais e con ilustracións reais. Os autores serían Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta. E o título pode ser As fochancadas de Compostela por mor do BNG e Compostela Aberta. Un relato no que vostedes serían os protagonistas e no que os veciños e veciñas teñen que convivir cada día cun estado lamentable de moitos viarios municipais e de todas as falcatruadas que fai este goberno. Menos contos e máis realidade, señora alcaldesa, porque a realidade está nas estradas que percorre os nosos veciños e veciñas todos os días. Esta situación podemos comprobarla persoalmente durante a visita a Sionlla, que fun acompañado do meu compañeiro Borja Rubio, observando de primeira man o estado de diferentes viais e recollendo as queixas desta veciñanza. Por outra banda, a Sionlla non conta con ningún parque infantil nin espazos biosaudables. Os máis pequenos vense obrigados a desplazarse a outras aldeas ou a centro urbano de Santiago para poder disfrutar deste tipo de instalacións. Existen parcelas e espazos municipais pois nos que sería posible habilitar un parque para os máis cativos da Sionlla. O que falta non é espazo, senón vontade política, claramente. Ademais, os veciños e veciñas carecen de beirarrúas en distintos puntos da parroquia, o que incrementa a inseguridade, especialmente para as persoas maiores, nenos e nenas, e todas aquelas persoas que se desplazan a pé ou simplemente queren pasear polo seu lugar de residencia. Esta situación agrávase aínda máis polo mal estado, como dicía, das súas estradas. Pero se isto non fose suficiente, sumámoslle a carencia de iluminación pública en diversas zonas da Sionlla, unha demanda reiterada pola veciñanza e que segue sen ser atendida de maneira axeitada. Os veciños e veciñas da Sionlla non piden grandes promesas nin titulares, piden cuestións básicas, estradas en condicións, seguridade para os peóns, iluminación suficientes e espazos para os nenos e nenas que poidan xogar. En definitiva, piden que o Concello os escoite e atenda as súas necesidades. Nada máis polo momento. Grazas, señor Muiños, cando queira. Sí, moi breve, se coñece pois o posicionamento das concelleiras non adscritas cando é este tipo de moción, sobre todo para mellorar, e aquí estamos a falar de melloras, de necesidades, incluso algunhas delas básicas da veciñanza, como pode ser a seguridade viaria ou incluso pois a iluminación. E de paso tamén, como aquí se fala de proceder á reparación das fochancas e o condicionamento dos viarios afectados, eu xa fai 3 meses, aquí o pode contrastar o señor secretario, fai 3 meses solicitei tamén esa memoria ao señor concelleiro de Obras e preguntei incluso o último mes se era na Comisión de Queixas e Suxestións se era un espazo adecuado e formal para que realmente se me fixera chegar pois esa memoria. 3 veces. A día de hoxe non nos chegou. Eu lle volvo a preguntar ao señor secretario, este espazo é realmente válido ou temos que facer a solicitude por escrito para que nos faga chegar esa memoria de preto de 5.000 euros donde en principio o que se iba a facer en esa memoria era decir cales eran as prioridades para mellorar o pavimento en distintas zonas? Grazas. Grazas, señor Muiños. O señor Guinarte, cando queira. Bueno, nesta moción expóñense diferentes necesidades, evidentes necesidades de mellora na Sionlla que, como temos comentado en outras ocasións, pois non son exclusivas da Sionlla, senón que son comuns a moitos lugares e parroquias de Compostela, non? Eu vou facer referencia brevemente solo a 2 cuestións: o estado dos pavimentos e da seguridade viaria. A autovía 54 que conecta Santiago con Lugo conta con accesos desde a Sionlla e a vía enlaza esta autovía con Sionlla co núcleo de Lavacolla pasando por lugar de Casais. Atópase nun estado moi deficiente, con importantes deterioros no firme e zonas nas que o asfalto está levantado. Esta situación obriga evidentemente os vehículos a reducir considerablemente a velocidade, non por seguridade viaria, senón por seguridade dos vehículos, que é unha cousa
distinta, non? Ao chegar á estrada principal da Sionlla, onde hai unha longuísima reta de en torno a 1 kilómetro, comprobamos que desapareceron prácticamente todas as bandas reductoras de velocidade que existían nos puntos máis sensibles, especialmente nas zonas próximas ás vivendas. Atravesa, ademais, unha zona de bastante intensidade de vivendas, non? Na actualidade só permanece unha destas bandas, sen que as restantes fosen repostas, o que supón unha evidente perda de medidas de colmado de tráfico. É verdade que esas bandas son ruidosas, en ámbitos ou en espazos onde hai poboación, igual é mellor outra alternativa que non provoque ese ruido de cando os vehículos pasan por enriba, pero se fose máis conveniente outra alternativa, pois debería buscarse outra alternativa. Do parque infantil xa se falou, ou mellor dito, non hai parque infantil, pero o parque infantil que hai máis próximo xa se falou dele. Eu non diría que estea abandonado, está absolutamente estragado, o sea, non se lle pode chamar, dende logo non é un parque infantil que poida usarse nin mínimamente. Aquí non é ningunha exageración decir que non permite o máis mínimo uso. O chan está roto, levantado, o tobogán está precintado, parte do valado de madeira está podre, por tanto, é un espazo que realmente supón un risco para as persoas usuarias, para os nenos e nenas que poidan achegarse ali. Por tanto, se temos agora, como creo que temos, un contrato para a conservación dos parques infantís, pois a min gustaríame saber en que lugar de prioridade de actuacións dese contrato figura este parque infantil que, dito sinxelamente, eu creo que non podía estar nun estado peor. Nos imos votar a favor desta moción porque entendemos que as demandas, algunhas poderían ser máis precisas, como que ten que ver coa iluminación ou coa construción de beirarrúas, pero evidentemente son demandas necesarias para esa zona do rural de Santiago. Ten a palabra a señora Lueiro, cando queira. Ben, pois, diante das numerosas iniciativas que presentaron ao longo destes 3 anos, tamén dixen, e vou a repetir, que somos conscientes das necesidades do rural compostelán e de que o obxectivo deste goberno é mellorar as condicións de vida da veciñanza. Damos conta dos avances e xestións realizadas para que o ano para que o anterior sexa unha realidade e a bo fe que se está conseguindo. Non o ritmo que a veciñanza e o goberno desexarían, mas imos no bo camiño. Xo dixen pola mañá, non podemos falar dun rural abandonado. Algunhas das demandas que reflite esta moción xa nos as trasladou a Asociación de Veciños Ponte Sionlla e agardamos ilas materializando na medida en que sexa posible. Respecto aos acordos que se presentan nesta moción, comentar o seguinte. O primeiro punto sobre a creación dun parque infantil, se nos referimos ao Danfesta, porque, bueno, xa falamos antes do da Sionlla da Sabugueira, que era o que estaba describindo agora Guinarte, pois no Danfesta temos previsto poñer elementos de xogo na carballeira do lugar da torre. No punto segundo, a construción de beirarrúas nos tramos de maior risco, estudaremos as vías que presenten un maior perigo. No terceiro da moción, co contrato de mantemento, repararemos e condicionaremos os viarios afectados, pois xa se fai cumprindo o plan de traballo, mais incrementaremos os traballos naqueles puntos máis necesarios. E no punto cuarto, cambiáronse na parroquia un total de 342 luminarias a LEDs e 11 cadros de mando, o que redunda nunha mellora sustancial. Está previsto incrementar os puntos, un deles na Nacional 550 no cruce do centro escolar. Por o momento, máis nada. Xa se fixo, dime Suso que xa se fixo, pois moi ben. Segunda quenda para a señora Barcia. Sí, son conscientes das necesidades, pero que están a facer? Nada. A memoria costou 5.000 euros Xesús Domínguez ou
soamente invertiron 5.000 euros en arranxar as fochancas, porque non me queda claro. E que plan de traballo están seguindo para o arranxo das fochancas? Porque, a verdad, non sei que plan de traballo. Din que van polo bo camiño. Que camiño están a seguir? O bo camiño, deixaríamoslo entre comillas, a verdade. Quédame cunha frase que dixo Luis Aragonés neste Mundial. Decía, ganar, ganar e volver a ganar. E España gañou. E eu diríalle ao Bloque Nacionalista Galego que o único que fai é mentir, mentir e volver a mentir. Traballen e deixense de palabrerío, palabrerío e máis palabrerío. Señor... A quenda para o señor Muiños? Eu non sei se hai memoria ou falta de memoria. Sí, porque realmente a levamos pedindo fai moito tempo. E se realmente non hai ou non a quere dar esa memoria, o pode dicir tranquilamente, pero que o saiba a cidadanía. Eu lle reclamei fai 3 meses na Comisión de Queixas e Suxestións unha memoria de preto de 5.000 euros, onde se marcaban as prioridades que había que facer nesta cidade para mellorar o pavimento. Volveena a reclamar no mes de xuño, incluso preguntando ao señor secretario si era adecuado facelo a través da Comisión de Queixas e Suxestións ou se era válido. Se me dixo que sí. Volvín a reclamar a pasada semana na Comisión de Queixas e Suxestións, volvendo e incidindo no mesmo. O fago aquí outra vez no pleno. O pido para que realmente, como ademais nos están vendo os distintos medios de comunicación a cidadanía, estou reclamando esa memoria. Si a hai ou non a hai, ou se non la quere dar, que o diga, sí ou non, nada máis. Grazas. Grazas, señor Muiños. Palabra para o señor Guinarte. Non fai uso dela. Señora Alueiro. Sí, a ver, eu creo que me perdín algún capítulo porque a memoria de asfaltados que temos pasa dos 5.000 euros. Entón, pero todos os xeitos faremosla chegar nos próximos igual digo días e vos estou mentindo porque a persoa que leva isto está de vacacións, pero faremos o posible por facervola chegar. Pasa que de 5.000 euros pasa, non vai ser esa memoria, non sei, en algún capítulo perdín desa memoria. Ben, continuando co que decía antes, si facemos, si traballamos, si tratamos de mellorar o rural, porque ademais das melloras que se poden ir facendo segundo as demandas e necesidades que xorden no día a día, dentro das actuacións que se fixeron e se van facer na parroquia da Anfesta, debemos mencionar que a execución completa da obra de abastecemento en Frades, a adxudicación da obra de saneamento do lugar de Formarís, a aprobación do proxecto de saneamento para a aldea de Reboredo dentro do pós-2026, e non podemos esquecernos do tramo da Vía Verde que transcorre pola parroquia e que será un reclamo de lecer moi importante no rural norte, con un dos tramos xa rematado, outro en execución e o último axudicado. E a prevaloración dun proxecto de abastecemento a Vila Suso para encargar o proxecto técnico que ten relación coa rede de que falábamos pola mañá, que é unha rede troncal, e por iso vai a dar vainos a favorecer engancharnos a outras redes. E tamén estamos facendo as xestións oportunas con Adif, tan reclamado por Ferusa para adquirir a estación Bella da Sionlla, e coa que xa tivemos xuntanzas co organismo estatal. E seguiremos traballando. Ben, pasamos para reafirmar ou tal algunha cuestión relativa a esta, non para seguir argumentando. Vale, cando queira. Nada, nós tamén dentro do Partido Popular queremos solicitar de novo esa memoria que foi solicitada. Se entre vostedes o goberno non se entenden, non sei que fan gobernando a cidade, porque quen dixo dos 5.000 euros foi o seu compañeiro e concelleiro Xesús Domínguez. Levamos máis de 2 meses solicitando esa memoria. Ora xa vai estar nuns días, por que non se entregou antes? Que non é para nós, que é para a cidadanía. Preguntelle claramente na Comisión de Queixas. Está feita, é tan simple, con un sí, con un no. E non me soubo dar resposta. Un concelleiro que está gobernando a cidade de Compostela, se non sabe contestar un sí ou un no a unha pregunta que se lle está facendo, dígame vostede como é capaz de gobernar Santiago de Compostela. Nada máis. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para realizar melloras na Sionlla. Votos a favor. Grupos municipais, Partido Popular, Socialista e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Non hai abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. A seguinte moción é do Grupo Municipal Socialista para impulsar a creación do Conservatorio Profesional de Danza en Santiago de Compostela. Señor Guinarte, cando queira.
Sí, desde o Grupo Municipal Socialista queremos comenzar saudando as persoas integrantes da plataforma pola creación dun conservatorio profesional de danza en Santiago, que sabemos que nos están seguindo por streaming, e agradecemos desde aquí o seu traballo e as súas aportacións. A creación dun conservatorio profesional de danza en Santiago é unha reivindicación histórica do alumnado, das familias e do sector das artes escénicas. Na actualidade, o Conservatorio de Danza de Lugo é o único centro público dependente da Consellería de Educación da Xunta de Galicia onde se poden cursar as ensinanzas elementais e profesionais de danza na nosa comunidade autónoma. Isto significa que numerosas familias da área de Compostela ou ten que desplazarse por moitos kilómetros ou ten que renunciar a esta formación pola dificultade de compatibilizala coa vida familiar e escolar. Esta reivindicación trouxose en varias ocasións ao Pleno do Concello. En novembro de 2019 aprobouse unha proposición do BNG para a creación do conservatorio. O acordo establecía o Concello xestionará coa Xunta a colaboración necesaria para implantar un conservatorio profesional de danza en Santiago de Compostela. E esta iniciativa aprobouse co voto a favor do PSDG, do BNG e de Compostela Aberta e coa abstención do Partido Popular. Tamén, ao longo destes anos, presentáronse diferentes iniciativas desde os grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia, tanto por parte do BNG como por parte do PSDG, para impulsar o conservatorio e sempre se atoparon coa oposición do Partido Popular. Ata xuño deste ano, onde o PSOE presentou unha iniciativa na Comisión Cuarta para a creación dun conservatorio e o Partido Popular presentou unha emenda de sustitución que foi aceptada a petición da plataforma en a que se insta a Xunta a estudiar esta demanda. Por tanto, estamos nun escenario distinto. Estamos nun escenario no que hai un acordo parlamentario de todos os grupos parlamentarios para empezar a traballar na posibilidade de que en Santiago de Compostela se poña en marcha un conservatorio profesional de danza. Esta moción, por tanto, ten un claro obxectivo que non ocultamos. É o obxectivo de comprometer a Xunta de Galicia en prazos para que este acordo parlamentario, este acordo do Parlamento de Galicia, a través desta proposta do Partido Socialista que foi enmendada e aprobada por unanimidade de todos os grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia, pois non quede en saco roto. Por eso, o que pretendemos é instar a Xunta de Galicia a levar a cabo o estudo de seguimento sobre a demanda da formación regrada no ámbito da danza no Concello de Santiago antes do 31 de decembro de 2026. É dicir, poñer unha data para que ese acordo sexa efectivo e non se quede en nada. Algo tan simple e tan sinxelo como iso. Grazas, señor Guinarte. Señora Rosón, cando queira. Boa tarde de novo. A necesidade de contar cun conservatorio profesional de danza en Santiago de Compostela non é unha reclamación nova, é unha demanda histórica do noso Concello e do seu sector cultural coa que recoñezo teño un compromiso persoal e político especial. No pasado mandato, sendo responsable de Acción Cultural, mantivemos varios encontros coa plataforma que reclama este conservatorio e asumín esta loita como propia. Os datos de demanda que manexamos son incontestables e requiren dunha resposta urxente. Hai unha fenda evidente na oferta pública de ensinanzas artísticas reguladas na nosa cidade que obriga a moitos mozos e mozas a marchar fora ou a renunciar á súa formación. A danza é unha disciplina cunha enorme implantación en Santiago na súa contorna e a mocidade de Compostela non pode seguir sufrindo a falta de oportunidades públicas na súa propia capital por mor da inacción da administración competente. Os datos que manexábamos, entendo que agora
irían a máis, era de preto de 1.700 persoas, a maioría menores, que están estudando danza en escolas privadas, e pensamos que a Xunta de Galicia debería considerar a implantación deste conservatorio profesional de danza en Santiago. Aquel traballo que iniciamos hai anos non quedou en palabras baleiras nin en simples declaracións de intencións. Deixámolo encamiñado e fixemos unha proposta concreta e viable. A intención de poñer a disposición da Xunta de Galicia unha parcela de 1.000 metros cuadrados para a construción do conservatorio. Un terreo que está perfectamente localizado xusto carón do aparcadoiro da Rúa Altibolla, a escasos metros do actual Conservatorio Profesional de Música. A elección dese emplazamento non foi casual. Estaba pensado con visión estratégica. Situar ambos centros na mesma área permitiría lograr unha sinerxia directa entre os dous conservatorios, optimizando recursos, compartindo dinámicas e, sobre todo, multiplicando exponencialmente o peso cultural e educativo de Santiago de Compostela. O Concello xa fixo os seus deberes hai tempo ofrecendo o espazo. Quero pensar que o Goberno local mantén esa posibilidade en riba da mesa e agora falta a Xunta de Galicia vontade política para mover ficha. Por iso, instar a Administración Autonómica a que realice de xeito inmediato ese estudo de seguimento sobre a demanda real da formación regulada de danza en Santiago é o paso mínimo e urxente que debemos exixir. Sinceramente, creo que isto xa debería estar superado, pero se temos que comulgar con isto como paso previo, pois que así sexa. E o que urxe agora é que goberne quen goberne en San Caetano e goberne quen goberne en Raxoi, os compromisos coa cultura e coa educación desta cidade deben sosterse no tempo. O terreo está aquí, os datos de demanda son claros e o proxecto é impecable. Rematemos o camiño que iniciamos e o noso voto, como non podía ser de outra maneira, vai a ser favorable a esta proposta. Grazas. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra a señora Louzao, cando queira. Boa tarde. Desde o Goberno Municipal de Compostela e nomeadamente as dúas forzas políticas que o formamos, BNG e CA, xa dixemos públicamente en varias ocasións que apoiamos a demanda para a posta en marcha dun conservatorio profesional de danza en Santiago. E de feito témonos reunido en diversas ocasións coa plataforma que leva defendendo esta demanda desde fai anos, a quen tamén saudamos. É unha demanda social da comunidade educativa, do sector da danza e ten base para ser unha realidade. Por iso non podemos máis que apoiar esta moción para insistir unha vez máis en que a Xunta de Galicia se comprometa con esta demanda e con esta necesidade. Queda claro que Compostela é un lugar onde a danza ten un papel protagonista, hai múltiples argumentos que avalan iso, non os vou repetir, e, por tanto, o Conservatorio de Danza é unha demanda xusta e unha demanda necesaria. Demanda, ademais, a que xa lle amosaron o seu apoio todas as forzas políticas, aínda que algunhas de forma máis honesta que outras, certo é. O Partido Popular de Compostela incluíuno no seu programa electoral do 2023 de maneira moi explícita, pero vota sistemáticamente que non no Parlamento. Lamentablemente xa nos teñen acostumadas a iso, a defender unha cousa en Compostela, porque claro, dicirlle que non á cidadanía e aos movementos sociais do Concello é complicado, pero despois ir ao Pleno do Parlamento e votar o contrario. O señor Borja Verea votando en contra dos intereses de Compostela, que parece xa un clásico. Porque que van facer vostedes agora no 2027? Volver dicir que é unha demanda xusta e volver incluíla no programa electoral? Volver comprometerse coa plataforma cando levan anos e anos sen mover a iniciativa un centímetro? Esta moción inclúe instar a Xunta a que leve a cabo o estudo de seguimento sobre a demanda deste conservatorio antes do 31 de decembro deste ano 2026, algo que efectivamente se falou xa no Parlamento hai poucas semanas, pero é que se levan anos reclamando ese estudo. Xa no 2023 o conselleiro falaba no Parlamento de que había que facer ese estudo, entón non entendemos a que están esperando. A sensación é que, unha vez máis, desde o Partido Popular seguen buscando excusas. Este é, polo tanto, un tema recorrente, do que xa se falou neste pleno municipal, do que tamén xa se falou no Parlamento galego, onde o BNG fixo emendas aos orzamentos da Xunta cada ano para incluir este proxecto, emendas as que sistemáticamente o PP votou non.
O señor Berea votou non ao Conservatorio de Danza. Por tanto, as posicións están claras. Só falta a sensibilidade da Xunta de Galicia para dar resposta a esta demanda, que a Xunta estea ao nivel do que a súa capital merece e que cumpra con Santiago. E tamén esperar algo de honestidade por parte do Partido Popular. Se non o van a facer vostedes, algo que parece, por desgraza, que está bastante claro, polo menos deixen de enganar a xente. Moitas grazas. Grazas polo Partido Popular. Señor Rubio, cando queira. Teño medo de terme confundido de emoción, porque parece que no Parlamento de Galicia non se acordou nada últimamente polas palabras da señora Louzao, que se vota sistemáticamente en contra. É unha das cousas que refrenda a moción que ten presentado o Partido Socialista e que creo que se aprobou por unanimidade, non, na última comisión. Pensei que estaba equivocado, grazas, así podo continuar co que traía estudado. Resultame curioso tamén que a señora Louzao fale de prazos, o que o goberno da señora San Martín fale de prazos laxos cando se trata de facer cousas, cando viuse esta mañán que levan máis de 3 anos para facer unha ordenanza de convivencia, que é algo un pouco coido que máis sinxelo que o estudo ou a creación dun conservatorio de danza. O que se dixo no 2023 é o que pensa este partido político, este grupo municipal, sin mover unha coma. E precisamente por iso entendemos que é fundamental realizar un estudo que dé pé a tomar a decisión de os seguintes pasos a seguir para a instalación ou que se faga efectivo pois ese conservatorio de danza en Compostela. E o digo en serio, non sei se é unha moción itinerante, non sei como un acordo por unanimidade no Parlamento de Galicia fai un par de semanas ven o Pleno de Santiago para instar a Administración a facer o mesmo que se acordou no Parlamento. Non sei se é por buscar un novo titular acerca deste conservatorio de danza, porque non sei se o acadaron ou non cando se debateu no Parlamento de Galicia, e hoxe aquí queren conseguilo de novo. Non sei se é por anotarse un tanto ca plataforma, porque igual non chegaron ben cando foi do Parlamento e agora un par de semanas despois volvió a vir aquí. O que quero dicir é que persoalmente coido que non sei moi ben o sentido que ten. É dicir, apróbase por unanimidade. Isto coido que sí que é por primeira vez algo que ten que ver co Conservatorio de Danza no Parlamento de Galicia e ben o Pleno Municipal instar a Administración Autonómica para facer algo que se acordou por unanimidade na Cámara Autonómica. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Tempo para a segunda intervención, se quere, señor Guinarte. Señor Rubio, esta moción ponlle data a obriga que asumiu o Parlamento. E iso é o que nos pideu a plataforma. Naturalmente que o Parlamento queda obrigado polos seus propios acordos, pero aí non hai unha data para elaborar ese estudo do que se fala, ese estudo de seguimento. Que conste nos orzamentos que se van a elaborar agora, que figure aí unha partida orzamentaria para esa finalidade e para o desenvolvemento do propio Conservatorio de Danza no caso de que o estudio xa estea elaborado no ano 26. É verdade que se leva anos falando desto, pero levase anos falando desto o Partido Popular nunca votou a favor nin no Concello, nin no Parlamento da creación do Conservatorio de Danza en Compostela. Agora votou a favor dun primeiro paso, moi pequeno, que é a elaboración dese estudio. O que pedimos é que ese estudio se elabore antes do final do 2026 e que nos orzamentos do ano 27 figure unha partida para que eso sexa unha realidade en Compostela. Mire, a plataforma que nos está vendo, o que espera de nós, o que esperan as nais, os pais e os propios nenos e nenas é que sexamos quen de cumprir os nosos acordos. Que sexamos quen de cumprir os nosos acordos. E o único que facemos é poñerlle data. Creo que non é unha exixencia desmedida nin imposible. Ese estudo debe estar antes de final do ano 26 e no orzamento do ano 27 debe haber concreción do que se quere facer.
Señora Rosón, cando queira. Sí, a verdade é que sí, un compromiso acordado por unanimidade no Parlamento, pero que di o que di, e como xa chove sobre mollado, eu quero recordar que hai 3 anos longos o señor Berea, candidato tamén daquela a Alcaldía de Santiago, se comprometeu nunha xuntanza ca plataforma de que apoiaba a creación do Conservatorio o Conservatorio Profesional de Danza en Santiago de Compostela. Escasamente semanas despois de que Noa Díaz, deputada do Parlamento daquela, levara a unha proposición non de lei a Comisión de Cultura e Educación precisamente plantexando este tema, pois non saiu adiante, entre outras cousas, porque o propio señor Berea pois non quiso apoiar esa proposición. Dende logo, e ademais agora estamos con esta nova con este novo compromiso, despois de aquel voto en contra dos populares naquela Comisión de Educación do Parlamento, pois houbo unha xuntanza tamén con o señor Berea e con Teresa Genique, que a presidenta, ou daquela era a presidenta da Comisión de Cultura e Ensino, se comprometeron un pouco a falar dese estudo, pero nunca máis. Polo tanto, nos, por suposto, apoiaremos esta moción porque non ten xeito a situación na que se atopa esta iniciativa. Grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Louzao, cando queira. Eu xa dixen, señor Rubio, que isto se falara no Parlamento hai unhas semanas, pero que un informe, isto non foi unha ocorrencia do Parlamento de hai 15 días, é un informe do que fai anos que se está falando. O propio conselleiro fixo unhas declaracións no Parlamento no ano 23 dicindo que antes de poñer en marcha, de empezar o proxecto que, como di a señora Rosón, efectivamente ten ata parcela, que había que facer un estudo para analizar se realmente había demanda e se Compostela era o lugar acaído para facelo. 2023, eu creo que para facer ese informe, ademais xa se empezar a falar no 19, houbo tempo. Entón, señor Rubio, vostede non fixo na súa intervención ningunha alusión a si o Grupo Municipal do Partido Popular segue considerando que se ten que facer o conservatorio e se segue considerando que se ten que facer en Compostela. Eu supoño que agora volverán a dicir que sí, como pasou no 23. No 19 abstivéranse, no 23 chegaron as eleccións, a unanimidade, perfecto, incluírono no seu programa electoral, e seguimos 4 anos máis e volveremos agora a repetir o mesmo. Imos darlle un voto de confianza, imos ver se hai ese informe en decembro, e se efectivamente no ano que ven vai nos orzamentos esa partida e xa non temos que facerlle emendas aos orzamentos para que volvan a votar que non. Pedímoslle que estén, por favor, á altura do que a capital de Galiza merece. Grazas. Señor Rubio, cando queira. Señora Louzao, eu na miña intervención creo que deixei claro que a postura deste grupo municipal era exactamente igual a que tiñamos no ano 23, no ano 24, no ano 25, no ano 26, e así seguirá sendo. Non sei que parte non escoitou vostede, recomendolle que vexa despois a miña intervención na canle de YouTube. Non? A min cólleme por sorpresa, porque isto é unha emenda o que se acordou no Parlamento, é dicir, por que non se puxo unha data no Parlamento? Por que o 31 de decembre non o 15 de novembro? Por que o 31 de decembre non o 18 de outubro? Que der que na súa argumentación non poñan absolutamente ningún criterio técnico ou motivo polo cal poñan esa data. E que conste que votaremos a favor desta moción. Pero pareceme, de verdad que pareceme increíble, como se fora unha especie de, pois eso, de moción ou de reproche ao seu propio grupo no Parlamento por non ter posto unha data, non? Señor Rosón, fala vostede dun estudo por parte do Concello, porque a outra pregunta que teño é que se fixo do 19 ao 23. Se este tema se trouxo por primeira vez ao pleno no ano 19, que se fixo por parte do Concello de Santiago 19-23? Decir que hai unha parcela, e a señora Rosón fai un momento dixo que hai un estudo. Nos orzamentos do ano 23 había unha partida orzamentaria para realizar un estudio para o Conservatorio de Danza. Porque o que acaban de decir vostedes que lle exixen a Xunta de Galicia que nos orzamentos vaya unha partida para o estudo da idoneidade. O Conservatorio de Danza da Coruña, de quen depende? De quen depende o Conservatorio de Danza da Coruña? É dicir, é que ás veces empeñámonos
nos o que temos claro é que o Conservatorio de Danza en Santiago de Compostela é necesario. Acórdase no Parlamento realizar un estudo, sin data, porque escápaselle pois os compañeros e compañeros do señor Guinarte e pois apróbanos se unha data. Queremos o 31 de decembro? O 31 de decembro, ainda que non digan o porqué. Por último, instar é o verbo máis fácil da política. Gobernar obriga a conxugar outros, estudar, planificar, orzamentar, colaborar e executar. Quizáis se non entenderon isto, que ainda non entenderon que é gobernar. Acabou o Moitas seu grazas. tempo, pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para impulsar a creación do Conservatorio Profesional de Danza en Santiago de Compostela. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos neste caso ao debate conxunto tal e como foi acordado previamente das mocións 3 e 4 que teñen os temas parcialmente semellantes. A moción do Grupo Municipal Socialista para dar cumprimento ao acordo plenario e integrar a Asociación Volaban no padroado da Fundación Refuxio de Animais e a moción do Partido Popular para que o Goberno local asuma responsabilidades e deberes estatutarios na Fundación de Refuxio de Animais de Bando. Comeza, por tanto, o Partido Socialista. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, pois vamos a instar ao Goberno municipal, porque claro, é o que ten ter as competencias, que a súa execución lle corresponde pois a quen as sustenta materialmente. En este caso, pois, que queremos instar ao Goberno municipal? Pois, moi claramente, a que se dé cumprimento a un acordo que se adoptou no pleno desta corporación, en concreto en xuño de 2025, para incorporar a Asociación Voluntariado Activo de Bando ao padroado da Fundación Refuxio de Animais. Non estamos ante un debate novo. Son consciente que este é un tema recorrente, pero un tema recorrente que non se está respetando ni se está cumprindo. Por eso o volvemos a traer aquí. O Pleno aprobou en xuño de 2025 incorporar esta asociación de voluntariado. Aprobou en concreto que o Goberno pois activase os trámites necesarios para integralo, porque é o Goberno o que debe de activar estos trámites. Pasou máis de un ano e non sabemos absolutamente nada. Daquela podemos entender que existía pois unha especie de límite, vamos a chamarlle así, desde o punto de vista estatutario, xa que o padroado daquela pois alcanzaba o máximo de 20 integrantes, pero o certo é que esta circunstancia mudou en febreiro de 2026, cando se deu conta do cesamento dunha asociación integrante do padroado, en concreto de SOS Animalia, polo que, bueno, a día de hoxe entendemos que non hai ningún tipo de impedimento que impida, valga a redundancia, pois tramitar a incorporación desta asociación de voluntariado ao Refuxio de Bando. A incorporación de Volaban, polo tanto, é posible de acordo cos estatutos, xa que estes permiten que formen parte do órgano de goberno da Fundación persoas físicas ou xurídicas que polas súas achegas persoais, económicas ou pola actividade que desenvolvan, pois contribúan ao cumprimento dos fins da Fundación. E o certo é que eu creo que nesto podemos estar todas e todos de acordo que poucas entidades como Volaban poden acreditar unha vinculación máis directa co Refuxio do Bando. Poucas persoas como o voluntariado desta entidade pois pode acreditar unha vinculación máis directa co Refuxio de Bando. Falamos pois de persoas, de voluntarias e voluntarios que levan colaborando no centro dende a súa apertura, que participan de maneira habitual, alrededor de 18 persoas, algunhas con máis dunha década de experiencia, algunha delas pois con 19 anos de voluntariado. A súa labor non consiste únicamente en sacar a pasear os animais. O voluntariado pois coñece os animais de modo individual. A verdade é que é asombroso a información que nos poden chegar, o detalle da información que nos chegan a facilitar. Coñecen os seus nomes, a súa historia, o seu carácter, os seus medos, a súa evolución, as súas necesidades específicas, coñecen tamén a diferente tipoloxía de animais que conviven no refuxio. E este coñecemento, o certo é que non se adquire por arte de maxia, senón que se adquire pois pasando
tardes no refuxio, establecendo vínculos cos animais, observando os seus cambios e traballando con eles durante meses ou incluso anos. Todo isto, que insisto, un pequeno resumo do coñecemento e das funcións que poden desenvolver o voluntariado de refuxio de bando, pois o certo é que lles proporciona unha experiencia maravillosa e unha experiencia imprescindible que debe de ser tida en conta e escoitada no órgano que toma as decisións estratégicas sobre o funcionamento do refuxio de bando, porque creemos que incorporar a Asociación de Voluntarios do Refuxio de Bando pois significa sumar coñecemento, experiencia e, dende logo, unha perspectiva complementaria. A súa incorporación pois permitiría, dende logo, adoptar decisións mellor informadas. Les podo asegurar que, dende que estamos en contacto con esta asociación, coñecemos moito máis en detalle as necesidades do refuxio de bando. Tamén permitiría, pois, detectar antes as necesidades e os problemas, tamén mellorar os protocolos de socialización e adopción, facilitar a colaboración entre a dirección do centro, o persoal, as entidades protectoras e o voluntariado, e, en última instancia, pois, permitiría reforzar o benestar animal. Volaban non é, polo tanto, unha entidade allea que pretenda agora, por sorpresa, entrar no funcionamento do centro. Está formada por voluntarias e voluntarios que colaboran neste refuxo de maneira continuada, que coñecen as instalacións, os animais, as necesidades cotiás do centro. Xa sabemos que a asociación manifestou en reiteradas ocasións a súa vontade de formar parte do padroado, incluso con voces en voto, e tamén o Pleno pois acordou que se activasen os trámites precisos, pero o que falta agora pois é vontade por parte do Goberno Municipal. Pode seguir, vai acabar o tempo de complementar os trámites. Por eso, pois, de aí a nosa moción que é moi sinxela, instar ao Goberno Municipal que faga os trámites necesarios para dar cumprimento o acordo do Pleno de 25 de xuño de 2025 e iniciar os trámites para incorporar a Asociación Voluntariado Refuxio de Bando e o padroado da Fundación Refuxio de Animais. Todo o tempo. Polo Partido Popular, entendo que o señor Villa, cando queira. Boa tarde. Bueno, pois, eu creo que xa despois de traer este asunto ao pleno en tantas ocasións ao respecto do refuxio de animais de bando, chega o momento de pôr as cartas boca arriba sobre a mesa. Eu, sinceramente, o vicepresidente, para min, e creo que para moita xente que nos está a seguir hoxe e cos que falamos a diario, e a última vez, e así o digo públicamente, pois foi nunha reunión que tiveron con 2 membros do padroado que estamos sentados neste salón de plenos, pois vostede, señor Domínguez, como vicepresidente, desde logo que xa non está nin capacitado para exercer as súas funcións sobre a fundación, nin tampouco para hoxe ter que escoitar aquí nada. Por lo tanto, vou a vostede, señora San Martín, é a presidenta da fundación. Vostede é a presidenta da Fundación Refuxio de Animais de Bando. Ten delegadas as súas competencias no vicepresidente, pero vostede, en todo caso, é a number one. Miren, os estatutos de Bando foron aprobados no 2006, e o que sí que lle podo decir é que ten os estatutos ben a man na página web do Refuxio e pode comprobar ali cales son as súas funcións como presidenta. Ten o Concello de Santiago a obriga, por asumir esa presidencia, de convocar, exercer en caso de urxencia accións diversas, recursos xurídicos, administrativos, etcétera, largas funcións. Outra cuestión que quero poñer hoxe en riba da mesa. Actualmente, no ano 2026, neste primeiro semestre, o 71% dos animais que entraron en bando foron recollidos polo Servizo de Lacería de Santiago de Compostela. Polo tanto, vostedes normalmente veñen excusándose de que é unha fundación, que hai varios concellos, que he participado por máis concellos da contorna. Oigan, perfecto, pero vostedes teñen que asumir a responsabilidade de que o maior número de animais está ali e son procedentes do Concello de Santiago. Polo tanto, teñen vostedes moita máis responsabilidade que o resto de concellos.
E aí vamos ao artigo 9 tamén deses estatutos que non se leron nin a presidenta nin o vicepresidente, que é o pleno da Corporación de Santiago, non de Brión, nin de Padrón, nin de Trazo, non, o de Santiago, o que ten que promover o nomeamento desas 10 persoas, deses 10 vogais, que poden ser pois entidades ou persoas colaboradoras. E agora mismo, pois hai unha vacante. Polo tanto, vostedes que tanto presumen da participación e da transparencia, pois completen eses 10 cargos que hai a disposición, porque é o seu deber e a súa obriga, repito, como presidenta, é a súa obriga. Polo tanto, hoxe vimos aquí a que desbloqueen unha situación de colapso que hai no Refuxio Animais de Bando por 20.000 cuestións, porque non me chegarían 5 mocións para traer aquí todo o que ten aí pendiente o señor vicepresidente, que xa non está capacitado en absoluto, e hoxe, pois, o que vimos a pedir aquí é que asuman as súas responsabilidades, as súas obrigas, e tamén que por fin traian a proposta ao pleno para completar eses 10 vogais que son necesarios e, polo tanto, neste caso, que a solicitude que hai enriba da mesa é a da Asociación Volaban, pois que se incorporen ao padroado para cubrir esa vacante que quedou por parte de SOS Animalia. Moitas grazas de momento. Grazas. Ten a palabra a señora Álvarez, cando queira. Gracias, alcaldesa. Pues desde los concelleiros y concelleras no adscritos, pues decir que muchas de las cuestiones que han venido a este pleno referente a la fundación del refugio de Bando, al no formar parte del patronato, sí hemos tenido una postura pues de abstención, un poco pues por respeto a las competencias orgánicas de la propia internas que eran del propio patronato, y también por no conocer al detalle pues todas las causas que allí se trataban. Pero sí es cierto que nuestra posición aquí va a ser de apoyo, puesto que es algo que ya se aprobó en una corporación municipal hace más de un año, la incorporación de la asociación Volaban al patronato, y que pese a existir, como han dicho mis compañeros, pues una vacante desde febrero de este año, esto pues no ha llegado a término y no se ha cumplido. Como comentaba Aval, pues Volaban es una asociación que está perfectamente integrada, conocedora de la realidad del refugio de Bando, gente con experiencia, y que lo que pueden aportar pues es experiencia y buen funcionamiento y bienestar de los animales. Pues por tanto nuestro apoyo hacia ambas mociones, por respeto a lo que aquí ya ha sido un acuerdo que ha sido aceptado por la corporación y por demanda ciudadana y por bienestar animal, lógicamente. Muchas gracias. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Grazas, alcaldesa. Este goberno non ten dúbidas da importancia da labor das persoas voluntarias do Refuxio de Bando. Quero poñer en valor que todas as asociacións e persoas voluntarias que colaboran coa Fundación Refuxio de Animais fan unha labor fundamental para o benestar animal. Mantemos comunicación e coordinación tanto coas que están dentro da asociación como coas que non, e que fan pois tarefas complementarias do traballo que fai o persoal do refuxio. Evidentemente, a maioría da información que nos chega pois é da veterinaria, da dirección, mentras a houbo, da administración do propio refuxio e dos coidadores e coidadoras. O ano pasado, pois en xuño do 25, debatemos neste pleno, como ben apuntan, a posibilidade de que Volaban entrase a formar parte do padroado. Nesa altura, o máximo de 20 vocais estaba completo. Hoxe, despois do cesamento de SOS Animalia, de pedir a súa baixa, existe unha oportunidade, mas é unha oportunidade que ten que ser valorada polo órgano de goberno da Fundación, que non é outro que o padroado, non? Porén, algunha das persoas que integran o padroado da Fundación manifestou en algunha reunión que existen concellos integrados no padroado que teñen voto, mais que non teñen voz, que teñen voz, mais que non teñen voto no órgano de goberno, como son os concellos de Padrón
e de touro. Por iso, este asunto debe debaterse de forma global, ampla, para acadar un consenso sobre a orden de prioridade a hora de incorporar novos vogais. O artigo 9 dos estatutos da Constitución da Fundación efectivamente recolle ese máximo de 10 vogais que pode designar o Pleno do Concello de Santiago, mas previamente as entidades teñen que ser designadas colaboradoras. Por iso, reiterando que nos parece importante que o voluntariado este representado e antes de que este pleno poida designar as persoas vocais, levaremos á seguinte xuntanza ordinaria do Padroado a solicitude de Volaban para ser designada membro como entidade colaboradora. En canto, por un matiz, xa que dispoño de tempo, en canto á lacería, evidentemente, o 71% dos animais que se recollen pola lacería son dentro do Concello de Compostela, pero hai moitos abandonos inducidos de cans que veñen de outros concellos, algúns con trazabilidade porque teñen microchip e podemos devolvelos, e outros porque veñen facendo o camiño cos peregrinos e acaban sendo abandonados. Evidentemente, a presión de todos os animais pois é moito maior, e tamén son datos que vostede sabe porque se dan toda esa información, consta e trasládase en todos e cada unha das xuntanzas do Padroado. Mais nada. Señor Villa, non sei se quere facer uso da segunda quenda. Por supuesto. Bueno, entón, o 71% dos animais, digo para que o saiba, señora San Martín, o 71% dos animais que recolle o servicio de lacería, eso, a súa maioría é culpa dos peregrinos, que chegan a bando e abandonan os cans. Eso é o que nos di o señor vicepresidente. Bueno, parece que chiste esa parte, pois eu reitero, artigo 9, porque xa me quedou constatado que non tampouco sabe ler os estatutos, pois entón reitero que en elixe as 10 persoas para formar parte das vocalías do Padroado e o Pleno da Corporación do Concello de Santiago. Que eu saiba, o Pleno da Corporación do Concello de Santiago somos as 25 persoas que estamos aquí sentadas. Se queren dialogar co Concello de Valladolid, pois falen, pero realmente esa votación execútase e decídese aquí. Eu hoxe, creo que queda claro, hai 17 concelleiros e concelleiras desta corporación, 17 que están pedindo que se cubra esa vacante, que están pedindo que entre unha asociación de voluntariado que hai, e polo tanto, alá vostedes se queren omitir a decisión ou a solicitude de 17 concelleiros e concelleiras. E xa remato. Saben cal é a cuestión de todo isto? Saben por que hoxe temos que traer aquí unha moción tanto ao Partido Socialista e unha moción ao Partido Popular despois xa de ter que reiterala dun ano atrás e de diferentes reunións do Padroado? Porque vostedes, os señores do BNG, non queren que entre esta asociación no Padroado. E non queren porque teñen medo a que salten moitas verdades e moitos problemas de xestión que hai no refuxio de Bando, producidos e inducidos por vostedes mesmos, pola súa nefasta xestión. Esa é a realidade. Medo e pánico puro. Señora Álvarez, non sei se quere intervir. Non. Señor Domínguez, finalmente. Señor Domínguez. Vamos a ver, medo ningún. Estamos colaborando coa xente de Volaban como voluntarias, coa persoa responsable dese grupo de voluntariado. Facemos, ás veces, pois hai que mediar un pouco porque o personal do refuxio considera ás veces que se interfire no traballo diario, pois por a alimentación, porque se sacan animais cando están reservados para unha doación, cando hai algunhas cuestións que xa están pautadas con medicación por parte da veterinaria, e ás veces, pois, en estes momentos, nos últimos meses, como ben vostede sabe, pois as labores de dirección recaen na miña persoa, sendo unha prioridade do Padroado a designación ou proceso de selección dunha nova dirección. No mes de febreiro foi a baixa de SOS Animalia por discrepancias co voluntariado ou con parte del. Inmediatamente o mes seguinte pois foi o remate do contrato da dirección e o que estamos en un proceso que ademais quiso ser garantista e que por eso sabe vostede
que se demorou no tempo. Xa me gustaría ter resolto eso, pero mentras tanto, desde principios de ano, a Asociación Volaban está colaborando co refuxio sin ningún problema, co cal medo ningún, estamos facendo precisamente con responsabilidade o traballo de dirección e de vicepresidencia do refuxio, máis nada. Pasamos á votación de cada unha das mocións, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para dar cumprimento ao acordo plenario e integrar a Asociación Volaban no padroado da Fundación Refuxio de Animais. Votos a favor? Grupos municipais. Apróbase por unanimidade. Seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que o Goberno local asuma responsabilidades e deberes estatutarios na Fundación do Refuxio de Animais de Bando. Votos a favor, grupos municipais, BNG, concelleiro non escrito e PSOE. Votos en contra, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción do Partido Popular para o reforzo da limpeza viaria e a adopción dun plan integral de control de pragas en Santiago de Compostela, que, señor Villa, cando queira. Bueno, teño que ver o streaming ao chegar a casa, porque non entendín esta última moción. Bueno, cando unha cidade como a nosa, pois está... Me paga rir, señora Abal. Cando unha cidade como a nosa, que xa falamos moitas veces neste salón de plenos, está na situación que está no que a limpeza respecta, pois ocorren pois moitas cousas. E unha delas pois é que temos a cidade pois chea de ratas. Esa é unha das cuestións. Eso, cando os contenedores están desbordados, o lixo por fora, non se limpan as beirarrúas, a maleza crece descontroladamente, pois bueno, as pragas de ratas pois continúan ampliándose, ninguén fai nin se está a supervisar o contrato de ratización e polo tanto, pois chegamos a situacións que a xente pois lle alarman un pouquiño. E sobre todo cando falamos de que isto chega ao centro da cidade, o ensanche, ou incluso a inmediacións de parques infantís. Entón, bueno, eu creo que as imaxes están vistas, pero teñen por aí unha delas, isto foi no barrio do Castiñeiriño, teñen tamén pola zona de Sar, teñen tamén pois na Praza Roxa, despois as do Parque de Ramírez as teñen en vídeo tamén. Esta foi capturada tamén en Ponte Pedriña, por un veciño de Ponte Pedriña. Eu creo que a estas alturas pois xa poderíamos incorporalas ao censo electoral, porque xa forman parte da cidade, eu creo que xa poden valorar a súa xestión. Entón, bueno, eu sinceramente creo que vostedes que tentaron nas súas escapadas habituais cando xorden os problemas sair dicindo que bueno, que non existía ningún aumento da poboación, de repente pois apareceron caixas bastante grandes, máis grandes do habitual en diferentes parques, etc. Houbo algún problema con algún gato, aí se están facendo autopsias, xa chegarán as verdades, tamén morreron algún tipo de ave por ese veleno que lle colocaron as ratas. Bueno, iremos vendo, iremos sabendo as verdades do que vostedes fixeron, que en vez de previr, pois chegaron de forma radical para intentar eliminar todas as ratas que había polos parques e polas inmediacións das vivendas, para que non se lle botaran os veciños encima, pero a realidade é que, aparte de que non remataron con toda esta proliferación que hai, que xa está descontrolada, pois provocaron danos colaterais. Polo tanto, hoxe, bueno, non me queda máis remedio que escoitar ao concelleiro Domínguez, que xa o evitei na anterior, pero desta volta a ver que explicacións nos dá hoxe o concelleiro que internamente pois defende a proliferación de ratas porque son boas para o noso ecosistema. A continuación a señora Castro, entendo, sí, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois hai un ano, no pleno de xuño de 2025, estábamos a debater exactamente sobre este mesmo asunto, a presenza de roedores no noso municipio e a preocupación crecente da veciñanza. Un ano despois, volvemos a falar do mesmo problema e iso, por si só,
pois xa debería levarnos a facer unha reflexión, e este goberno debería levarlle a facer unha reflexión, porque cando unha situación se repite ano tras ano, o problema está na falta de resultados dese problema. Xa yo dicía naquela sesión plenaria, volvo yo dicir hoxe, non estamos ante un problema nin novo nin extraordinario. A presenza de roedores existiu e vai existir sempre. Non vamos eliminar os roedores non do municipio de Santiago de Compostela, de ningún municipio do mundo. Tamén existía este problema ben, tamén... Continúe, señora Castro. Sí. Digo que non vamos a acabar ca existencia de roedores no noso municipio. Tamén existía cando eu formaba parte do goberno. Pero claro, a diferencia non está en que aparezan ratas, porque as ratas van a seguir existindo. A diferencia está en como se actúa para previr eso, controlar eso e minimizar, desde logo, o impacto que pode ter a aparición de ratas no noso concello. Compre garantir que as ferramentas das que xa dispón o concello funcionan correctamente e que os contratos que se licitan se executan con rigor. Cantas veces escoitei eu isto? 4 anos anteriores era hai que controlar os contratos, hai que vixiar os contratos. Ben, pois o servizo de desratización non é unha actuación puntual, é un servizo esencial que está vinculado, ademais, á calidade de vida das veciñas e veciños. A reiteración deste asunto no tempo confirma o que pensaba hai un ano. O principal problema creo que non é técnico, senón político. O problema é a falta de seguimento, esa falta de control por parte do goberno municipal, control que tanto se demandou cando este goberno estaba na oposición. E que non hai máis que ver os prazos do contrato para saber que non existe unha boa xestión por parte do Executivo. O servizo da empresa contratouse por 2 anos, empezando o 26 de xullo de 2024. Se facemos contas, o 25 de xullo de 2026, é dicir, dentro de 4 días, remata este contrato de desratización e desinsectación. Sabemos que os pregos contemplan a posibilidade de prórroga, pero a min xúrdeme algunha pregunta, sabendo e vendo o que pasa con outros pregos que chega o día do remate e, claro, había que empezar antes. Entonces, cal é a planificación do goberno para garantir a continuidade do servizo? Existe xa un novo procedimento de contrato en preparación? Porque o control destas pragas de verdade que non pode depender da improvisación nin das presas de última hora. Miren, señora San Martín e tamén señor Domínguez, porque é o concelleiro responsable, teñen que planificar, teñen que supervisar aquilo que me pedía tanto a señora San Martín hai 4 anos, para que as rúas estén limpas, os espazos públicos estén coidados e preocuparse, desde logo, pola saúde da veciñanza. Se os contratos se supervisan correctamente, era unha das afirmacións constantes hai 4 anos, se os servicios funcionan e a limpeza do municipio se mantén de forma constante, estou convencida de que este será un tema que deixe de vir ao pleno ano tras ano. Por todo isto, e porque entendemos que é necesario reforzar tanto a limpeza viaria como o control das pragas do municipio, o grupo das concelleiras non adscritas imos apoiar esta moción. Mais nada, grazas. Grazas, señor Guinarte, cando queira. Sí, o mes pasado o Grupo Socialista trouxo a este pleno un rogo para solicitar a limpeza de 2 parcelas situadas na rúa Amorruibal, que, por certo, a día de hoxe foron limpadas polos servizos municipais. O rogo sirveu de algo. Tratábase dunha petición que respondía ás demandas dos veciños e das veciñas, xa que a proliferación de maleza convertía esas parcelas nun hábitat propicio para ratas e para outra bichería máis propia de espazos naturais que de espazos urbanos.
E esa é, ademais, unha contorna especialmente sensible porque está ao pé de edificios residenciais, moi próxima ao IES de Pontepedriña, e a unha instalación deportiva e a unha residencia de maiores. Casualmente, ou non, precisamente desde esa residencia, a residencia José Otero Carmela Martínez, presentouse no mes de maio unha queixa a través da liña verde da que tivemos coñecemento na Comisión de Queixas e Suxestións, e nela reclamábase que non podían abrir a porta da terraza debido á presencia de ratas. Nos últimos días, ademais, podemos comprobar que as queixas realizadas de familias, comerciantes e hostaleiros pola proliferación de ratas na Praza Roxa e de maneira especial no Parque Infantil de Ramírez tamén se incrementou. E o feito desa presenza no Parque Infantil de Ramírez pois non me parece unha cuestión de menor importancia. Estas denuncias ou queixas que poderían ser puntuais enmárcanse no plano xeral que levamos arrastrando desde hai moitos meses, e onde a deficiente recollida de lixo, a deficiente limpeza dos colectores das rúas, pois contribúen de xeito importante a esta situación. O mesmo ocorre co mantemento de parcelas abandonadas, invadidas pola maleza, que se converten en focos de proliferación de roedores que invaden propiedades particulares durante as altas temperaturas, sobre todo, e que, ademais, incrementan o risco de incendio. O contrato municipal de desratización e desinsectación non se limita á colocación puntual de cebos ou á realización de actuacións cando aparecen denuncias. Non debe limitarse, pero é que non se limita a eso. O programa de control de roedores contempla diferentes fases: a planificación das actuacións, a súa execución, a avaliación da eficacia das medidas adoptadas e a vigilancia continuada para detectar a actividade destes animais. Por iso chama a atención que, segundo recolle a prensa, sexan os propios veciños, neste caso da Praza Roxa, por exemplo, os que teñan que alertar en diferentes ocasións de que as medidas aplicadas non están a dar resultado. Eso debe formar parte, tiña que formar parte da avaliación da eficacia das medidas adoptadas e da vigilancia continuada da actividade deses animais. Esa comprobación, insisto, forma parte das obrigas do servizo contratado e deberían estar baixo a supervisión do Concello. Imos votar a favor desta moción que propón cousas que entendemos razoables, reforzar o servizo, que se estableza un protocolo municipal de resposta rápida cando hai avisos a este respecto, e que se intensifiquen os labores de limpeza e mantemento, que son labores preventivos para evitar ter que actuar con máis asiduidade. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra o señor Domínguez cando queira. Grazas de novo. O Concello ten encomendado o servizo de desratización e control de pragas á empresa Saniastur. Existe un protocolo de actuación elaborado segundo a normativa aplicable e que establece que con carácter semestral se realizan 2 tratamentos de choque no sistema de alcantarillado da cidade contra roedores e outras pragas, uns no mes de maio e outro no mes de novembro. No resto dos meses revísase periódicamente o sistema de saneamento e alumeado. Tamén se controla de forma continua a non existencia de pragas nos edificios públicos. Ademais, aténdese ás incidencias na vía pública que se comunican por parte da veciñanza a través dunha canle de comunicación directa, a través dun correo electrónico, a través dun teléfono, a través de WhatsApp, hoxe en día a través de moitos medios. Na aplicación Liña Verde existe tamén un apartado específico para comunicar estas incidencias. Como cada ano, o número de avisos mostra un pico na primavera e no inicio do período estival. Ese é
no momento no que estamos. É o habitual desde que hai rexistros no servizo e logo hai un efecto de baixada pois no inverno no mes de xaneiro. Unha pauta normal. No que ten que ver especificamente cos roedores e segundo consta nos informes técnicos os tratamentos efectuados mantiveron a poboación constante. Iso non quere dicir que non se manteña a vixiancia para evitar proliferacións puntuais ou o desenvolvemento de resistencias aos rodenticidas cada vez máis habituais. Por iso, reforzaránse os labores de vixilancia nos puntos en que se detectaron un maior número de incidencias e, por tanto, respondendo puntualmente aos puntos que inclúe esta moción. A propia prestación do servicio xa prevé o reforzo da desratización e control de pragas nos puntos onde se pode detectar unha situación de anormalidade. A resposta por parte do servizo ao recibir as denuncias da veciñanza é inmediata. Unha vez identificado o problema, compre analizar as causas, identificar os suxeitos, a súa especie e prescribir o tratamento necesario. E ali, onde a empresa responsable da derratización o require, coordínase co resto de servizos de limpeza viaria, de parques e xardíns, etc. Fanse as labores de limpeza, cortas ou podas que se consideren oportunas para abordar o problema, tamén aquelas as que chegan ao pleno con rogos da oposición, como foi o caso desas dúas parcelas na contorna de Amor Ruibal. Por tanto, pois é evidente que o Concello dispón dun protocolo de resposta rápida ante os avisos da cidadanía, que se reforza o servizo de desratización nos casos en que se require e que se coordinan as labores de limpeza cando é necesario. Grazas. Grazas. Ten tempo agora o señor Villa, os seus 2 minutos, cando queira. Mire, sabe cal é un protocolo de resposta rápida? Que os veciños en 15 días capturen 3 ratas nas terrazas das súas vivendas. Isto é un protocolo de resposta rápida. O da liña verde é o mesmo que triturar unha solicitude nunha trituradora de papel. É para o que sirve a liña verde. Esa é a percepción que ten a cidadanía desa aplicación tan maravillosa. Que é maravillosa? A cuestión é que cando reciben vostedes unha solicitude ou unha queixa, a executen. Eu creo que a señora San Martín teñe que explicar ao señor Domínguez, que é o seu concelleiro, porque chegamos xa a ese punto, os concelleiros que estamos aquí xa sabemos quen presta o servizo de cada área, xa sabemos quen presta o servizo da derratización, de limpeza, de xestión da auga, do transporte, pero claro, o que non sabe o seu concelleiro delegado é que a súa función política é supervisar que as empresas cumplen o cometido no seu contrato. En este caso, ninguén supervisou que se estuvese levando a cabo a prevención e o control de praga de roedores ou de ratas. Non o fixeron, igual que non o fan, e aí están as sancións, coa limpeza da nosa cidade. E unha cousa vai encadenando a outra. Eu reitero, cando as papeleras desbordan, os contenedores están sin recoller, os contenedores subterráneos do ensanche están cheos de lixo e cada vez que o abre co mando a distancia o camión do lixo, a xente ten que cerrar as fiestras do sexto do olor que chega ali, etcétera, etcétera. Como pretenden vostedes que non haxa roedores ou ratas ou xa non sei como non hai máis cousas? Claro, é que é evidente, isto todo vai arrastrado, pero eu repito, a responsabilidade é política de non supervisar que as empresas concesionarias cumplen co servizo. En este caso, eu dubido, chegados a este punto, que a empresa que tiña que controlar os roedores e as ratas fixera o seu traballo preventivo, e así chegamos ao que chegamos hoxe. Grazas. Ten minuto e medio a continuación a señora Castro. Cando queira. Xa está. Vale, pois 1 minuto 45 para o señor Guinarte, se quere. Sí, moi brevemente. Eu sei que os pregos establecen esa periodicidade 2 veces ao ano deses plans de choque de desratización. É o que establecen os pregos, é o que hai que cumprir, evidentemente, ou que a empresa vai cumprir, con independencia de que se un pregunta, en fin, a inteligencia artificial, por poñer un exemplo, pois di que a frecuencia debe ser outra. Pero claro, eso seguramente nun escenario no que os espazos urbanos teñan un nivel de coidado que quezáis non é o que teñen
en Santiago. Si a recollida do lixo e outros ámbitos favorecen a proliferación pois destes roedores, pois claro, probablemente esa periodicidade prevista no contrato nunha situación óptima ou ideal ou normal, pois igual non é suficiente en Santiago. En todo caso, nós o que pedimos é que se estea atentos a esta situación, moi especialmente en espazos moi sensibles, como poden ser, por exemplo, os parques infantís. Grazas, señor Guinarte. Señor Domínguez. Precisamente un dos problemas co que nos atopamos na cidade era o estado de falta de mantemento das illas de colectores soterradas. Nos últimos 3 anos levamos executado unha media de 25 renovación de illas soterradas porque presentan precisamente problemas de lixiviados, é un dos problemas que había. Hoxe, 75 das 100 illas xa están, máis de 75 das 100 illas xa están renovadas, co cal, pois evidentemente o problema era maior do que hai. No caso concreto do ensanche da zona do Parque de Ramírez e algunha rúa aledaña, pois desde o mes de xuño houve 14 actuacións, quero decirne, son, según pois, as que se suelen dar de media pois no período estival, co calor, coa falta de auga, coas redes de saneamento sin auga, sin os sifóns habituais. Esas dúas zonas que requeriron pois actuacións a maiores, é certo que hai ratas por toda a cidade e hai derratización por toda a cidade, foron o Parque de Ramírez e outra rúa aledaña. Aplícanse os velenos, revísanse os velenos que se poñen para saber se é necesario continuar, se hai realmente visitas de roedores, e cando se considera que baixa, ponse placebo, e ponse placebo para controlar a presenza de roedores e para non provocar resistencias, porque danse casos de ratas, de superratas, como na Comunidade de Madrid, por exemplo. Nada máis. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para o reforzo da limpeza viaria e a adopción dun plan integral de control de pragas en Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupos. Apróbase por unanimidade. Pasamos á derradeira moción de hoxe. Bueno, moción para a concesión da medalla ás persoas pertencentes aos corpos e forzas de seguridade do Estado. É que se empezou a rir a señora Castro e entón é risa contagiosa. Moción do Partido Popular para a concesión da medalla ao mérito civil ás persoas pertencentes aos corpos e forzas de seguridade do Estado que mediante unha actuación exemplar salvaron a vida de algunha persoa. Quen a defende? O señor de la Fuente, cando queira. Pensei que ia ser o señor Constenla. Cando queira. Boas tardes a todos. Hai exactamente 3 semanas os medios de comunicación fixéronse eco de que José López Mó, Policía Nacional, salvaba, estando fora de servicio, a vida dun veciño ante unha grave indisposición que o poñía en evidente perigo de morte. Co sentimento de orgullo persoal de poder axudar aos demais e mellorar a vida das persoas, José manifestaba que salvar unha vida é o máximo que aspira un axente de policía. Jorge Jamargo, policía local de Santiago de Compostela, manifestaba xunto ao seu compañeiro, tamén policía local, Daniel Hermida, cando salvaban a vida dun cativo aquí xusto diante da Plaza do Obradoiro, nese momento desconectas, esqueceste de todo, desaparece a xente que hai ao redor e centraste no neno e no que tes que facer para salvalo. A mellor medalla é salvar a vida dun home, dicía José Manuel Neo, Policía Nacional, que xunto a súa compañeira interviñeron tamén para salvar a vida dun home recentemente. Ou Lola,
que coa súa sensibilidade, unha simple conversa e unha rápida intervención evitou que unha moza dese un paso sin volta atrás. José, Jorge, Daniel, José Manuel e a súa compañeira, Oulola, son só unha mostra dos policías que prestan servizo na nosa cidade que se teñen enfrentado con valentía, decisión e xenerosidade a situacións nas que a dúbida dun segundo puideron costar a vida dunha persoa. Hai mocións que responden a unha diferencia ideolóxica. É lóxico e normal, estamos aquí para facer política desde distintos puntos de vista. Pero hai outras, e creemos que esta é un exemplo, que responden simplemente a unha cuestión de xusticia. Con esta moción non estamos a facer, entendemos así, política partidista. Estamos a falar de policías que salvaron vidas, de homes e mulleres policías que cando un cidadán sufreu un infarto, unha asfixia, unha parada cardiorrespiratoria, un momento de dúbida vital ou unha grave indisposición na rúa, interveñen pensando só en salvar unha vida. Actúan e o fan con profesionalidade, con rapidez e coa serenidade que só teñen quen leva anos preparándose para servir os demais. Nos últimos tempos, Santiago foi escenario de varias actuacións heroicas protagonizadas por membros de forzas e corpos de seguridade do Estado. E aínda que ningún deles parou a pensar nin por un segundo nun posible recoñecemento, e casi precisamente tamén por eso, estas actuacións merecen algo máis que un aplauso, merecen un recoñecemento institucional á altura do servizo prestado. A nosa moción pretende algo moi sinxelo, que cando un membro das forzas e corpos de seguridade do Estado protagonice unha actuación exemplar que salve unha vida, as institucións fagan tamén o que entendemos o seu traballo, o seu deber, e promovan o recoñecemento que legalmente lles corresponda. Porque as medallas non devolven o esforzo realizado, pero envían unha mensaxe moi clara, especialmente nestes tempos, que o mérito, o valor e a entrega desinteresada son valores que merecen ser recoñecidos. En ocasións, botas en falta unha defensa clara e sin complexos das nosas forzas e corpos de seguridade. Ás veces parece que hai medo a recoñecer o seu traballo por si alguén o interpreta como unha toma de posición política. E ese é, ao noso xuízo, un erro. Recoñecer a quen salva vidas non é facer política, é facer xusticia. Estou convencido de que o pai, a nai, a filla, o fillo, a parella dos persoas que salvaron a vida gracias á intervención destos servidores públicos votarían a favor desa moción. Pensamos que Jorge, José, Daniel, José Manuel e Lola e todos os que nas mesmas condicións actuaron coa mesma xenerosidade merecen ese recoñecemento. Grazas, señor de la Fuente. Señor Muiños, entendo. Sí, moi breve, porque xa na exposición de motivos e tamén agora aquí na súa exposición diante deste pleno, pois nada que decir, non? Non sei se realmente pois aceptará ou non a emenda que presenta o BNG ou ECA. O que vexo pois nesta emenda é que teríamos un problema, porque así ahora realmente pois lendo dos distintos acordos desta emenda conxunta do BNG e CA está a falar o seu recoñecemento e gratitude a todas as persoas que no exercicio ou non das súas funcións protagonizasen actuacións excepcionais que permitiron salvar a vida dunha persoa do Concello de Santiago. Isto nos daría pois nun problema, porque todos os días no hospital clínico hai persoas que realmente están facendo isto. Entonces non ten nada que ver, me imagino, co xeto desta moción, non? Que si é para recoñecer, impulsar dende aquí, pois que as forzas e corpos de seguridade pois leven ese recoñecemento público, non sei como, ou que se traslade pois ao Ministerio competente para que realmente eso, igual que eles os propios corpos de forza de seguridade do Estado teñen o seu regulamento onde o poden elevar directamente, e se así se considera que elevan pois ese mérito, pero non está tampouco de máis que deste pleno incluso pois sentirse orgulloso pois da nosa Policía Local, da nosa Policía Nacional, incluso pois tamén da Gardia Civil, en fin, de todos os corpos de seguridade do Estado. Me lembro tamén Protección Civil, que non o podemos esquecer, que tamén son xente que de xeito voluntario pois tamén no seu ámbito de actuación algunha vez pois tamén fixeron pois o mesmo, non? O noso voto vai ser favorable.
Polo Partido Socialista, señor Guinarte, cando queira. Sí. Bueno, evidentemente así o acaba de recoñecer o propoñente, está tamén en certo modo na exposición de motivos. Bueno, pois esta moción en fin, está vinculada a eses feitos que aconteceron en Santiago fai algúns días ou algunhas semanas, cando José López, pois Policía Nacional natural, ademais de Santiago, pois actuou para salvar a vida dunha persoa, e parecenos moi correcto. Claro, a min a única dúda que se me plantea é se non é demasiado restrictivo falar solo de corpos e forzas de seguridade do Estado, non no sentido de que hai outras moitas persoas que salvan vidas. Evidentemente, os médicos do complexo hospitalario universitario de Santiago salvan vidas, probablemente moitas vidas, todos os días, e non estamos pensando en que esteamos pedindo para eles unha medalla, aínda que, en fin, a merecerían sen dúbida colectivamente polo traballo que fan, pero digo eu, sobre todo no apartado segundo, cando se fala de corpos e forzas de seguridade do Estado cuxa actuación exemplar debidamente acreditada resultase determinante para salvar a vida de algunha persoa no Concello de Santiago de Compostela, bueno, non sei se tería sentido incluir, por exemplo, aínda que evidentemente son corpos e forzas de seguridade do Estado nun sentido amplo, as policías autonómicas, porque poden salvar vidas en Santiago, as policías locais, outros corpos, e tamén, creo eu, porque tampouco é a súa función, os membros dos servizos de protección civil, porque, claro, os membros dos servizos de protección civil en sentido estricto, e tamén bombeiros, pois eu creo que tamén son merecedores dese recoñecemento. Non é, en fin, non fago cuestión desta cuestión, valga a redundancia, pero eu creo que sería máis acaído. E logo unha cuestión de redacción, non presentamos unha emenda, pero eu non sei se esa referencia cando nas actuacións que xa tiveran lugar ou nas que se produzan no futuro podería sustituirse por cando nas súas actuacións, e xa quedan incluídas as pasadas e as futuras, cando nas súas actuacións concorran os requisitos legalmente establecidos, obviamente, non? Eu non sei, non son, en fin, moi ducho en cuestións deste tipo de recoñecementos. Non sei se esta medalla ao mérito civil só pode ser outorgada a funcionarios ou pode ser tamén outorgada a persoas particulares que non sexan funcionarios, porque eu sei que hai unha orden ao mérito civil que outorga o Ministerio de Asuntos Exteriores, se non me equivoco, pero, claro, non sei se é isto mesmo, bueno, non sei se, quero decir, non sei se ten sentido falar de medalla ao mérito civil ou falar do recoñecemento que proceda, ou algo máis xenérico, pero, bueno, tamén o deixo aí aberto porque non teño coñecementos ao respeito. Grazas. Ten a palabra a señora Louzao. Antes de nada, por aclarar, señor Muiños, no primeiro acordo pon que protagonizasen actuacións excepcionais. O traballo que fan os médicos no clínico non son actuacións excepcionais, e o seu traballo diario, en todo caso, tampouco creo que haxa ningún problema por manifestar o noso recoñecemento e gratitude a estas persoas, e no segundo pon cando concorran os requisitos legalmente establecidos. En todo caso, nós estamos de acordo na proposta que fan a este pleno, non imos afondar nos argumentos porque xa están moi explicados, pero entendemos que efectivamente se debe incluir a todas as persoas indigentes
en distinción da súa profesión en concreto. O regulamento da medalla ao mérito civil, que tiña agora dúbida o señor Guinarte, ten por obxecto premiar os méritos de carácter civil adquiridos polo persoal dependente de algunha das administracións públicas ou por persoas alleas á administración, que presten ou prestaran servizos relevantes ao Estado con traballos extraordinarios, proveitosas iniciativas ou con constancia exemplar no cumprimento dos seus deberes. Non entendemos, por tanto, recollendo isto o regulamento, que a solicitude se teña que limitar aos corpos e forzas de seguridade do Estado, e por iso fixemos unha emenda para retirar dos 2 puntos a parte que indica iso e deixalo só en persoas en xeral. Non cuestionamos para nada o merecemento da proposta que formulan. Como xa dixemos neste pleno en anteriores ocasións, trátase dun dos colectivos profesionais que cada día interveñen para garantir as condicións de vida das que nos dotamos colectivamente e, por tanto, fan un traballo importante para protexer dereitos fundamentais e, ás veces, tamén, como nos casos que comentaba o señor de la Fuente, salvar vidas. Igual que o fan tamén outros múltiples colectivos profesionais. Ese traballo inxente, os do ensino, os da sanidade, o persoal do 112, o Servicio de Extinción de Incendios e Salvamento, o funcionariado en xeral, ou tamén persoas que traballan cada día para manter limpos os espazos nos que nos movemos ou para que a auga saia polas villas das nosas casas, por citar algún exemplo. Todas estas persoas traballan cada día, dan o mellor de sí para que a nosa sociedade funcione, avance e mellore. E moitas persoas cada día tamén traballan desinteresadamente e moito máis aló das obrigas do seu posto de traballo, moitas, de diversas procedencias, de diversos oficios. Entendemos que todas elas merecerían este recoñecemento de cumprirse os méritos que recolle o regulamento e non só algunhas por ter unha determinada profesión. Por iso facemos esa emenda que estamos seguros que aceptarán e votaríamos a favor. Moitas grazas. Ten 20 segundos menos, ao chegar a 20 segundos debe parar, señor de la Fuente, cando queira. Non podemos aceptar a emenda porque para aceptar a emenda teríamos que cambiar a exposición de motivos que fai mención a casos particulares de tremenda actualidade con nomes e apelidos de persoas concretas que coincide que son membros de forzas de seguridade do Estado, e teríamos que modificar incluso o título da moción, e a emenda non enmenda nin unha cousa nin outra. E ademais porque sinceramente creemos que chove sobre mollado. O que está intentando BNG de Compostela Aberta é invisibilizar a parte que lle molesta da moción, que é a mención a forzas e corpos de seguridade do Estado. Evidentemente perde todo tipo de sentido a moción se aceptamos de forma xenérica. Podemos tamén poñer que en calquera municipio. Non ten ningún sentido. Está claro que o BNG, a alcaldesa, o BNG e Compostela Aberta algún tipo de prexuicio teñen en contra dos membros e forzas de seguridade do Estado, porque non tuveron problemas en cuestionar en alguna ocasión a propia intervención da nosa policía cando intervían para evitar altercados. Se puxeron do lado dos que provocaban altercados en vez de os que evitaban. Tampouco tuvo problema para menospreciar a propia policía local, os seus propios funcionarios que dirixe e representa, ou entendelos como auxiliares da Policía Nacional. A Policía Local non exerce funcións auxiliares, señora alcaldesa, da Policía Nacional. A Policía Local ten funcións propias, tamén na persecución e averiguación de delitos, baixo o principio de colaboración, non de subordinación, co resto de forzas e corpos de seguridade. E o peor de todo que parecía que... Rematou o seu tempo. Sí. Era ao chegar a 20 segundos, pero acabe a frase. Polos motivos que acabo de mencionar, o que casi lles pediría é que retiren a moción, que retiren a emenda, que non vamos a aceptar en todo caso. Señor Muiños. O que dixen antes, nos imos apoiar esta última moción, porque aquí se fala de recoñecer e de promover, sin máis. Entonces, como pleno deste Concello de Santiago, por formar parte deste pleno, pois sí que sentirme orgulloso de seu labor e poder rillar o seu recoñecemento, sin máis. Señor Guinarte. Sí, nos imos apoiar a moción nos términos nos que está. Entendemos que sí habería unha opción posible, que é
engadir, ademais de corpos e forzas de seguridade do Estado, outros funcionarios públicos ou persoas, pero sen, obviamente, sen suprimir esa referencia a corpos e forzas de seguridade do Estado, que está un pouco na esencia e na orixe, ademais da propia moción, pero, bueno, entendemos que se o propoñente non acepta, nos imos a votar a favor da moción. Ten a palabra a señora Louzao, cando queira. Podía parecer, señor de la Fuente, que traían vostedes isto con boa intención, pero por desgraza sabemos que non é así, porque traía vostede a súa segunda intervención escrita dicindo cousas que non veñen nada ao caso do que eu dixen na miña primeira intervención, co cal quedou claro que o que buscaban vostedes como fan habitualmente e de maneira reincidente é atopar neste goberno unhas declaracións en contra das forzas e corpos de seguridade do Estado cando fan ben o seu traballo, e non o van a atopar, non van a encontrarme aí. De feito, nun anterior pleno que pasou exactamente o mesmo, vostede utilizou o seu minuto final, mal, como fan habitualmente, para dicir, facer un chascarrillo así con que ven que chegáramos a 7:15 da tarde e que a señora portavoz do goberno falara ben da policía. Que momento memorable. En fin, de verdade que bastante lamentable utilizar unha cuestión tan positiva para facer o que intentan facer sempre. En todo caso, nos xa deixamos claro que agradecemos a todas as persoas que cada día dan o mellor de si mesmas para construir unha sociedade mellor. O que non facemos é distincións segundo a súa profesión, porque nos parece que esas distincións non teñen cabida nunha sociedade xusta e igualitaria. Moitas grazas. Pasamos á votación, señor secretario. Utilice ben o minuto de silencio. Un minuto simplemente... Sí, que digo eu. Simplemente, si me permite, e xa rematamos, acabamos en tempo, contestar o señor Guinarte. Eu tamén tuve dúbidas sobre a redacción, pero cando refirilo a pasado ou a futuro, pero tiña a precaución de que se o redactaba conforme vostede expuxo, que tamén o valorei, quedarían sin cobertura ou poderían quedar sin cobertura desde efectos legales precisamente as que se tiveran producido no pasado. Simplemente esa era o meu interés, era ese. E, señora Louzao, preparei a segunda intervención cando líen a emenda que presentaron. Podemos pasar á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a concesión da medalla ao mérito civil ás persoas pertencentes aos corpos e forzas de seguridade do Estado que mediante unha actuación exemplar salvaron a vida de algunha persoa. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular, non adscritos e Partido Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Ben, rematamos aquí o pleno de hoxe. Que teñan todos e todas vostedes moi boas festas.